Ben, moi bo día. Imos dar comezo ao pleno. Imos agardar a foto. Moi ben, pois imos logo dar comezo. Ben, imos dar comezo logo a este pleno, infelizmente, nuns días absolutamente tráxicos para moitas mulleres vítimas de violencia de xénero, gardando un minuto de silencio. Ben, damos comezo logo esta sesión co punto primeiro, aprobación se procede da acta correspondente á sesión extraordinaria do 24 de xuño de 2024. Entendemos que se aproba. E pasamos agora por acordo da Xunta de Portavoces. Os puntos 2, 3, 4 e 5 van ser debatidos conxuntamente. O punto 2 de aprobación de expediente de crédito extraordinario 2024 CREX 02 de importe de 1.980.344,63 euros, financiado con remanentes de tesourería para atender unha parte do saldo de OPAs e a totalidade do saldo de PPA e de REC, coa codificación 2024 REC 01 por importe de 1.574.248,04 para aprobar unha parte dos gastos registrados na conta 413. O punto 3 de aprobación do expediente de crédito extraordinario 2024 CREX 04 por importe de 148.736,67 euros, financiado coa aplicación dunha parte do saldo de remanentes líquidos de tesourería para atender a actualización do canon anual pola prestación do servizo de recollida de residuos e limpeza viaria dos anos 2021 e 2022 a Mercantil Urbaser S.A. O punto 4, aprobación de expediente de suplemento de crédito 2024 Suple 04 de importe de 11.605,88 euros, financiado con baixas por anulación para atender a certificación final da obra da operación EDUSI denominada Mellora da Accesibilidade ao barrio de Pontepedriña. E o punto 5, aprobación de crédito extraordinario 2024 CREX 05 de importe de 40.000 euros, financiado con baixas por anulación para dispor da achega municipal que posibilite a asinatura dun convenio coa Xunta e a Deputación para a dotación dun vehículo para PMA e dunha pick-up para atención ás emerxencias. Ten a palabra para expoñer os puntos o señor César cando queira. Moitas grazas, señora presidenta. Tentarei resumir nestes 5 minutos pois estes 4 puntos da orde do día. Ben, o primeiro é o expediente de crédito extraordinario 2024 CREX 04 para dotar de financiamento as obrigacións pendentes de aplicación e a totalidade do saldo de pagamentos pendentes de aplicación, incluídos nos primeiros estarían facturas que son traídas tamén a este pleno para o seu recoñecemento extrajudicial de crédito. Evidentemente, estes saldos constitúen unha eiva desta administración que se ven repetindo desde hai anos e somos conscientes de que debemos reducila a súa mínima expresión. Nisto estamos a traballar tentando mellorar a xestión municipal no ámbito da tramitación do gasto.
O punto 3 da orde do día refírese á reclamación efectuada pola empresa Urbaser S.A. en relación á actualización para os exercicios 2021 e 2022 do canon anual do contrato de Servizo Municipal de Recollida de Residuos Sólidos Urbanos, limpeza viaria, explotación de puntos limpos e mantemento de contedores e papeleiras. O Servizo Municipal responsable propón crear o crédito do orzamento 2024 a través da aprobación dun crédito extraordinario financiado con remanente líquido de tesouraría para gastos xerais de 2023, para facer fronte ao pagamento da reclamación efectuada por Urbaser por un importe de 148.736,67 euros, tendo en conta que o mesmo foi obxecto de revisión e de valorización pola Inspectora Técnica de Servizos. O punto 4 da orde do día fai referencia a outro expediente de crédito extraordinario, neste caso para dotar o financiamento a un gasto de excesos de medición na execución da obra mellora de accesibilidade ao barrio de Pontepedriña por un total de 11.605,88 euros, financiados con baixas por anulación de créditos dispoñíveis en 3 préstamos bancarios que financiaron outras actuacións EDUSI que, ao igual que a presente, foron seleccionadas como operacións subvencionables polo FEDER, incluídas no proxecto EDUSI de Santiago de Compostela. Por último, o punto 5 da orde do día trata dun expediente comezado polo Centro Xestor Protección Civil. Sendo coñecedores da intensa actividade desta agrupación, atendendo un grande número de objetivos durante o ano, entre os que convén salientar Camiños de Santiago, festivais, eventos deportivos, fogos do apóstolo, procura de persoas, e de que estas actuacións exixen unha estreita colaboración co resto de forzas e corpos de seguranza e servizos de emerxencia, faise necesaria a dotación interior como ambulancia dun vehículo dispoñível do posto de mando avanzado e tamén faise precisa a adquisición dun vehículo pick-up para a atención dos camiños e outros operativos. Un convenio en preparación coa Deputación da Coruña e a Xunta de Galiza permitirá adquirir estas subministracións cunha achega municipal de 40.000 euros, participando na mesma porcentaxe que o resto de administracións. Esta cuantía vai ser financiada co crédito dispoñível nun préstamo do proxecto 2022-2-BOMBE 31 que conta con créditos sobrante e porque esta chega non afecta as necesidades do servizo nin impide a execución do proxecto de estudo e dirección de obra para o que foi creado. O Goberno agarda o apoio do resto dos grupos para aprobar estes 4 expedientes. Obrigado. Obrigada por parte do Partido Socialista, señora Abal, cando queira. Gracias, bueno, bo día a todas e a todos. Moi brevemente, o primeiro que decir deste expediente que chega tarde porque a aprobación da liquidación do orzamento pois fíxose moi tarde. Fíxose con data do 30 de maio, cando, de acordo coa normativa reguladora das facendas locais, pois a liquidación debe de remitirse aos órganos controladores pois a finais de marzo, realmente pois aprobando unha liquidación a 30 de maio de 2024 pois malamente. O peor de todo é que temos provedores que tardan en cobrar, é dicir, canto máis tarde tardemos en liquidar, pois máis tarde habilitaremos crédito, como é o caso que nos ocupa. E despois tamén hai outra cousa sobre a que queremos chamar a atención dende o Grupo Socialista, a situación dos contratos, é dicir, boa parte do listado das facturas que teñen vostedes a súa disposición, pois unha gran parte desas facturas que hai pois se corresponden con contratos que xa foron regularizados durante o mandato socialista, son restos, por decirlo así, cousas que chegaron tarde, cousas que se refiren a períodos de execución antes de que entraran en vigor os novos contratos. Estoume referindo, por exemplo, o mantemento das ascensores, o alumeado público, o suministro de gasóleos, o mantemento da base de datos Oracle, o contrato de telefonía, de voz e datos, o contrato de revisión de procesos administrativos que foi sustituído pola Oficina de Transformación Digital ou o Sistema Integral de Rexistros. Pero o certo é que hai outros contratos que quedaron pendentes de regularizar. Por exemplo, o CAO, nos deixamos o expediente, o Centro de Atención a Usuarios de sistemas de informática, deixamos o expediente en contratación, e iso é así, un expediente montado de acordo cunha idea que tiña o anterior mandato, o anterior goberno. A idea do goberno actual era municipalizar
municipalizalo, pero bueno, agora a vista do plan de contratación podimos comprobar que non o van a municipalizar, senón que o van a licitar, pero o certo é que non o dan licitado. E é importante que avance canto antes en estas cuestións, porque será bo non só dende logo, para a xestión económica, para solucionar esas eivas da que fala o concelleiro, senón tamén para a propia prestación dos servicios informática. Neste mesmo sentido tamén está o tema da infraestructura de servidores. Este contrato dependía de algún modo de lanzar o centro de atención a usuarios. Se vostedes teñen claro como van a configurar ambos contratos, pois a verdade é que den cumprimento ao seu plan de contratación e liciten o canto antes, porque xa vai máis dun ano de goberno, xa vai máis alá de un ano de que están gobernando e todavía pois non avanzaron nada nestas materias. E o mismo podemos decir no contrato de conserxería e limpieza ou no contrato de Escola de Tempo Libre Don Bosco. Este último contrato quedou en precario a finais do ano 2024 e non se sabe nada con respecto á súa regularización. Esperemos que agora que xa contan con esa dirección de área que tanto ansiaban, pois que lle den o importante ou debido pulo, porque dende logo é importante pois para a prestación dos servicios e tamén para solucionar esas eivas das que falaba o concelleiro e que desde logo que dende o Grupo Socialista pois tamén compartimos. E finalmente tamén verán que hai pequenas facturas que realmente deberían de ser tramitadas a través do anticipo de Caixa Fixa. Nos incluímos este sistema nas bases de execución do orzamento e dende logo pois tamén interpelámonos para que a través dese plan estratégico de recursos humanos que se comprometeron a elaborar a proposta do Grupo Municipal Socialista pois sepan de algún modo tamén encaixar os debidos postos precisamente para a tramitación destos gastos, porque dende logo eso mellorará pois a xestión do Concello. Temos dúbidas que eso se poida solucionar con a creación dunha unidade de gastos separada, totalmente desvencellada dos departamentos de execución material do gasto, pero, bueno, eso dende logo vai a depender de vostedes. Polo demais, bueno, simplemente manifestar o voto a favor do Grupo Municipal Socialista para ver a todos estes puntos e, dende logo, pois animar ao Goberno Municipal a que continúe co traballo que se iniciou durante a legislatura pasada e que dende logo no ano que vai de mandato vemos moi parado no relativo á mellora da xestión e á modernización da administración local. Obrigada, señora Abal, polo Partido Popular. Señora Ferreiro, cando queira. Bo día a todas e a todos. Pois moi ben, este expediente está composto por 8 REC de distintas áreas de gasto do Concello que suman alrededor de 400 facturas correspondentes ao ano 2023 e tamén algunhas do ano 2022. O interventor fai unha clasificación de ata 8 motivos de irregularidades das que adoecen as facturas que están perfectamente identificados nos seus informes e que se resumen en que reflicten actuacións incursas en nulidades de pleno dereito. Do análise destas facturas podemos destacar facturas de varias certificacións de obras de pavimentación de viarios do primeiro trimestre do ano 2023 aínda pendente de pagamento, como son actuacións nas parroquias de Bande de Santa María de Conxo, na Peregrina en San Caetano, en Santa Cristina de Fecha ou no Eixo. Non nos podemos demorar no pagamento das facturas tanto tempo, máis dun ano máis tarde. Como sobreviven os provedores? Temos, por outra parte, máis de 20 facturas de Ferrovial que teñen por obxeto reparacións, desperfectos e derribos, gastos adquiridos con omisión da función interventores en acreditar a existencia de consignación orzamentaria, máis de 40 facturas de Endesa tamén correspondéndose con gastos adquiridos en consignación orzamentaria. Tamén facturas da área de planificación e xestión tecnológica que se corresponden con servicios en precario, como son o servicio de telecomunicacións, de cloud máis voz e datos, o servicio de CAO, o servicio de SIR, o sistema de quende de cita previa, facturas procedentes de outros contratos tamén en precario durante o ano 2023 e incluso do ano 2023, como son as do servicio de mantemento de ascensores. Temos hasta 24 facturas con cargo a este concepto do ano 2022. Tamén alrededor de 100 facturas do servicio de mantemento de copiadoras, facturas dos sistemas de seguridade, extintores e alarmas das distintas dependencias municipais, facturas de alarmas anti-intrusión, facturas pola prestación do servicio de conserxería, limpeza e control das instalacións de centros públicos, facturas de suministración de gasóleo para as distintas dependencias municipais, facturas de limpeza e desinfección de vehículos da Policía Local, facturas correspondentes ao servicio de trunking de voz e datos, máis de 30 facturas das GAI, 40 facturas da Sociedade Xeral de Autores e Auditores, cada unha delas por un importe individual
é inferior a 100 euros, o que pon de manifesto a necesidade de dotar dun procedimento áxil para a súa tramitación e pago, que pode ser a través dos anticipos de caixa fixa, como mencionou anteriormente a concelleira do Grupo Socialista, e por outra parte tamén destaca pois unha factura a correspondente á programación artística e técnica das festas do Apóstolo de 2023. Un ano despois, xa estamos nas festas do Apóstolo 2024 e aínda non se pagou a do ano 2023. Tamén temos facturas da Universidade de Santiago de Compostela pola cesión do uso do campo de fútbol e da limpeza, que urxen a necesidade pois, da realización dun novo acordo coa Universidade para a regulación do uso deste campo de fútbol debido á crecente demanda das agrupacións deportivas como consecuencia da falta de instalacións deportivas no Concello. En consecuencia da revisión destas facturas, este Goberno ten pendente a regularización de moitos dos contratos que mencionei anteriormente e que están en precario e aos que tamén fixo referencia a concelleira do Grupo Socialista. E tamén quedaría pendente a implantación dos anticipos de caixa fixa para gastos de importe inferior a 3.000 euros. Neste sentido, o interventor considera que para a súa aplicación bastaría cunha resolución administrativa que autorice a súa constitución e configuración. En fin, seguimos coa mesma deficiente xestión orzamentaria co ano anterior, pero esta vez é exclusivamente deste Goberno. En canto ao punto 3, estamos outro contrato máis que estuvo sin regularizar dende o ano 2020 ata o 22 de maio de 2023, correspondendo á revisión de precios precisamente a estas anualidades. No informe da inspectora técnica dice que non se realizou a revisión anual neses anos, contradicindo o previsto no prego de cláusulas administrativas particulares do contrato que establece que procede a revisión de precios do mesmo a partir do 1 de xaneiro de cada anualidade do contrato, resultando de aplicación as variacións do IPC. En canto ao procedimento, dice que a revisión realizarase de oficio. Trátase dunha cláusula que non ten carácter discrecional. Sen embargo, non se realizou de oficio, tivo a empresa que reclamar e, por outra parte, o informe técnico sobre a revisión ten data do 18 de xullo de 2023. E aínda un ano máis tarde traise este pleno pagamento desta revisión de precios. Non é de extrañar que lideremos o ranking dos municipios con máis débeda se demoramos tanto os pagamentos. En canto ao punto sobre a certificación final da obra do barrio de Pontepedriña, xa no pleno anterior comentei que iban a quedar flecos derivados desta mala execución dos fondos EDUS, en concreto desta factura xa que fora aprobada en Xunta de Goberno da mesa anterior. Pois ben, trátase dun gasto derivado de excesos de medición na execución da obra que, como consecuencia do prazo que establece a Lei de Contratos para a aprobación da liquidación, non puido ser pagada con cargos fondos EDUS que remataban o 31 de decembro. A Lei de Contratos establece que a certificación final será aprobada polo órgano de contratación no prazo de 3 meses desde a recepción da obra. No propio informe técnico xurídico se recolle que non estaba previsto crédito para a súa tramitación no exercicio 2024 e, polo tanto, non foi consignada nos orzamentos. Outro exemplo dunha mala planificación. Sí, por favor. Sí. Outro exemplo da mala planificación, xa que é raro que unha obra non conte con excesos de medición e tiña que terse previsto, como si se preveu nos presupostos, a financiación de outras obras de fondos EDUSI. Por último, en canto ao convenio para a dotación dun vehículo para PMA dunha pick-up, pois, desde logo, imos apoiar esta iniciativa con o noso voto a favor, tendo en conta a finalidade a que atende que é de interese para toda a cidadanía, que o seu financiamento non causa perxuicio para o departamento de onde procede o crédito. Nada máis. Grazas. Tempo para a réplica para o señor César, cando queira. Grazas de novo. Nada, agradecer en primer lugar o voto afirmativo do Partido Socialista e tamén do Partido Popular en canto punto 5 e volvo a reiterar pois que somos conscientes do atraso no que se produzo a liquidación do exercicio pasado 2023 e tamén somos conscientes das eivas, como decía, tanto no que é a tramitación de facturas como que é a licitación de contratos. Nesto estamos traballando. Preocúpanos moito as persoas e as empresas ás que o Concello debe diñeiro e por este motivo estamos implantando medidas. Por exemplo, o próximo luns vai para a Xunta de Goberno local a aprobación da RTP que foi aprobada na mesa de negociación do 17 de xuño
no que se recolle a creación de 4 unidades de xestión, co que tentamos mellorar toda esta tramitación do gasto e o que sería a licitación de contratos, donde tamén se recolle algo que non fixo ningún dos grupos en mandatos anteriores, como é a implantación do anticipo de caixa fixa para facer fronte aos gastos de pequena cuantía, e tamén pois donde se vai a tentar mellorar todo o que ten que ver coa tramitación tanto de contratos maiores como de contratos menores, non? No que se refire pois a toda a relación de gastos do que fala a señora Ferreiro, pois lóxicamente todos temos mochila, non? E non é o primer REC que se trae a este pleno e todos os grupos pois traen ou trouxeron expedientes semellantes a este, non? E a relación de gastos pois é moi semellante neste caso, non? Neste expediente tamén hai que decir que non todos os gastos que se traen son do período de mandato deste goberno, non? Que hai gastos que veñen de antes da toma de posesión e tamén pois hai créditos extraordinarios de anos anteriores semellantes a este de maior cuantía que este, non? Por lo tanto, tampouco poderemos decir que este goberno empeorou en grande medida o que viña de atrás, non? Moitas grazas. Obrigada, señor César. Señor Abal, cando queira. Bueno, eu penso que o señor César é perfectamente coñecedor de cando entrou este goberno e probablemente tamén os concelleiros de Compostela Aberta de como estaba a situación contractual do Concello. O sea, é dicir, moitos, ou dende logo, por exemplo, na área de réxime interno, a concellaría que me tocou a min, estaba todo en precario, todo. E cando digo todo, é todo. Con 100, 500, 500, 600 facturas atancando o sistema electrónico de facturación ano tras ano. Coa regularización que fixemos en moitos ámbitos, dende logo, conseguimos reducir a 12 facturas. Con eso solucionanse as eivas de xestión. Dende logo non é o único REC que veo a pleno, ese dende logo, pero dende logo que nos preguntamos, dende o Grupo Socialista, é no ano que levan de mandato cantas prestacións de tracto sucesivo regularizando vostedes, porque dende logo creo que non son capaz de identificar ningunha. Dende logo que non somos capaces de identificar ningunha. Con lo cual, dende logo, e tratando de poñer e restablecer o botono, interpelámolos a que traballen, a que regularicen as prestacións, que non quedaron tantas prestacións en precario, a verdade, non quedaron tantas prestacións en precario, e que o fagan, dende logo, antes de que finalice o ano, porque só con eso mellorará a xestión. E tamén os interpelamos a que sigan mellorando os procesos administrativos, que sigan avanzando na modernización da administración electrónica, ou polo menos que lle saquen partido a todo o que quedou implantado, que non foi pouco. Quedou moito implantado, e tanto se queixaban dese sistema, dese todo que se estaba implantando, e dende logo vostedes nin siquiera no orzamento consignaron nada para cambiarlo, debe ser que ao final sí que lles gusta, sí que lles vale. Sobre os anticipos de caixa fixa, recórdolle ao concelleiro que ese sistema foi implantado durante o mandato socialista, creo recordar que nunha modificación das bases de execución do ano 2020, co cual fagan uso deste sistema e axilicen o pago a proveedores, nada máis. Gracias, señora Abal. Tería un minuto menos, pero serei flexible porque hai varios puntos acumulados. Señora Ferreiro, cando queira. Vale, moitas gracias. Bueno, en primer lugar, cada goberno ten que ser responsable das súas actuacións e non podemos estar retrotraéndonos a outras épocas. Pero, en fin, como xa dixen en repetidas ocasións, o recoñecemento extrajudicial de créditos é un procedimento de carácter excepcional que non se pode utilizar de maneira habitual. Neste sentido, alégrame co interventor, pensa o mismo cando di nos seus informes o seguinte, vou a ler literalmente. Dado o volume de expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos que se tramita nesta administración municipal, considero que non se está tendo en conta o carácter excepcional deste procedimento e a súa tramitación converteuse nunha práctica
práctica habitual e nunha das causas polas que esta Administración incumpre de forma sistemática e con carácter estructural a normativa de morosidade, polo que recomendo aos responsables da xestión municipal que procedan, entre outras medidas, a erradicar esta cultura administrativa na xestión e execución do gasto público. O pago da débeda comercial en prazo e forma constitúe unha obrigación legal e o seu incumprimento de forma sistemática e con carácter estructural nesta Administración municipal deriva dunha ineficiente xestión sen que en ningún caso veña determinada por problemas de índole financeira, polo que corresponde aos responsables desa xestión a adopción de medidas necesarias de tipo procedimental, organizativo e de medios, para reverter a tendencia crecente nos últimos 2 anos de incumprimento permanente e crónico da normativa reguladora da morosidade no sector público. Ante isto, pois só queda poñerse as pilas e traballar para reverter esta situación. Neste sentido, tamén recordar que xa se reactivaron as regras fiscais, polo que hai que ser prudente coa utilización do remanente para atender a estes gastos xerais. Nada máis. Moitas grazas, señora Ferreiro. Non sei se é posible agrupar, entendo, os puntos 2 e 3 e 4 na votación e o 5 separadamente. Por lo que entendín, sí, podemos facelo así. Sí, ou queren debate de todos os puntos, ou queren votación de todos os puntos separados. No, xa están. As quendas xa están rematadas. Sí. No. Digo, se lles vale que votemos os puntos 2, 3 e 4 xuntos e o quinto separado, entendo. Vale, pois cando queira, señor secretario. Punto segundo, aprobación do expediente crédito extraordinario 2024 CREX 02 de importe 1.980.344 euros e 63 céntimos, financiado con remanente líquido de tesouraría para gastos xerais de 2023 para atender unha parte do saldo de OPAS e a totalidade do saldo de PPA e de recoñecemento extrajudicial de crédito por importe de 1.574.248 euros e 4 céntimos para aprobar unha parte dos gastos rexistrados na conta 413. Punto terceiro, aprobación do expediente crédito extraordinario 2024 CREX 04 por importe de 148.736 euros e 67 céntimos, financiado coa aplicación dunha parte do saldo do remanente líquido de tesouraría para gastos xerais de 2023 para atender a actualización do canon anual pola prestación do servizo recollida de residuos sólidos urbanos e limpeza viaria dos anos 2021 e 2022 á Mercantil Urbaser S.A. e recoñecer REX 04. E finalmente, punto 4, aprobación de expediente suplemento de crédito 2024 suple 04 de importe 11.605 euros e 88 céntimos, financiado con baixas por anulación para atender a certificación final da obra da operación EDUSI denominada Mellora da accesibilidade ao barrio de Ponte Pedriña. Votos a favor, grupos municipais, BNG, Compostela Verde e Socialista. Votos en contra, non hai. Abstencións, Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbanse os puntos 2, 3 e 4. Continuación, votación do punto quinto, aprobación de crédito extraordinario 2024 CREX 05 por importe de 40.000 euros, financiado con baixas por anulación para dispor da achega municipal que posibilite a asinatura dun convenio coa Xunta e Deputación para a dotación dun vehículo para posto de mando avanzado e dunha pick-up para atender ás emerxencias. Votos a favor, unanimidade, apróbase tamén. Pasaríamos daquela tamén por acordo da Xunta de Portavoces ao debate conxunto dos puntos 6 e 7. Punto 6, levantamento dos reparos de intervención e aprobación de certificacións ordinarias 4, 5, 6 e 7 da obra do Centro Integral para a Inclusión Social e das respectivas facturas. Punto 7, levantamento dos reparos de intervención e aprobación das facturas do contrato de servizos e de redacción do proxecto básico e de execución e dirección facultativa das obras do Centro Integral para a Inclusión Social. Ten a palabra o señor Domínguez, cando queira. Grazas, alcaldesa. Moi bo día a todas e a todos. Intentarei ser breve. Propónseñe ao Pleno o levantamento do reparo formulado contra as facturas reparadas correspondentes ás certificacións 4, 5, 6 e 7 das obras do Centro Integral para a Inclusión Social, CIPIS,
que foron emitidas pola empresa Obras Gallaecia SL, así como as 3 facturas incluídas na relación S2024-90 expedidas por Arquitectos, que corresponden aos servizos de redacción do proxecto básico e de execución e da dirección facultativa das obras do CIPIS. O 24 de abril de 2023 aprobouse o expediente para contratar a execución deste proxecto. As obras quedaron adxudicadas o 24 de xullo de 2023 por un importe de 800.052 euros cun prazo de execución de 6 meses. No relativo ás certificacións de obra, tal como se sinala no informe da intervención e corrobora o responsable técnico, os fondos para a execución destas obras procedentes da EDUSI Revive Santiago tiñan que xustificarse, polo tanto, estar pagadas as facturas antes do 31 de decembro do 2023. As certificacións seguintes, 4, 5 e 6 e 7, facturas todas do 2024, a número 418 por 23.736,38 euros, a 688 de 80.459,70 euros, a 1.109 de 16.871,38 euros e a 1.594 de 75.747,03 euros. Correspóndense coas obras realizadas durante os meses de decembro do 23, xaneiro, febreiro e marzo do 24. Polo tanto, quedaronse en financiamento dentro da EDUSI. Os orzamentos para este 2024 dotaron a cantidade suficiente para facer fronte a estes pagamentos máis a continuidade das obras e, polo tanto, as datas das certificacións das facturas son anteriores á entrada en vigor dos créditos orzamentarios para este ano. Vela aquí o motivo do reparo da intervención. Dado que a razón última deste reparo é a continuidade dunhas obras e o prexuízo que suporía o seu atraso, solicito a este pleno o levantamento do reparo suspensivo a que fai referencia o expediente. E, por outro lado, no relativo á dirección facultativa, as facturas correspóndense a traballos realizados durante os meses de xaneiro, febreiro e marzo do 24 e o seu importe total ascende a 9.143,24 euros. Forman parte tamén dunha operación vinculada a EDUSI Revive Compostela, seleccionada como tal pola Xunta de Goberno o 9 de febreiro do 2018 e admitida polo organismo de xestión destes fondos. Como expliquei no punto anterior, o 31 de decembro de 2023 quedaron sen efectos fondos EDUSI e, polo tanto, estes servizos adxudicados en outubro do 22 e realizados nos primeiros meses do 24 quedaron sin financiamento. Esta circunstancia é o motivo sinalado no reparo suspensivo de intervención municipal. Para facer fronte a estes gastos, habilitouse crédito neste exercicio 2024 mediante a incorporación dos remanentes do 23 financiados con préstamo e cun suplemento de crédito aprobado neste pleno o 7 de febreiro do 2024. Tendo en conta que non se acordou a suspensión do contrato e que os traballos foron realizados, tal como queda acreditado no expediente, corresponde formular a este pleno unha proposta de levantamento do reparo para que se proceda ao seu pagamento, para o que esperamos ter o apoio dos grupos. Moitas grazas. Grazas, señor Domínguez. Señora Abal, cando queira. Nada, moi brevemente, simplemente manifestar o voto a favorable do Grupo Socialista. Sí que nos chama moitísimo a atención que existindo crédito a consecuencia do modificativo que se fixo de crédito e que entrou en vigor o 9 de marzo de 2023, estemos a día 19 de xullo e todavía se estén tramitando estas facturas. O certo é que tiveron tempo de abondo dende que a vista do período de certificación de cada unha do período de facturación de cada unha das certificacións de traer estas facturas sin esperar ao 19 de xullo para a súa tramitación máis de 3 meses despois da entrada en vigor dese modificativo de crédito, co cual, bueno, estas son as eivas que hai que tratar de ir solventando pouquiño a pouco para evitar o retraso de pago a provedores. Polo demais, manifestar o voto a favor do Grupo Socialista tanto do punto 6 como do punto 7. Moitas grazas, señora Abal. Polo Partido Popular, señora Otero, cando queira. Bo día.
Bo día a todas e a todas. Estes puntos 6 e 7 do orden do día, como comentou o noso compañeiro, refírese ao levantamento de reparos da intervención municipal referidos a 4 certificacións do centro, referidos á obra do Centro Integral para a Inclusión Social e das súas facturas, que suman un total de 196.814 euros con 49 céntimos e 3 facturas do contrato de servizos da redacción do proxecto básico e de execución e dirección facultativa dese inmoble, que suman un importe de 9.143 euros con 24 euros. Se falar de reparos da intervención municipal é un tema moi grave, aquí tamén temos outro tema moi importante, que é a perda de fondos EDUS, é dicir, fondos europeos, polo feito de que estes gastos foron pagados despois do 31 de decembro de 2023, é dicir, fora do plazo legalmente establecido. Fai uns meses este grupo municipal, a través da nosa compañeira Rosario Ferreiro, alertaba do risco probable da perda de fondos europeos, de fondos EDUS. Pois ben, hoxe xa non falamos de risco, senón que estamos a falar dunha realidade. Estamos, pois, ante un exemplo do que os expertos en psicología podrían falar de profecía autocumprida ou efecto Pigmalión. Destacan as certificacións, nestas certificacións uns parágrafos que son interesantes. Vamos aquí a abrimos comiñas. Non se indica no referido informe, é dicir, do técnico economista de EDUSI, cales foron as causas que motivaron o incumprimento por parte desta administración municipal do réximen de xustificación da subvención e, en consecuencia, o decaemento da financiación comprometida. Mais adiante, seguimos. A simple expedición da certificación da obra dá lugar a unha nulidade de pleno dereito na medida en que se expide un documento que acredita a realización dunhas obras que carecen de preceptiva consignación suficiente, disponible e axeitada, debendo entenderse que a nulidade non se refire ao documento no que se soporta a certificación da obra, senón do gasto efectuado sen a preceptiva dotación orzamentaria. Cerro comiñas. Pois ben, a situación non é para deixar voar a nosa imaginación. Lamentablemente, a imaginación non ten cabida nunha realidade tan triste que non é outra que o anatema da planificación municipal deficiente que conleva un incremento estrutural do gasto. Estamos unha vez máis ante unha reiterada planificación municipal deficiente que conleva a perda dun ben tan prezado como son os fondos europeos, tendo en conta que o espazo temporal para a execución dos fondos estaba establecido e reestablecido dende fai moito tempo. Creo que ninguén dos aquí presentes dubida de que unha obra pública mal planificada e peor executada trae consecuencias negativas para os cidadáns e un impacto económico moi negativo para a economía local. As facturas ás que se refiren estes reparos non só implican que se perdan fondos europeos, senón que eses 200.000 euros aos que o Concello debe asumir agora con fondos propios deixan de cubrir outras necesidades básicas dos nosos cidadáns. Unha paradoxa. Non estamos a falar dun centro integral de inclusión social. Cada un de nós que pense en potenciais usuarios do mesmo e nas súas necesidades, en que recursos ou servizos sociais comunitarios se podían ver reforzados con eses 200.000 euros. Xa levamos máis dun ano de goberno, polo tanto, é momento de tomar conciencia das consecuencias desa desplanificación municipal. Despois dun ano, a excusa do fantasma da herdanza recibida xa non alonga máis. Pasen ese capítulo da herdanza. É momento de asumir responsabilidades. Moitas gracias. Grazas, señora Otero. Tempo para a réplica para o señor Domínguez. Sí, está claro que este goberno puxose a traballar desde o primeiro día para axilizar a execución destes traballos. Fixemos todo o posible por licitar a obra e comenzalas con premura, tendo en conta os prazos de tramitación administrativa. Para iso quero aproveitar o momento para agradecer o duro traballo do persoal técnico do Concello para axilizar toda esa tramitación, incluso contando que foi parte do BRAN do ano pasado. Executáronse todas as unidades de obra que foi posible co obxectivo de aproveitar ao máximo o financiamento da EDUSI, precisamente. E non foi este proxecto que comenzase precisamente no 2023. A demora non está na parte final, na execución, que foi a que este goberno xestionou, senón en todo o tempo perdido nos anos anteriores. Proceso que, xa digo, decía viña do 2018. Grazas. Grazas, señor Domínguez e señora Aval. Nada máis. Señora Otero, cando queira. Bo día a todos outra vez. Volvo a repetir. A excusa do fantasma de herdanzas pasadas xa esgotouse. Reiteramos a conveniencia dunha planificación financeira por parte do Goberno,
A lógica ou conveniencia política neste caso xa non ten cabida. O dito, a deficiente desplanificación e mala execución municipal implica un incremento estrutural do gasto, a perda de fondos europeos. Benvida será esa mellora na xestión económica do Concello reiterada varias veces neste pleno. Os veciños de Santiago, os proveedores aplaudirán esa mellora tantas veces comprometida. Dende o Partido Popular levamos un ano asténdonos nas votacións referidas a puntos como que hoxe está a debaterse aquí. Agora ben, se a xestión económica municipal non mellora, faránnos repensar o noso sentido do voto. Pola nosa parte tamén nos sumamos ao agradecemento do labor dos técnicos municipais, pero reiteramos a necesidade dunha correcta e mellora planificación municipal. Moi bo días a todos. Grazas, señora Otero. Entendo que podemos facer a votación conxunta, non, dos dous puntos. Cando queira, señor secretario. Punto sexto. Levantamento dos reparos de intervención á aprobación de certificacións ordinarias 4, 5, 6 e 7 da obra do CIPIS e das respectivas facturas. E punto séptimo. Levantamento dos reparos de intervención á aprobación das facturas do contrato de servizos da redacción do proxecto básico e de execución e dirección facultativa das obras do CIPIS. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo municipal do Partido Popular. Apróbanse os dous puntos. Pasamos daquela tamén por acordo da Xunta de Portavoces ao debate conxunto dos puntos 8 e 9. Punto 8, levantamento dos reparos de intervención á factura F/2024/1481 expedida por RVR Arquitectos pola Dirección Facultativa da Obra, mellora dos accesos á Almáciga tramo Pastoriza. E o punto 9, levantamento dos reparos de intervención á aprobación das certificacións ordinarias 4, 5 e 6 da obra, mellora dos accesos á Almáciga ámbito Pastoriza e das respectivas facturas. Ten a palabra o señor Domínguez. Grazas de novo. O obxecto deste punto é propor o levantamento do reparo formulado pola intervención municipal contra a factura F 2024-1481 expedida por Redondo, Valladares e Rodríguez en relación coas obras de mellora dos accesos á Almáciga, tramo Pastoriza, correspondentes ás certificacións 4, 5 e 6. Tamén se propón o levantamento aos reparos formulados contra 3 facturas emitidas pola empresa Eulogio Viñal Obras e Construcións SL correspondentes a certificacións da mesma obra. No relativo ás facturas da Dirección Facultativa, a factura que tivo entrada no Concello 27 de marzo deste mesmo ano conta coa conformidade do técnico de obras e os gastos a que fai referencia foron aprobados e adxudicados o 29 de xuño do 2023 mediante a resolución da Consellería de Obras número 2023/8465 por un importe total de 18.137,90 euros, IVA incluído, logo da tramitación dun expediente de contrato menor no que constan todos os documentos preceptivos. Existe crédito adecuado e suficiente ao que imputar este gasto, como acredita o documento contable 2024-003507 dotado mediante a modificación orzamentaria que entrou en vigor en marzo do ano que andamos. Esta modificación habilitou crédito para rematar actuacións cuxo financiamento orixinal foron remanentes líquidos de tesourería que pola súa natureza decaeron coa entrada do exercicio 2024. As prestacións recollidas na factura obxecto de reparo foron realizados entre o 1 de decembro do 23 e o 29 de febreiro do 24. Polo tanto, corresponden a un período no que carecían de consignación orzamentaria o que motiva a primeira causa de reparo de intervención. Por outra parte, a intervención municipal manifesta tamén a súa discrepancia co procedemento de contratación. Considera que, aínda sendo o prazo da obra e da súa liquidación inferior a un ano, período máximo de duración dun contrato menor, non é así o período de garantía no que, segundo o seu criterio, non se suspende o contrato da dirección da obra. Este mesmo informe, a respecto da segunda das cuestións reparadas sobre a improcedencia dun contrato menor para a dirección facultativa, indica que o contrato de referencia foi aprobado antes de que a intervención municipal establecese o devandito criterio interpretativo, a partir da metade do exercicio 23, logo de que xurdisen este tipo de reparos. O Departamento de Obras iniciou a elaboración de pregos para licitar as direccións facultativas.
Resumidas, pois, as discrepancias formuladas pola intervención e as aclaracións que contén o informe do Departamento de Obras, propoño a este pleno que acorde levantar o reparo suspensivo e ordene a continuidade do expediente. E no relativo ás certificacións de obra, o motivo da discrepancia é exactamente o mesmo que nos puntos anteriores, inexistencia de crédito no momento en que se expiden as certificacións. E lembro, sí, no momento en que se formalizan os contratos e sí tamén neste momento. A primeira das certificacións deste punto, e como nalgún anterior, correspóndese ao período da obra comprendido entre 1 e o 31 de decembro do 23. A obra en cuestión contaba cun contrato en vigor e, polo tanto, con financiamento. A certificación número 4 deste expediente emiteuse o 8 de xaneiro, é dicir, xa no seguinte exercicio. O 31 de decembro decaera o financiamento. Polo tanto, temos unha certificación que dificilmente se podería ter emitido dentro do 23 para unhas obras feitas no 23 que si tiñan financiamento. De acordo coa normativa, a data que conta é a da certificación, xaneiro do 24, un momento no que, debido á normativa contable, as obras non teñen financiamento. Tampouco teñen durante xaneiro e febreiro, meses aos que corresponden as seguintes certificacións, pero que si volven ter cando se aproba un novo crédito. O técnico de obras responsable da súa supervisión emitiu un informe posterior a estas discrepancias no que sinala que non é a primeira vez que co cambio de exercicio xorden problemas orzamentarios de tal xeito que, por diversas razóns, moitas obras requiren trámites de dotación de crédito que sofren diferentes demoras. E non se resolven ata ben entrado o ano. Ata a data actual non se ten constancia de acordos de suspensión de obras tomados por este motivo de problemas de consignación orzamentaria. Aclara tamén este informe que as obras poden sufrir demoras por moi diversas causas polas que poden saltar de ano e perder o seu financiamento, sin algo que ocorre reiteradamente coa financiación das remanentes de tesourería, que non se habilitan ata moi avanzado ano, máis que unha casuística que se leva dando, cando menos, nos últimos 20 anos. A súa suspensión suporía, a criterio deste técnico, consecuencias importantes para a veciñanza e recursos municipais, polo que propoñemos ao Pleno, xa que logo o levantamento dos reparos incluídos neste expediente. Moitas grazas. Grazas, señor Domínguez, polo Partido Socialista. Señor Abal, cando queira. Sí, bueno, nada, moi brevemente. Decir, en primeiro lugar, que vamos a votar a favor, porque, dende logo, as facturas hai que pagalas e os proveedores teñen que cobrar. Despois, continuar dicindo o mesmo que vixemos no punto anterior, existe crédito adecuado e suficiente que entrou en vigor dende o 9 de marzo de 2023, desde o 9 de marzo de 2024 e estamos a 19 de xullo e neste momento cando se están a tramitar estas facturas non entendemos e pedimos explicacións ao concelleiro de obras, non entendemos porque se está tanto a tardar en tramitar estas certificacións. E despois tamén, compartimos dende logo o criterio que acaba de decir o técnico de obras, que é difícil, o concelleiro de obras, que é difícil suspender unha execución en curso, as cousas como son, pero quizáis se houvesen acelerado o procedimento de formalización do contrato e de adxudicación, este foi unha obra impulsada polo Grupo Socialista, polo anterior goberno socialista, e foi adxudicada o 25 de xullo de 2023, pero non se formalizou ata o 13 de setembro de 2023. Entonces, claro, a verdade é que con estos tempos é moi difícil, sobre todo que somos conscientes das características dos créditos que financiaban estas actuacións, pois é moi difícil certificar prácticamente a totalidade da obra antes de que acabe o ano, con lo cual, volvemos a aproveitar para interpelar o goberno municipal a que mellore estas cuestións, que son cuestións fáciles de mellorar e que, dende logo, redundarán nunha mellor prestación dos servicios e que os proveedores cobren canto antes. Moitas grazas, señor Abal. Polo Partido Popular, señor de la Fuente, cando queira. Bo día a todos. Efectivamente, estamos a falar das obras da Pastoriza, das que o concelleiro de obras anunciou neste mismo salón hai meses a inminente e xustificada imposición de penalidades e rescisión de contrato da empresa contratista polos evidentes e injustificados, decía, retrasos na execución da obra. E agora nos atopamos con que temos que debatir, levantar un reparo ás últimas facturas e certificacións de obra presentadas sobre a dirección facultativa pola empresa executora das obras, que finalmente rematou a obra antes de que o Concello tramitara a resolver os expedientes de penalidades e rescisión.
Se non fora polas penalidades, estas sí, que padeceron tanto os veciños da Pastoriza en particular e os veciños de Santiago en xeral pola pésima xestión destas obras, estaríamos a falar xocosamente de que o concelleiro obrou o colmo da inoperancia, retrasouse na tramitación dun expediente de penalidade e rescisión de contrato por retraso e o contratista acabou rematando as obras antes de rescindir o contrato. É certo, como dicía a señora Val, que non é fácil e complexo tramitar un expediente de rescisión de obras, pero iso sabía ou debía sabelo o concelleiro cando tan elocuentemente fixo esa manifestación aquí no Concello. Si podemos falar de que as obras están rematadas, porque creemos que hai un grave problema de accesibilidade. Non se pode transitar pola beira rúas a través ou por medio de cadeiras de rodas ou con cadeiras de nenos sin chocar con farolas que están no medio da beira rúa. Ou hai instalada todavía unha cabina de telefonía que a lei de telecomunicacións proíbe que este aí, dado que está en desuso. 8 meses que duraron as obras, 4 máis dos que tiñan inicialmente previsto, deron dabondo para prever esa circunstancia e non ter que ahora padecer ver esa cabina nese estado e o tema das farolas. Logo se extrañan de que os veciños do Pombal se teman o peor e vendo as barbas dos veciños da Pastoriza queimándose poñan as súas a remollo. Nos tememos que dentro dun ano aproximadamente estaremos neste mesmo pleno falando de levantamento de reparo ás obras do Pondal. Non deberíamos estar falando agora, por estos antecedentes do levantamento do reparo as facturas e as certificacións dos contratistas, senón o levantamento do reparo ao propio concelleiro de obras. Afortunadamente para el non é posible este trámite, non está previsto no regulamento, polo menos neste formato, non teño claro de que fora quen de levantalo aínda que nós nos abstiveramos. Ao comezo da legislatura fixera un propósito de emenda precisamente nos trámites ou na tramitación de estos expedientes cuyas eivas achacaban ao goberno anterior e manifestaron a súa vontade de que conforme fora transcorrendo a legislatura e a súa xestión non se dera a necesidade de tramitar estes levantamentos de reparo. Este expediente xa é enteramente seu e estamos na mesma, estamos a seguir padecendo retrasos, entendemos injustificados, na tramitación das obras e na gestión do pago das facturas. Como ben di o concelleiro de obras, teñen unha importante tacha no expediente relativo ao abuso da contratación menor para a contratación da Dirección Facultativa de Obras. Xa non poderán decir no próximo expediente que o informe ou o establecemento do criterio da intervención é posterior. A partir de agora esperamos que non utilicen esa contratación menor para a contratación dese tipo de servicios anexos ás obras. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor de la Fuente. Tempo para a réplica para o señor Domínguez, cando queira. Quizás a tenor do que di, entendo que, tal e como indica a intervención municipal, estarían a favor de que as obras foran suspendidas no momento en que quedaron sen financiamento, é dicir, en novembro, de novembro a marzo, todo o contrario do que din, que se asilicen, non? Isto pode ter toda a lógica burocrática, pero non ten ninguna desde o punto de vista da propia execución das obras. Que xa sofren atrasos, xa sufriron atrasos por outras cuestións que non vamos a repetir, non? Como xa decían tamén e sinalaban nos informes do propio Departamento de Obras. No que non se lembran de que fosen acordadas suspensións por tales motivos, non nas últimas décadas, non nos últimos anos. Así todo, faremos o posible por acompasar a execución das obras e dos procedementos administrativos e contables. Non se vai separar da legalidade este goberno un milímetro por vontade propia, nin por intereses espurios, mas tamén vai traballar porque as obras se executen o mellor e máis rapidamente posible. E a respecto desas cuestións como a cabina de Telefónica da compañía R, ten un centro de operacións precisamente dentro desa cabina e a propia empresa terá que retiralo no seu momento. As farolas permanecen e o que quedou fora da execución do contrato por parte da empresa están no mesmo sitio no que estaban e serán sustituídas no seu momento. Está preparada a súa ubicación, está prevista e simplemente será poñer as novas farolas e retirar esas outras, non? Nada máis.
Grazas, señor Domínguez. Señora Abal. Sí, nada, simplemente volver a poñer de manifesto a nosa pregunta, porque existindo crédito no orzamento dende o 9 de marzo, habilitado crédito, pois estamos a 19 de xullo e aínda se están a traer agora, casi máis de 3 meses despois, estas facturas. A verdade é que votamos estas certificacións, votamos en falta unha explicación debida do Concelleiro de Obras, pero bueno, entendemos que porque simplemente, pois, deixadez, quizáis. Grazas, señora Abal. Señor de la Fuente. Sí, respecto, nos gustaría que eso de retirar as farolas no seu momento a estas alturas xa debería de ser un pouco máis explícito e ter xa un calendario algo máis detallado ou máis concreto sobre esa circunstancia. Nós o que queremos é que cumplan a lei, evidentemente, non pode ser de outra maneira, pero tamén cumplan os contratos e cumplan os plazos de execución das obras. Non foron quen de facelo. Grazas, señor de la Fuente. Pasamos logo a votación. Entendo tamén que podemos votar os dous puntos xuntos, cando queiran. Punto 8. Levantamento dos reparos de intervención á factura F/2024/1481, expedida por RVR Arquitectos pola Dirección Facultativa da Obra Mellora dos Accesos a Almáciga, tramo Pastoriza. E punto 9, levantamento dos reparos de intervención á aprobación das certificacións ordinarias 4, 5 e 6 da obra Mellora dos Accesos a Almáciga, ámbito Pastoriza e das respectivas facturas. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbanse os dous puntos. Pasamos daquela ao punto 10, de Circulación e Seguridade Cidadá, a aprobación da prórroga do convenio de colaboración formalizado 1 de outubro de 2020 entre a Xunta de Galicia e os Concellos de Santiago e Teo para a coordinación dos servizos de transporte público con orixe e destino na urbanización dos Tilos, nos termos en que foi redactado por 4 anos adicionais até o 30 de setembro de 2028. Ten a palabra o señor Duro cando queira. Grazas, alcaldesa. Bo día. Non teño moito que dicir neste caso. Os resultados destes 4 anos do funcionamento do convenio foron moi positivos, convertendo a liña 6 na liña que maior número de pasaxeiros move de todo o transporte público de Santiago, e polo tanto é bastante evidente que redunda en beneficio de todas e todas prorrogar este convenio hasta nos 4 anos que contempla o propio convenio. Gracias. Grazas, señor Duro. Polo Partido Socialista, o señor Muiños, cando queira. Sí, bo día, alcaldesa, compañeiros, en sí, o que decía o compañeiro Xan Duro, non? Estamos a falar dunha liña que está a funcionar estupendamente, é a prórroga en sí do convenio, e o mellor sí que tal como está desenvolvéndose agora a mobilidade, é un momento que por parte da administración autonómica que empece a estudar moi seriamente ese consorcio de área metropolitana da nosa cidade, algo que nos plantexamos no mandato anterior, algo que non estaba por a labor, pero coido que cos distintos cambios que está a sufrir a mobilidade e que todos estamos a apostar por un transporte público, pensamos que unha cidade como Santiago sería fundamental ese ámbito supramunicipal, neste caso competencia parte da Xunta de Galicia, poder crear ese consorcio metropolitano onde todos seríamos favorecidos. O noso voto vai ser favorable. Gracias. Grazas, señor Muiños. Polo Partido Popular, señor Villa, cando queira. Bo día. Parabéns, porque parece que todo foi ben coa renovación deste convenio para que o transporte público de Santiago chegue a esa urbanización dos Tilos en Teo. Novidade, porque non houbo colapso nin tiveron que botarlle a culpa a Xunta de Galicia neste caso. E dito isto, iso sí, gustaríame ler unha frase, un párrafo do informe de TUSA ao respecto deste convenio, que dicía así, textualmente: de todos é sabido que a urbanización dos Tilos, localizada no concello limítrofe de Teo, conta cunha poboación certamente importante, cuxa vida diaria se desenvolve en gran medida no noso concello.
Está ben admitir isto, xa que efectivamente falo de aproximación, non? Nos tilos viven 2.500 persoas e a inmensa maioría pois si traballa ou estuda en Santiago, pero tamén traballan ou estudan, xa falamos deste asunto, pero gustaríame recalcalo, esas 7.000 persoas que residen no núcleo de Cacheiras, que está a 2 kilómetros, a 2 kilómetros e 5 minutos escasamente en autobús. Pero ese BNG, que en campaña era amable e dialogante, cando chegou ao goberno, pois volveu ao rego, e xa nin escoita nin dialoga, e isto é o que fixeron co Concello de Teo, porque tiñan a oportunidade e a vontade deste municipio veciño de ampliar esa conexión e, polo tanto, solventar moitísimos problemas de mobilidade que temos en Santiago, e vostedes renunciaron a iso. Polo tanto, esa irresponsabilidade seguiremos pagando con problemas, como ben dicía, de aparcamento e de mobilidade na nosa cidade. E aproveito, e xa remato tamén, xa que falamos de transporte, o 13 de xullo de 2023, é dicir, hai un ano, pois realicei a miña primeira intervención neste salón de plenos e falei de transporte. E resulta que xa naquela intervención lles indicaba que a aplicación Mais Bus fallaba de forma constante e había moitísimas queixas por parte dos usuarios e usuarias. Pero só non yo dixen só hai un ano, o fun repetindo en diferentes plenos, e sempre que tivemos oportunidade, e, señor Duro, a maioría das veces daballe a risa, non? O mércores semellaban vostedes indignados coa empresa porque levaba días sen funcionar a aplicación, e mesmo encargaron unha auditoría, xa, a lo loco, dicían que era inaceptable. Pois miren, xa leva moitísimo tempo sen funcionar, nos advertimos, non era algo excepcional, lamentablemente é algo habitual, e a culpa non só é da empresa, porque neste caso xa a culpa é compartida tamén é súa, porque se estaban advertidos, non fixeron nada, pois logo facerse os sorprendidos resulta canto menos chamativo. Pois remato con outra advertencia, anden con ollo nisto do transporte, porque un día igual a sorpresa vai a ser moitísimo máis maior a xulgar por todos os problemas que temos enriba da mesa. Moitas grazas. Grazas, señor Villa. Ten a palabra para a réplica o señor Duro, cando queira. Señor Villa, eu recoñezolle dúas características. Unha que é teimudo, que eso moitas veces é positivo, porque se siguen os temas, e a segunda que non escoita. Ou non escoita ou non rexistra información, porque efectivamente desde o mes de xullo de 2023 vostede preguntou e eu resposteille. E volvolle a respotar, xa dixo no pasado pleno, eu, actitude pedagóxica sempre, volvolle a respotar e volvolle a explicar o mesmo, ao respecto do convenio de Teo. Eu non sei se vostede falou ca alcaldesa, pero a alcaldesa anunciou hai uns días que iba a facer un sistema de liñas circulares para conectar ca liña 6, que foi o que esta concellería lle trasladou nos informes por a súa solicitude do servicio. Por que nos tilos hai o convenio e noutros se lle piden as liñas circulares? Porque os tilos colinda co límite municipal. Hai unha parada que está montada na metade da liña entre o Concello de Teo e o Concello de Santiago. Entón, ten todo sentido que se ali para o bus recolla a xente de Teo. Non ten tanto sentido esas supostas 7.000 persoas que atenderíamos en Cacheiras, que moito medrou Cacheiras desde a última vez que pasei por ali. Non tería ningún sentido incrementar 2 kilómetros que di vostede, son 2 kilómetros e medio de ida e outros tantos de volta, son 5 kilómetros. Non tería sentido prolongar as liñas, porque pediría moitísima eficacia, e ten moita máis eficacia este sistema de liñas circulares que a alcaldesa de Teo anunciou que iba a implementar. Ao respecto da app, cada vez que me preguntou para a app, eu expliqueille e recoñecinlle que a veces daba fallos, que había buses que non aparecían, etc. Expliqueille que era un problema de software e de hardware obsoleto, bello, que custa máis de 350.000 euros sustituílo, e que non ten ningún sentido sustituílo agora se estamos no proceso de licitación dun novo prego de autobuses. Os fallos que se deron este día non foron fallos, foi un colapso total da aplicación. Eso é distinto a fallos puntuais e en buses puntuais. Foi un colapso da aplicación e evidentemente reaccionamos con celeridade, se solucionou temporalmente e está pendentes de cambios tralusa do seu sistema de hardware para que quede solucionado definitivamente. Son cousas distintas. Eu, cando queira, ou no próximo pleno que salga este tema, creo que yo vou ter que explicar outra vez, pero explicarei, eu non teño ningún problema, será por tempo. Grazas, señor Duro, señor Muiños, cando queira.
Sí, redundar na miña intervención anterior, non é hora pois que a Xunta de Galicia, pois cos cambios que está habendo en mobilidade, pois realmente pois se poña a estudar pois ese consorcio de área supramunicipal como é o tema do consorcio do transporte. E logo tamén decir, non, na nosa etapa pois anterior intentamos, así yo solicitamos por escrito a Xunta de Galicia, pois que nos deixara pois alongar pois a línea, pois o núcleo importante como consideramos que podía ser o Milladoiro, e a resposta por parte da Dirección Xeral de Mobilidade foi totalmente negativa, non? Entonces a veces estaban non a valorar a mobilidade, si pois a rendabilidade, o cal pois é unha mágoa que se nos encha a boca por parte de distintas administracións, en este caso por parte da Xunta de Galicia, de que hai que apostar por a mobilidade, por o transporte pois sostible, cando yo plantexamos pois moi seriamente, porque o exemplo do que estamos a falar aquí, non? De que o Milladoiro pois moita xente pois ven a traballar pois a nosa cidade, que pois éramos pois a alongar esa liña, e a resposta foi totalmente negativa. O noso voto, porque aquí estamos a aprobar esa prórroga do convenio, é afirmativo. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señor Villa, cando queira. A teimudo, señor Duro, vostede, difícil que me gañe. Mire, do Concello, respecto ao que me indicaba agora, que falaba da teimudez cando falaba do convenio, bueno, desa prolongación co Concello de Teo, foi porque non lles apetecía moito entrar a organizar ese servizo. Básicamente, puxeron todas as pegas precisas, tardaron meses e meses en dar unha resposta ao Concello veciño, porque o mínimo é contestar, e se non hai vontade indicalo, e non comezar unha pseudo negociación para logo non dar resposta, dar a calada, finalmente dicir que non con prezos e excusas desorbitadas, e nada máis. Eso é o que hai que admitir. En canto a aplicación, bueno, é que pode seguir repetindo sin problema ningún. O que pasa é que os que están cansados de que o repitan son a cidadanía. Ao final, levamos co contrato caducado moitos anos, xa o sabemos, non vou volver a indicar, non vamos a volver a entrar niso, pero o que leva escoitando toda esta cidade todos estes anos é que, bueno, chegará cando chegue o novo contrato. Chegará cando chegue o novo contrato. E o novo contrato non chegou, e ainda non vai chegar nin mañán, nin pasado, nin o mes que ven. Ainda lle queda moito por diante. Hai un proceso moi longo. Polo tanto, durante que non chegue, o mínimo é garantir uns servicios mínimos, como é pois esa aplicación, como é a información nas diferentes paradas, que non sexamos tan cutres de escribir a bolígrafo determinadas informacións como hai por aí, ou que os autobuses estén no estado no que están, ou que non funcionen as máquinas de billetes. É dicir, non todas as excusas son hai que esperar o contrato, hai mínimos servizos que hai que garantizar. Bueno, anunciar que o voto a este convenio, evidentemente, pois, como ben indicaba ao inicio, será favorable, porque sí que estamos de acordo de que se continue dando ese servizo á urbanización dos Tilos. Ben, eu simplemente porque estiven presente en todas as conversacións que houve entre o Concelleiro de Tráfico e a Alcaldía de Teo, eu simplemente quero dicir que en todo momento contamos con toda a sinceridade e contamos absolutamente cal era a situación a Alcaldesa de Teo, que sabía perfectamente que nós estábamos nun momento de estudo e de preparación de todo o que eran os informes relacionados co contrato do propio Concello de Santiago, e, por tanto, que iso todo tiña que agardar a que tivésemos eses temas solucionados antes de dar unha solución, e tamén que a solución inicial que nos víamos era mellor pois a solución que finalmente se implantou que non outra. En todo caso, houve uns informes técnicos que o que se fixo desde este Concello foi trasladarlles. Estes son os informes técnicos, din que este é o custo, estas son as consecuencias para o noso Concello. Entón, tamén pido nesto rigorosidade. É certo que se pode pensar que é moito tempo desde que se iniciaron as conversas a que logo se respondeu, pero tamén é certo que se lle dixo desde o primeiro momento. Estamos nesas semanas preparando, facendo todo relacionado co contrato de transportes, e, por tanto, isto vai tardar en ser comunicado. Ela entendeu-no perfectamente, digo, non houbo máis que, eu creo que, sinceridade, honestidade e clareza. E ao final, visto que se insistía en que se puidesen botar a conta, saber o que supoñían outras posibilidades, o que fixemos esas alternativas a nivel técnico, decir, estas son as opcións e trasladar.
trasladalas. Iso foi o que aconteceu, xa digo, e neste caso hai unha saída clara, que é esa liña que vai unir coa nosa, e que nos creemos que é unha boa proposta, non? Unha boa alternativa para a poboación do Concello. Neste caso de Teo, e, por suposto, a nosa máxima colaboración con todos os concellos da contorna, desde unha perspectiva que, como decía o portavoz do Partido Socialista, debe partir tamén da Xunta de Galicia intentando facer unha proposta de transporte que vaya máis alén do propio Concello, unindo outros concellos da contorna. Cando queira, señor secretario, pasamos á votación. Aprobación da prórroga do convenio de colaboración formalizado 1 de outubro de 2020 entre a Xunta de Galicia e os concellos de Santiago e Teo para a coordinación dos servizos de transporte público con orixe e destino na urbanización dos Tilos, nos termos nos que foi redactado por 4 anos adicionais ata o 30 de setembro de 2028. Votos a favor, unanimidade, apróbase. Pasamos ao seguinte punto, o apartado de proposicións. A primeira é presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a creación dunha estrategia para un Santiago de Compostela amigable coas persoas maiores. Señor Berea, cando queira. Grazas, presidenta. En Santiago viven preto de 23.000 persoas maiores de 64 anos, máis ou menos alrededor do 23% da totalidade da poboación. Estamos claramente ante unha pirámide poboacional envellecida. Isto, pois, é unha mala nova. O incremento exponencial de persoas maiores de 65 anos, pois, é evidente, está aí, non? Xa noutras ocasións, neste pleno, falamos do perigo que conleva a soidade, o illamento de todo este sector da cidadanía. Puxemos sobre a mesa algunhas propostas, como esa estrategia da soidade non desexada, pero o certo é que todos xuntos temos que traballar por unha vellez digna, temos que traballar xuntos tamén por coidar dos nosos maiores, e Santiago ten que ser, creo que é un obxectivo compartido por todos, unha cidade na vanguarda social do coidado e protección das persoas maiores, non? O 16 de marzo do ano 16, fai 8 anos, este pleno, aquí había concelleiros que xa estaban naquel momento, que eran representantes da cidadanía, que estaban no 16 tamén nesa sesión plenaria, aprobouse por unanimidade a adhesión do Concello de Santiago á rede de cidades amigables de persoas maiores da Organización Mundial da Saúde. Por tanto, existe xa un mandato político, un mandato plenario para traballar nesta liña, e nós o que queremos hoxe pois é renovar, impulsar, reactualizar ese mandato plenario, non? Esta rede é un proxecto promovido, como decía, pola Organización Mundial da Saúde, e que nace para loitar contra, ou para dar resposta a dúas circunstancias, non? A dúas tendencias demográficas que, lóxicamente, van moito máis alá da nosa cidade, non? O envellecemento da poboación e a concentración, urbanización ou concentración en cidades da poboación. Que é unha cidade amigable coas persoas maiores? Pois é unha cidade que xera un entorno urbano integrador, unha cidade que é accesible e que fomenta o envellecemento activo. E, polo tanto, pois este mandato político ten que estar nutrido de iniciativas, sobre todo de acción local, que é a administración máis cercana. E que, lóxicamente, pois ten que ter en conta as necesidades, as inquedanzas, as suxestións, as achegas, as propostas das propias persoas maiores que serán as maiores beneficiarias destas actuacións. Non sabemos se avanzou algo dende o ano 2016, fai 8 anos, desde que xurdira ese mandato político aquí en Santiago. Creemos que o Partido Socialista si traballou nunha diagnose das persoas maiores, sobre todo no reflectido aos problemas de soidade. Non sabemos como rematou ese informe, esa diagnose, se hai un resultado, se executou ese estudo. Si vemos na páxina web da propia rede de cidades
amigables, que Santiago está de alta, pero que consta simplemente unha nota que pon próximamente se publicarán as liñas do proxecto. Como digo, cousa que nos sorprende despois de 8 anos deste mandato político ou desta adhesión. Porque para seguir formando parte ou para formar parte de xeito activo ou con todos os beneficios, pois é necesario presentar un proxecto que ten que ter unha diagnose, na que entendo que traballaba o Partido Socialista, e, sobre todo, hai que elaborar un plan de acción trienal a 3 anos. E despois, por suposto, facer un seguimento e evaluación dese plan. Santiago, despois de 8 anos, salvo que nos falte información, non ten ese plan de acción trianual. Insisto, salvo que nos falte algún tipo de información. Os principais indicadores que mide a OMS para convertir ou para consolidar unha cidade como cidade amigable coas persoas maiores, pois son espazos ao aire libre e análise das edificacións, en materia de transporte, en materia de vivenda, en materia de participación social, inclusión social, participación cívica, coller uns segundos da seguinte quenda, Presidenta, inclusión social, participación cívica e emprego, comunicación e servicios comunitarios. Alrededor de 8 indicadores que son os que evalúan esa consolidación da cidade nesa rede. Creo que todos queremos que Santiago consiga ese objetivo, temos a posibilidade de traballar nesa liña, temos que superar, como lógico, todas esas fases previas, non sabemos exactamente onde estamos agora, se existe ese plan de acción, un plan de acción que nos entendemos que debe integrarse en toda a estrategia política municipal e, polo tanto, debe existir non só mandato plenario, senón tamén o compromiso político dos responsables de goberno que debe de chegar a todos os ámbitos, autonomía persoal, lecer, ocio activo, como decía, vivenda e outros máis. Por lo tanto, traemos esta proposición precisamente para renovar, reactualizar ou reimpulsar esa idea de Santiago como cidade amigable coas persoas maiores. Grazas, señor Berea. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todas e a todos. Efectivamente, como recolle a proposición presentada polo Partido Popular, Santiago adheriuse á Rede Mundial de Cidades Amigables coas Persoas Maiores impulsada pola Organización Mundial da Saúde no ano 2016. Como saben, era a miña organización política, era a Compostela Aberta, quen tiña responsabilidades de goberno naquel momento e quen impulsou, por tanto, esta adhesión que, como ben mencionou o voceiro do Partido Popular, pois foi aprobada por unanimidade neste pleno. Esta adhesión debía ir acompañada dunha evaluación da situación das persoas maiores con respecto a diferentes indicadores establecidos pola OMS. Efectivamente, unha avaliación, unha diagnose que se fixo e que se publicou, que se presentou públicamente pola que daquela era a concelleira de Servizos Sociais, Concha Fernández. Está na página web do Concello a presentación pública desa diagnose no ano 2018. Ese estudo sobre a situación das persoas maiores de Compostela e liñas estratégicas de acción municipal, que era unha desas fases dun deses requirimentos que se establece nos indicadores de cidades amigables coas persoas maiores. Ese estudo foi elaborado partindo dunha metodoloxía participativa, como ben indica tamén o documento de cidade de persoas a cidade amigable coas persoas maiores. Foi elaborado partindo dunha metodoloxía participativa e de consulta con grupos focais de poboación maior, con expertos, con entrevistas en profundidade, e seguíronse, por tanto, as mesmas indicacións da OMS, as directrices do protocolo de Vancouver, que foi a orixe da publicación da Guía de Cidades Globais Amigables cos Maiores e que foi editada, como decía antes, pola propia Organización Mundial da Saúde.
Efectivamente, nese estudo atendense os indicadores que acaban de mencionar na súa proposta, defínense as liñas estratégicas de acción municipal neses eidos, espazos ao aire libre e edificios, transporte, vivenda, participación social, respeto e inclusión social, participación cívica, emprego, comunicación e información e servizos comunitarios e de saúde. Todo ese traballo foi presentado no ano 2018. Vostede comentaba, señor Borja Verea, que na web de Cidades Amigables pois aparece que próximamente se vai actualizar a información. Se ten a ben ver que comentan no resto de cidades galegas, comprobará que tamén di exactamente o mesmo. Próximamente se actualizará a información. E se ten a ben consultar o que din na maior parte das cidades do Estado, tamén indica o mesmo. Así que non debe ser tanto un problema de que non exista estrategia neses concellos, senón tal vez unha cuestión de comunicación da web que non está actualizada. De todas formas, no Concello de Santiago e no Departamento de Servizos Sociais temos definidas esas liñas estratégicas de acción municipal en relación ás persoas maiores, liñas estratégicas que van moito máis alá do que pode ser a miña concellería e do que eu teño responsabilidade de dereitos e servizos sociais, porque é unha acción transversal de goberno, unha acción transversal na que se teñen avanzado nos últimos anos, non só neste ano de mandato de goberno de coalición Bloque Nacionalista Galego, Compostela Aberta, senón tamén nos mandatos anteriores, non? Porque falamos de melloras urbanísticas para ter unha cidade máis amigable e segura, en eso penso que se ten avanzado. Falamos de accións en materia de calmado de tráfico e de fomento da mobilidade peonil. Falamos de accións tamén de avanzar na accesibilidade de edificios e dos espazos públicos e tamén, por suposto, de fomentar a participación social das persoas maiores e promover o envellecemento activo. Non teño tempo para entrar en todas esas cuestións, mas sí que me gustaría destacar o que fixemos neste ano de mandato na área de servizos sociais e que van aliñadas precisamente con esa estrategia vinculada á rede de cidades amigables coas persoas maiores e que demostran con feitos que as persoas maiores son unha prioridade para este goberno. A primeira proba é o esforzo, o reforzo que fixemos no Servizo de Axuda no Fogar, que é unha cuestión, ademais, que nese estudo, nesas liñas estratégicas aprobadas no ano 2018, se mencionaba especificamente. Cumprimos, por tanto, nese sentido, e temos un novo contrato do Servizo de Axuda no Fogar, un novo contrato, a pesar de que podíamos ter optado a unha prórroga, pero xa temos un novo contrato no que fixemos un gran esforzo económico, no que incrementamos o orzamento un 70% en comparación co contrato anterior, e en total temos máis de 6 millóns de euros de orzamento. Continuarei na segunda quenda. Gracias. Grazas polo partido, pero PSD a PSOE, señor Álvarez, cando queira. Moitas grazas, alcaldesa, bo día a todos. Bueno, comenzar dicindo que consideramos positivo, pois, de apego á realidade, falar regularmente neste pleno sobre envellecemento activo, sobre políticas que van dirixidas a fomentar a participación social, combater a soidade non desexada, cada vez máis asentada entre as persoas maiores, etc. Dende este grupo municipal, pois estamos de acordo, como non podía ser de outra maneira, con deseñar e implementar unha estrategia para avanzar cara a unha Compostela que sexa amigable coas persoas maiores, que contemple infraestructuras, como decía María Rozas, pois van máis alá da propia carteira de servicios sociais, fomentar actividades culturais, etc. Entendimos desta maneira durante o tempo que gobernou o Partido Socialista, porque impulsamos diferentes actividades nesta mesma liña, programas de envellecemento activo nos centros socioculturais ou, por exemplo, o proxecto de crear a Casa dos Maiores no ensanche no antigo local de tesourería de San Pedro de Mezonzo, pois que este goberno está a darlle continuidade. Efectivamente, pois, como aquí se dixo, no pleno de marzo de 2018
2016 se acorda a adhesión por unanimidade do noso Concello á rede de cidades amigables coas persoas maiores. 3 concellos en Galicia en total e tamén, como dixo María Rozas, pois no ano 2018 foron presentadas estas liñas estratégicas a seguir co fin de cumplir os indicadores pois que son establecidos pola OMS. Dende este grupo municipal, pois, entendendo que a proposición que se trae hoxe insta, pois, a retomar ou continuar ese traballo, pois, por coherencia e por compromiso deste grupo coas políticas de envellecemento activo, pois imos a votar a favor por entender que as necesidades, os recursos, pois, van cambiando e, polo tanto, o deseño das liñas estratégicas deben ser dinámicas e tamén implementadas. Moitísimas grazas. Grazas, señora Álvarez. Señor Berea, tería 2 minutos para esta intervención. Sí, simplemente por aclarar, porque non, polo menos a mí non me quedou completamente claro, se podería aclarar a concelleira se existe ese plan de acción trianual, que sería o seguinte paso, non? Porque entendo que si xa está a diagnose do ano 2018, se está xa tamén entregada a Organización Mundial da Saúde, por tanto, se xa existe ese plan trianual, creo que unha resposta de sí ou de non, non? Hai aquí varios docentes nesta sesión, neste pleno, non? Esta señora, podo equivocarme algunha, a señora Lueiro, a señora San Martín, Manuel César, creo que tamén é profesor Sindo tamén, creo que vou compararse cos vos alumnos, non cos peores, non? Hai que ver as cidades que si teñen presentado ese plan de acción trianual, e son varias a nivel estatal. Se outras non o fan, pois será problema deles, non? Pero creo que estamos aquí defendendo e apostando polo futuro desta cidade. Son moitas as propostas que traemos neste eido, estrategia da cidade non desexada, actuacións en materia de vivenda colaborativa, se fixo algo tamén nese eido, tamén propuxemos o voluntariado senior, bueno, moitas cuestións que están aí. E se non está ese plan de acción feito, bueno, pois, para rematar moi rapidamente, deixar algunhas ideas, non? Que poderían ser aceptadas ou non por parte do goberno, non? Como fomentar a participación das persoas maiores na cidade, combater a fenda digital, combater o edadismo, reforzar a oferta formativa e lúdica, potenciar actividades das persoas maiores nas parroquias do rural, como decía, poñer en marcha un programa de voluntariado senior, potenciar programas xerais de envellecemento activo, un plan municipal de saúde mental, apostar polos servizos de proximidade, teleasistencia básica domiciliaria, importante, acabo de mencionar tamén, o cohousing senior ou vivendas colaborativas, mellorar a accesibilidade de parques e zonas verdes, dispor de autobuses urbanos accesibles, dispor dunha rede de baños públicos, coidar as zonas verdes ou combater os problemas de seguridade de cidadás. Espero ter a unanimidade do pleno, como houve no ano 16, e poder continuar todos xuntos para conseguir ese obxectivo. Grazas, señor Berea. Ten a palabra a señora Rozas, ten 20 segundos menos. Vale, moitas grazas. Efectivamente, a diagnose que pide na súa proposta está feita no 2018, publicada e presentada e subida a noticia a página web do Concello e as liñas estratégicas tamén. Eso non quita de que é do 2018 e que comparto que precisa unha actualización. E por iso motivo é polo que vamos a votar a favor da súa proposta, porque entendemos que é necesario actualizar e renovar ese compromiso. Moitas das cuestións que está a comentar na súa segunda intervención son cuestións nas que estamos a traballar. Mencionaba na miña primeira quenda o servizo da axuda no fogar, e esa aposta clara que fixemos por ese servizo non entraba en comparacións con outras administracións, non mencionei de feito ningunha administración, pero xa que vostede fala de comparacións, pois eu teño que recordarlle ao señor Borja Berea, voceiro do Partido Popular. Cada hora de servizo do Servizo da Axuda no Fogar cóstanos o Concello de Santiago 23 euros. 23 euros é o que costa a hora que prestamos no Servizo da Axuda no Fogar. A Xunta de Galicia financia 12 euros, sí, tiña que recordalo, 12 euros na modalidade de dependencia, porque na de libre concurrencia 1 euro é algo. Levamos
moito tempo esperando que o Goberno galego cumpra o seu compromiso, o seu anuncio reiterado de incrementar a axuda financiera do Servizo de Axuda no Fogar nos concellos. Levamos moito tempo esperando nese sentido. Tamén levamos moito tempo esperando pois que actualicen o seu plan galego das persoas maiores, que rematou hai 10 anos, o da Xunta de Galicia, ou que aproben esa estrategia de soidade non desexada, que seguimos agardando que dé a luz tamén dende fai unha década. Eu, ás veces, cando lles escoito, a min gustame compararme con quen mellor fai as cousas, é evidente, pero cando escoito as súas reclamacións, peticións e demandas que traen a este pleno municipal e exigencias, gustaríame que tiveran un 10% desa asistencia, dese nivel de asistencia nas cuestións que dependen da Xunta de Galicia. Lamentablemente, pois nunca é así. Insisto que a nosa proposta, o noso voto será a favor desta proposición. Entendemos que é interesante actualizar tanto a diagnose como as liñas estratégicas que se elaboraron no Goberno de Compostela Aberta e, por outro lado, estamos traballando en liña desas accións, tanto no que ten que ver co reforzo ás persoas maiores no Servizo de Axuda no Fogar, con propostas de envellecemento activo que pusemos en marcha con a Gadea, ou remato xa ca Casa dos Maiores con aquela proposta que se iniciou no mandato do Partido Socialista e aprobamos o seu proxecto. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Álvarez, cando queira. Simplemente, pois, insistir en este voto a favor coa idea de continuar traballando. Moitas grazas. Moitas grazas. Pasamos a solo para unhas cuestións que teñan que ver única e exclusivamente con explicar a posición. Sí, para explicar a posición despois da última quenda da Concelleira de Servicios Sociais, porque, claro, neste grupo temos claro, estamos convencidos que pode dar moito máis como na súa xestión, pero tamén nestas intervencións. Eu o que lle proporía a Concelleira, se quere a presidenta desta sesión plenaria, podemos falar en xunta de portavoces e incluir un novo punto na orde do día que sexa proposicións de control a Borja Verea ou proposicións de control a Xunta de Galicia, porque todas as intervencións que se están rebatindo por parte da Concellería de Servicios Sociais únicamente fala da Xunta de Galicia. Creo que hai que ter un pouquiño máis de nivel porque estamos falando dos intereses de todos os cidadáns de Santiago. Pasamos á votación. Únicamente non, señor Verea, o que pasa que se dá por aludido. Non se interrompan, por favor. Pasamos á votación. Señor secretario, cando queira. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a creación dunha estrategia para un Santiago de Compostela amigable coas persoas maiores. Votos a favor. Unanimidade. Apróbase. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é unha proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a reordenación da Oficina de Información Municipal de Urbanismo e Vivenda, unha proposta que hai unha emenda presentada polos grupos do BNG e de Compostela Aberta. Quen a defende, señor Constella, cando queira. Muchas gracias, buenos días. Miren, son muchas las gestiones burocráticas que se realizan en España, demasiado el tiempo que se dedica a su tramitación, muy tediosos los procedimientos de la ciudadanía que ha de seguir y que por tanto muchas veces necesita ser ayudada, ¿no? La COE, de manera concreta, hablando de la normativa en materia de urbanismo, habla de una elevada densidad y complejidad que produce un alto nivel de obstáculos burocráticos y demasiadas cargas administrativas. La experiencia de nuestros vecinos es unánime cuando se trata de enjuiciar su relación con el Departamento de Urbanismo, retrasos, complejidades, criterios divergentes, etc. El Concello cuenta con una oficina de información que realiza, entre otras, las funciones de orientar e informar, registro de solicitudes y documentación, liquidación de tasas e impuestos, atención telefónica y gestión de citas. Los pocos recursos con los que cuenta esta oficina, concretamente 2 personas y un sistema mal diseñado de atención al público, que en último término traslada a los técnicos urbanísticos, de suyo ya sobrecargados por su trabajo ordinario, pues la responsabilidad de atender las consultas vecinales, pues convierte el sistema en poco eficaz, como digo, ¿no? Valorando el extraordinario trabajo que realizan todos los técnicos de esta área municipal, la mala organización y dirección política se ha traducido en que las licencias tardan de media unos 10 meses en resolverse,
que tenemos 2.000 expedientes en proceso de tramitación, que tenemos más de 1.000 expedientes de obras pendientes de resolución, o que con relación a las licencias de apertura están pendientes de informe técnico, pues 8 de obra mayor, 72 de obra menor, etcétera, etcétera. Revertir estas malas variables y mejorar la atención de nuestros vecinos hace necesario afrontar un proceso de mejora. Este proceso bien podría empezar con la reorganización de la Oficina de Información Municipal y convertirla en un verdadero servicio de mediación entre la Administración y los ciudadanos, para que más allá de ser un dispensador de citas con los técnicos de urbanismo, pues pase a ser el lugar donde de manera finalista se faciliten trámites, se resuelvan dudas y se atiendan consultas sobre gestiones urbanísticas. Sin duda, para ello, lo primero pasaría por dotarla de un mayor número de personal, no solo administrativo, sino específicamente técnico. No es tampoco una cuestión menor que sea necesario ubicar esta oficina pues en unas mejores instalaciones, y yo me atrevería a sugerir que no fuese dentro del Departamento de Urbanismo. Sin ánimo de ser exhaustivos, planteamos que la Oficina de Información cuente con una cartera de servicios que, como digo, de manera no exhaustiva, les refiero a continuación. Que pueda servir para ofrecer información general relacionada con materias que son competencia de la Concejalía de Urbanismo, que facilite información específica sobre requisitos administrativos y o técnicos necesarios, que suministre a los interesados información urbanística sobre la normativa aplicable a una finca o inmueble, que trabaje con los interesados en el chequeo y recepción de solicitudes de licencia y demás solicitudes administrativas, que tramite licencias de obras menores, que permita la consulta de expedientes en la propia oficina, que facilite copias de documentos y planos, que asesore a los vecinos en materias relacionadas con subvenciones, ayudas del Concello o de otras administraciones públicas en materia de vivienda, o que realice campañas de información sobre cuestiones urbanísticas. Me permito recordar aquí que tenemos pendiente el tema de la inspección técnica de edificios, que afecta a inmuebles con más de 50 años, que en el caso de nuestra ciudad lleva un considerable retraso, o que ofrezca orientación a los vecinos afectados por ocupaciones, problemas de convivencia vecinal o ruido. En definitiva, se trataría de prestar un servicio finalista de información completa y centralizar la búsqueda de información, de modo que no tengamos que acudir para unas cosas al consorcio, para otras a tráfico, etcétera. Esta proposición pretende sugerirles una línea de trabajo y la necesidad de implementar medidas. Desde luego, esta no ha de ser la única para poder mejorar tanto la eficacia de un departamento municipal sumido en el más completo caos, como también pues mejorar la cuestionada imagen pública, como digo, de este departamento. Por último, querría animarles a que públicamente y en relación con esta Oficina de Información Municipal de Vivienda se atrevan a asumir los siguientes compromisos que desde luego el Partido Popular hará cuando gobierne. Primero, que el tiempo medio de espera antes de ser atendidos presencialmente será en condiciones normales inferior a 15 minutos. Que se facilitará a los ciudadanos en un plazo no superior a 48 horas tras su solicitud el acceso a los expedientes administrativos para su consulta en la oficina de atención. Que se ofrecerá en un plazo no superior a 24 horas, salvo solicitudes especiales, copias de documentos integrados en expedientes administrativos relativos a procedimientos en tramitación. Que se concedan licencias urbanísticas de obra menor o autorizaciones para ocupación de vía pública dentro del plazo máximo de un mes y con carácter general en un plazo inferior a 15 días hábiles, si la documentación está completa, si no hay interrupción del procedimiento y si no se precisan informes externos. Que los informes urbanísticos con carácter general se emitirán también en un plazo máximo de un mes desde la solicitud efectuada por el ciudadano. Trabajar en esta línea es facilitar la calidad de vida de nuestros vecinos y desde luego mejorar la experiencia de relación que estos tienen con la administración local. Con relación a la enmienda que nos hacen llegar las fuerzas políticas que configuran el Gobierno, bueno, pues vamos a aceptarla, no hay inconveniente en hacerlo, toda vez que recoge casi de manera absolutamente literal nuestro texto resolutivo. Muchísimas gracias. Grazas, señor Constenla, polo PSDG-PSOE, a señora Rosón, cando queira. Moi bo día a todas e a todos. Respecto a esta proposición presentada polo Partido Popular, como non imos coincidir en que mellorar as funcións e reforzar os recursos da Oficina de Información Municipal de Urbanismo non é unha mellora que se vai a beneficiar pues, toda a cidadanía, claro que sí. E iso nos o apoiaremos sempre. Esta proposición con matices parecenos ben, non podemos máis que estar de acordo, pero compre aclarar pois, que a gran maioría dos servizos que esta proposición recolle para incorporar ao servizo
desta oficina xa se están a desenvolver e outras creo que claramente correspondenlle pois, a outros servicios municipal como pode ser a Oficina de Rehabilitación e Vivenda ou no caso de ocupacións ou convivencia veciñal, pois entendo que saben que dende tráfico, dende onde se xestionan estas ocupacións. Outra cousa é pensar ou repensar si deberían de estar en outro sitio. Non? O problema na Oficina de Urbanismo non é a carteira de servizos, senón a dotación de persoal. Temos 2 funcionarios, como vostede dixo antes, que son 2 xollas, pero que non teñen pois capacidade divina. O Departamento de Urbanismo leva moitos anos cun déficit de persoal, non só a oficina, senón tamén disciplina, licencias, rehabilitación, planeamento, cartografía que peniña, un problema que non se vai a resolver dun día para outro coa recente desaparecida taxa de reposición porque outros departamentos municipais adoecen do mesmo, o que agora lle sumamos pois que un número moi importante de funcionarios deste Concello vanse xubilar nos próximos anos e precisamente a área de urbanismo pois é un bo exemplo desa realidade futura. O problema de persoal municipal é algo sumamente complicado que precisará de procesos selectivos e reforzos nos próximos anos e con todo tamén hai que traballar en ir mellorando os canles digitais para mellorar os procesos na sede electrónica, mellorando pois, a definición dos procesos ou mellorando a capacidade de recepcionar documentación técnica que consume bastante memoria. Pensamos que é importante ter unha boa ferramenta electrónica. Creo que todos sabemos que hai moitísima xente que a día de hoxe non é capaz de solicitar e presentar documentación por sede. E tamén é necesario pois, publicitar máis esa ferramenta maravillosa que ten o Concello de Santiago, que é o Xeoportal, que ten moitísima información que xa é pública e que está disponible. En definitiva, deberíase traballar en múltiples ámbitos para mellorar a atención ao público no servicio de urbanismo, unha mellora cuantitativa en canto aos recursos, porque en canto aos servizos a prestar creo que os traballadores desta oficina, como dixemos antes, están a facer un excelente traballo ao longo destes anos. Creo que son moi cercanos á cidadanía, que únicamente pode conseguirse pois esa mellora pois reforzando o servizo con características de referencia como noutras capitais que xestionan vivenda e urbanismo pois como pode ser o País Vasco. Penso ademais que os tempos son propicios, xa que perdemos en Galicia e en Santiago pois fondos Next Generation, vai haber moitos recursos agora no presente e no futuro. Repito o que dixen antes, eliminouse a taxa de reposición, acaba de crearse unha comisaría de vivenda na Comisión Europea e anúnciase políticas para financiar parques públicos de vivenda. Santiago debe de estar preparada. Utilicen a taxa de reposición que sabemos todos que o urbanismo é unha competencia municipal, é unha que obriga a acción para non perder ninguna financiación das que van a vir. É necesario un equipo, unha estrutura forte en planificación e xestión á altura da capital de Galicia, que foi sempre o referente en Galicia. Votaremos, como non pode ser de outra maneira, a favor desta proposición. Moitas grazas. Grazas, señora Rosón. Ten a palabra o señor Lestegas, cando queira. Hola. Ben, hai un par de cuestións que dixo o representante do Partido Popular, coas que non estou de acordo. En primeiro lugar, pareceme injusto reducir o papel desta oficina a un dispensador de citas, moito máis que un dispensador de citas, como vostede mesmo recoñeceu e como a representante do Partido Socialista tamén explicou agora. E tampouco estou de acordo con que a Oficina de Información Urbanística deba estar noutro lugar e non no mesmo lugar onde están os servizos de urbanismo, por varias razóns. Primeiro, porque hai consultas que se fan no momento, se fai unha consulta a un técnico que está aí ao lado, se non estivese aí ao lado sería máis difícil de facer. E en segundo lugar, porque hai moitos expedientes que non están digitalizados.
polo menos non están todavía digitalizados. Trabállase aínda con moitos expedientes en papel, e os expedientes, se a oficina de información está nun sitio e os técnicos están noutro, os expedientes ou están nun sitio ou están noutro. E, por tanto, se quere que se poida acceder aos expedientes na oficina de información, ou acceden os que vayan á oficina de información ou acceden aos técnicos que informan os expedientes. Non, como comprenderán, eso non o comparto. Polo demais, compartimos, lóxicamente, a esencia da proposición. Propuxemos esta emenda só por dúas razóns que son moi concretas. En primeiro lugar, porque queríamos que constase no texto do acordo o nome real da oficina, a que fai referencia, tal como figura na página web municipal, que é Oficina de Información e Rexistro de Urbanismo, así se chama. En segundo lugar, porque, aínda que a maior parte das funcións que propoñen son axeitadas, compartimos a súa pertinencia, moitas delas efectivamente xa se prestan, pero non consideramos oportuno que se faiga referencia no acordo a funcións específicas, a funcións concretas que se indican na exposición de motivos da proposición, porque algunhas delas, como adiantaba tamén a representante do Partido Socialista, non son cuestións de índole urbanística, por exemplo, as ocupacións ilegais de inmobles non son unha cuestión de índole urbanística. Os problemas de convivencia veciñal, agás casos moi concretos e moi acoutados, tampouco son unha cuestión de índole urbanística. E outras delas consideramos que parten de diagnoses parcialmente incorrectas, como a que inclúe o derradeiro punto, porque nin tráfico nin o consorcio están proporcionando agora mesmo información urbanística municipal, e, por tanto, tampouco procede centralizar eso. Dado que aceptan a nosa emenda, votaremos a favor, porque, de feito, somos conscientes desta situación, desta circunstancia que fai referencia. Xa estamos traballando para ampliar os servizos que ofrece a Oficina de Información e Rexistro de Urbanismo. Esta oficina xa proporciona orientación sobre tramitación administrativa dos procedimentos e, ademais, constame que ofrece un bon servizo, unha boa atención, porque a realidade é que recibimos comentarios moi positivos das persoas usuarias, pero entendemos que se ademais proporcionase información técnica, probablemente sería necesario requirir menos subsanacións na documentación técnica durante a fase de avaliación dos proxectos. E isto reduciría significativamente o tempo de tramitación das solicitudes de licenza, que lóxicamente é unha prioridade, necesitamos avanzar nese sentido, e tamén reduciría a carga de traballo do persoal dos servizos urbanísticos, que é moi grande, como comentei noutro pleno. E isto sería moi positivo tanto para a propia administración como para os administrados, lóxicamente. Actualmente, o que temos detectado é que é habitual ter que requirir máis subsanacións das desexables, porque a documentación técnica que se presenta raramente xustifica todas as cuestións que hai que xustificar, que cada vez son máis porque a normativa de obrigado cumprimento estatal e autonómica cada vez é máis complexa. E a isto tamén contribúe o Partido Popular, ainda que pareza que pasaba por aquí, e fai alegatos contra a densidade e complexidade normativa, como a que fixo o seu representante. Non esquezamos que o procedimento para outorgar as licenzas está regulado no Regulamento da Lei do Solo de Galicia, que se aprobou por decreto da Xunta de Galicia en 2016, e se leen os artigos 353 e seguintes, teños aquí, se os queren comprobar despois, comprobarán que non é unha tramitación sinxela a que define o Regulamento da Lei do Solo de Galicia. Para que a Oficina de Información e Rexistro de Urbanismo proporcione información técnica e facilite isto do que estamos a falar, será necesario, lóxicamente, que incorpore unha persoa técnica, unha persoa con ese perfil. Haberá que estudar na próxima reorganización do persoal de que xeito podemos dotar a oficina do coñecemento técnico necesario para proporcionar este tipo de información. Non é certo o que se dixo anteriormente, non é certo o que dixo a representante do Partido Socialista, a taxa de reposición non se eliminou a taxa de reposición. De momento o único que hai é un anuncio, co cal de momento temos as mesmas limitacións que había ata agora. Nada máis, grazas. Grazas, señor Lestegas. Tempo para a réplica para o señor Constenla, cando queira. Muchas gracias de nuevo. Gracias a los dos portavoces por manifestar apoyo a esta proposición. Señor Lestegas, agradezco las sugerencias que realiza, pero mira, además van en la misma línea que yo le planteaba. Yo quería empezar diciéndole que el atasco que sufre su departamento es verdaderamente intolerable. La situación que tiene, la imagen que hay en la ciudad de cuando alguien tiene que relacionarse con su departamento es que es complicado, que es un desastre, que los plazos se alargan hasta el infinito. Bueno, la sugerencia de esta proposición que ustedes amablemente van a apoyar, bueno, pues van a trabajar en esa línea, va a trabajar en la línea de vamos a buscar soluciones técnicas, vamos a buscar soluciones que permitan afrontar, yo creo que uno de los grandes retos de su departamento, que es que no tardemos 10 meses en conseguir una licencia,
que no tardemos más de 7 en conseguir una ocupación de vía pública, o que tardemos, pues, como digo, varios años en resolver las que son un poco más complicadas. Bueno, pues verdaderamente esto es el destino de esta proposición. Usted decía algo que además yo también dije en mi intervención y que yo quiero destacar. Cuando le sugería que esta oficina asumiese más competencias, pues, y cuando le decía de manera concreta que yo entendía que era mejor que no estuviese en la zona en la que ocupan los técnicos de urbanismo, es precisamente para evitar lo que usted entendía como algo positivo, que es que el personal que va, las personas que van a buscar una información no acudan directamente a un técnico. Los técnicos han de estar centrados en lo que tienen que hacer, al menos ahora mismo, que es en eliminar esa bolsa de solicitudes de licencia. Por tanto, cada vez que un técnico tiene que parar el estudio de una licencia para atender a una persona, pues evidentemente, como digo, no está haciendo lo que tiene que hacer, porque en el fondo en ese momento es sacar adelante esos expedientes. Lo que yo planteo es que esta oficina cuente con personal técnico, claro, 1 o 2 o los que sean necesarios, y que sea una oficina de información finalista. Usted decía, y yo coincido con eso porque también lo decía en mi intervención, que si se sientan a trabajar con la gente que presenta las solicitudes de licencia, chequean con ellos pues qué documentación tienen, si está completa o no lo está, pues van a facilitar el trabajo de sus compañeros una vez que revisen los expedientes, y probablemente los técnicos tendrán, como digo, menos carga de trabajo. Por tanto, esto es algo positivo. Y el hecho de que no estén ahí, como le digo, es para evitar que, bueno, pues vamos a reservar a los técnicos y para que se puedan centrar en lo suyo, que, como digo, es en sacar adelante esos expedientes. Por tanto, bueno, pues ese era el criterio. Pueden estar ahí, pues evidentemente que estén ahí. Lo que es verdad es que yo creo que necesitaríamos un espacio más digno. Ahora mismo ocupan el espacio que tendría una telefonista y poco más. El trabajo que están haciendo estos dos trabajadores, estos dos funcionarios, es magnífico, es más allá del deber, como quien dice, ¿no? Porque evidentemente cuando subes a preguntarle algo, siempre te atienden con una cordialidad absoluta y exquisita, y la gente que va, pues evidentemente se puede quedar contenta. Lo que yo planteo es, trabaje usted en un nuevo rediseño de su departamento, como digo, para evitar esos atascos que son intolerables. Muchas gracias. Grazas, señor Constenlas. Señora Rosón, cando queira. Sí, bueno, un matiz referido ao comentario que fixo o concelleiro Iago Lestegas sobre a taxa. Xa sabemos que non está en vigor, pero estará para os orzamentos do ano 25, co cual creo que sería moi importante en que esa organización que non xa tiñamos previsto dotar de un técnico municipal que asesorara nesta oficina pois todos os temas relativos a calquera dúbida cidadán, pois xa poden vostedes empezar a traballar nese diseño futuro, non únicamente para esta oficina, senón para todo o Concello. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señora Rosón. Señor Lestegas, cando queira. Pouco máis que dicir, son consciente dos retos do meu departamento. Moitos deles son extensibles ao conxunto da administración local e de outras administracións tamén. Moitas das queixas que se reciben son similares ás que se reciben noutras administracións, pero, lóxicamente, eu teño que atender ao que teño que atender. E somos conscientes de que unha das cuestións que están dificultando a tramitación é esa necesidade de pedir tantas subsanacións, non, ou máis subsanacións as que serían desexables nos documentos. Eu estou convencido de que ter unha persoa técnica na oficina de atención ao público melloraría a documentación que se presenta. Tamén estamos traballando co Colexio de Arquitectos de Galicia nese sentido, de mellorar a información entre a administración pública e, digamos, profesionais liberais, para que tamén os proxectos se axusten máis, tendo en conta que cada vez é necesario justificar máis cuestións, porque cada vez hai máis complexidade normativa, que iso é positivo nun sentido, lóxicamente, é tamén un síntoma de modernidade, pero implica que cada vez hai que justificar máis cuestións e hai que, por tanto, verificar o cumprimento de máis cuestións. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor secretario. Pasamos á votación. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a reordenación da Oficina de Información Municipal de Urbanismo e Vivenda, coa aceptación da emenda presentada polos grupos municipais BNG e Compostela Aberta. Votos a favor. Unanimidade. Apróbase. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, unha proposición presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE sobre a apertura dun casino no Ensanche, unha proposición que ten dúas emendas, por unha parte unha do BNG e Compostela Aberta e outra do Partido Popular. Señor Guinarte, cando queira. Grazas, alcaldesa. Bos días a todos e todas. Os socialistas preocúpanos a proliferación de calquera tipo de establecementos de xogo nas nosas cidades. O xogo tense convertido nun problema, que afecta cada vez máis a xente nova,
sexan apostas de fútbol ou de outro tipo, sexan en casas de apostas ou sexan online. É evidente que as novas tecnoloxías promoven neste eido, como noutros, comportamentos cada vez máis adictivos. Dende o ámbito profesional sanitario e dende outros, advírtese que a ludopatía foi cambiando ao longo dos últimos anos, afectando de xeito crecente a persoas cada vez máis novas, e sendo o inicio temperá un factor que incrementa gravemente o risco de acabar sendo unha persoa adicta. Por eso non podemos deixar pasar a autorización dun novo casino na cidade sen levantar a voz e deixar clara a nosa posición crítica fronte á proliferación de locais de xogo, neste caso un casino, como decía, na avenida de Vilagarcía en pleno ensanche compostelán. Neste caso, ademais, chámanos a atención que nesta autorización se incumpla de maneira flagrante a distancia que marca a lei actual, a lei vixente, entre o establecemento de xogo e un centro educativo o que concorren persoas menores de idade. É certo que os promotores deste casino rexistraron a solicitude de licenza 2 días antes, o día 4 de outubro, 2 días antes da vixencia da nova lei. Unha vixencia que se retrasou, por así decirlo, 3 meses. A lei aprobouse no mes de xuño, publicouse no DOGA. É certo que establece nunha disposición final, na disposición final sétima, establece 3 meses de vacatio, ademais de outras vacatios máis longas para determinadas modificacións. Eso unido o que establece a disposición transitoria oitava, que di que as solicitudes iniciadas aplicaráselle a lei anterior e non a nova lei, fai que esa solicitude presentada 2 días antes da entrada en vigor da nova lei, pois vai a tramitarse pola lei anterior, máis permisiva, e que establecía unhas distancias sustancialmente máis curtas entre un establecemento de xogo e un centro educativo, que é o que establece a lei vixencia. Estas circunstancias que concorren neste caso xeranos dúbidas, xeran evidentes suspicacias, e por eso pedimos que dentro das súas competencias as administracións, en especial a administración municipal, encaucen este caso da maneira máis restrictiva posible. O Partido Socialista presentou no ano 22 unha proposición de lei no Parlamento de Galicia no que establecía uns requisitos moito máis exixentes para a nova apertura de establecementos de xogo. Non establecía 300 metros, como establece a nova lei, senón 850 metros entre un establecemento de xogo e un centro educativo que concorran menores, ademais de outras cuestións, como, por exemplo, a existencia dunha identificación a través de DNI digital e outras cuestións. Por tanto, a nos parecenos que non debemos deixar pasar esta oportunidade sen manifestar o noso rexeitamento á apertura desta nova casa de xogo e, ao mesmo tempo, instar ao Goberno municipal a que de forma urxente estude a posibilidade de introducir límites, requisitos ou características adicionais para a apertura de establecementos de xogo na cidade. Moitas grazas. Grazas. Ten a palabra o señor Lestegas. Hola de novo. Como saben, xa tiño comentado en varias ocasións, as licenzas urbanísticas son actos regrados e deben outorgarse ou denegarse de acordo coas previsións da legislación e do planeamento urbanísticos, como di a Lei do Solo de Galicia no seu artigo 143.1. Non hai lugar para a discrecionalidade política
na concesión ou denegación dunha licenza. Dito de outra forma, o outorgamento ou denegación dunha licenza urbanística deriva exclusivamente do cumprimento ou incumprimento da normativa aplicable e en ningún caso do gusto ou da apetencia do órgano que a outorga ou a denega. O inmoble en que se pretende instalar a sala adicional do Casino do Atlántico, no número 8 da Avenida de Vilagarcía, está clasificado como solo urbano consolidado, suxeito a ordenanza 1 do ensanche, que permite en planta baixa o uso en que se encadra esta actividade, ocio-restauración, grupo 2, locais de ocio. Por tanto, o solicitado cumpre a normativa urbanística aplicable. A Lei 3/2023, do 4 de xullo, reguladora dos xogos de Galicia, establece que lle corresponde á Administración Autonómica o outorgamento, denegación, extinción e renovación das autorizacións en materia de xogo, así como a inspección e o control das actividades relacionadas co xogo e dos establecimentos en que se practiquen. Esta lei, a Lei Reguladora dos Xogos de Galicia, publicouse no DOGA o 6 de xullo de 2023, pero non entrou en vigor ata 3 meses máis tarde, o 6 de outubro de 2023. E a lei, como dicía o representante do Partido Socialista, inclúe unha disposición transitoria oitava que di que os expedientes que se atopen en tramitación no momento da entrada en vigor desta lei rexeránse pola normativa vixente no momento de presentación da solicitude correspondente. No expediente en que a Dirección Xeral de Emerxencias e Interior da Xunta de Galicia tramitou a autorización de instalación dunha sala adicional do Casino Atlántico en Santiago de Compostela figura como data de inicio o 4 de outubro de 2023, 2 días antes da entrada en vigor da nova lei e, por tanto, aplicóuselle o que establece o Regulamento de Casinos de Xogo aprobado en 2016 acerca da distancia mínima a centros oficiais que impartan ensino regrado a menores de idade, que era de 150 metros no canto dos 300 metros que establece a nova lei, a Lei 3/2023, que se aprobou en xullo do ano pasado. En exercicio da súa competencia sectorial, o Director Xeral de Emerxencias e Interior autorizou o 13 de novembro de 2023 a instalación desta sala adicional do Casino Atlántico no número 8 da Avenida de Vilagarcía. Tamén autorizou as obras solicitadas á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia, porque o inmoble está situado no Camiño Portugués, no ámbito do Camiño Portugués, e, por tanto, é preceptiva tamén esta autorización sectorial. O Concello verificou o cumprimento da normativa urbanística e dos requisitos técnicos exixibles para garantir seguridade, tranquilidade, salubridade, pero non é competente para valorar a distancia a centros escolares. A autorización autonómica para un establecimento destas características no número 8 da Avenida de Vilagarcía, a menos de 300 metros dun instituto, non existiría se entre a publicación no DOGA da Lei Reguladora dos Xogos de Galicia e a súa entrada en vigor tivese transcorrido un prazo similar ao de calquera outra das leis que se aprobaron en Galiza ese mesmo ano. En 2023 aprobáronse 11 leis. Unha entrou en vigor ao día seguinte da súa publicación. 2 entraron en vigor aos 3 días. Outras 2 aos 15 días e outras 5 aos 20 días da súa publicación. E houve unha lei, só unha, que entrou en vigor 3 meses despois da súa publicación no DOGA, a Lei do Xogo, aínda que xa pasaran 5 anos dende que o Consello da Xunta o 22 de marzo de 2018 aprobou o Plan Anual Normativo para ese ano, para 2018, que incluía esta lei. Centrándonos no noso ámbito, no ámbito municipal, a modificación puntual do título 3º de regulación de usos do PEXOM, do Plan Xeral de Ordenación Municipal, que impulsou o PSOE no mandato anterior, foi unha oportunidade perdida para evitar a implantación deste tipo de actividades. Os establecimentos de xogo incluíronse nos usos compatibles en planta baixa na ordenanza 1 do ensanche e podíanse ter excluído. E o mesmo acontece noutras ordenanzas que permiten o uso de ocio e restauración tanto en grupo 1, restauración, como en grupo 2, locais de ocio en que se encadran os establecimentos de xogo, casinos, bingos, casas de aposto, etc., que son a ordenanza 1, a ordenanza 2, a ordenanza 3, a ordenanza 4 e a ordenanza 7. Todas estas permiten este uso en planta baixa. Era esa modificación puntual que afectaba precisamente o título que regula os usos permitidos e prohibidos en cada ordenanza unha excelente oportunidade para facer o que agora nos urxen a facer a nós. Así e todos aceptan a nosa emenda, votaremos a favor. Nada máis. Grazas, señor Lestegás, polo Partido Popular. Señor Ben, cando queira. Gracias, alcaldesa. Buenos días a todas y a todos, compañero de corporación. Bueno, la exposición de motivos de la proposición yo creo que comienza con algunos errores significativos, ¿no?, respecto a las fechas, porque la autorización es del 13 de noviembre del 23 y no de junio del año 2024. Eso en primer lugar. Y es verdad que la ley fue registrada antes de la aplicación o entrada en vigor de la nueva ley del Juego de Galicia. Pero más allá de eso, quiero empezar haciendo mención a lo que dijo el señor Lestegás, que yo coincido
bastante con lo que se ha aplicado. Aquí no estamos para decidir qué nos gusta, qué no nos gusta, qué haríamos o no haríamos. Aquí estamos para aplicar las leyes en vigor. Nuestro grupo, el Partido Popular, si con la ley en la mano pudiera decidir si el casino se instala o no, no lo instalaría. Nuestro grupo, con la ley en la mano, si pudiera decidir que si pondremos más establecimientos de juego en Santiago o no, diría no a más establecimientos de juego, pero las normas son las que son y creo que hay que cumplirlas. Señor Estegás, bien aplicado en este caso, a mi juicio, lo que usted, el entendimiento de la acción política, no tanto como cuando fue el tema de Altri, porque bueno, trae unas propuestas un tanto distintas, pero bueno, en todo caso someten ustedes hoy a la consideración de este pleno una proposición sobre un asunto que nos preocupa a todos, que es la adicción al juego, pero presentan una proposición sobre cuyo enfoque yo creo que cabe realizar algún matiz. Su iniciativa centra la gravedad del problema en la cercanía de un establecimiento de juego o un centro educativo de menores de edad, cuando en realidad los efectos devastadores que el juego puede ocasionar no se limitan solo a los menores de edad. Más aún, el establecimiento no va a ser un problema para que los menores de edad puedan entrar a él, y sí puede serlo en cambio para personas mayores de edad que pueden ser usuarias del mismo y que pueden caer en la trampa de la ludopatía. Está bien que por lo general nos preocupen más los menores de edad que los mayores de edad, pero no reconocen ustedes que en su iniciativa que los menores de edad tienen en Galicia absolutamente prohibida la entrada a establecimientos y que dichos establecimientos han de contar con personal de vigilancia y con un registro de admisión que identifique a todo aquel que pretenda acceder. No deberían omitir, entiendo yo, esta importantísima limitación vigente. Yo soy padre de los menores de edad y tengo claro que aunque quieran, a este casino o cualquier otra sala de juego de Santiago no pueden entrar mientras sean menores de edad, eso es así. Y mientras sean menores de edad no van a entrar en este tipo de establecimientos por la cuenta que le tiene a la empresa, expuesta a sanciones muy duras establecidas por la ley autonómica y porque en estos casos los poderes públicos realizan una labor de inspección y de vigilancia policial. El debate sobre las distancias que deben mantener estos establecimientos con los centros educativos está más relacionado con una cuestión de publicidad o de ejemplaridad, con la necesidad de apartar de la vista de los jóvenes recordatorios del juego oneroso, lucrativo y potencialmente adictivo. Pero sinceramente, don Sindo, es un debate estéril e insignificante el de discutir si un establecimiento debe estar a 300 o 800 metros de un centro de menores, cuando por una parte los menores pueden acceder muy fácilmente y cuando quieran a través de Internet a una serie de juegos con una facilidad bastante pasmosa, y eso sí nos debería preocupar quizá más a todos y en otros ámbitos que no es el ámbito municipal. Así las cosas, la apertura de estos centros ha de preocuparnos más por las consecuencias que pueden tener para aquellos con la posibilidad de acceder y que no son los menores. Lo ideal sería que estos centros no abriesen, pero en el marco del libre mercado de servicios de la Unión Europea no es tan sencillo prohibir actividades económicas. El legislador puede hacer lo que ha hecho, regular, limitar y dificultar la actividad, pero no puede prohibirla, porque si la prohíbe un tribunal tumbaría esta norma y estaríamos en una peor disposición. Puesto a limitar estas actividades, el legislador ofrece una importante herramienta a los concellos, herramienta a la que ustedes acertadamente se refieren a la parte resolutiva y a ella me referiré en el segundo turno. Gracias. Grazas, señor Ben. Tempo para a réplica do señor Guinarte, cando queira. Vamos a ver, efectivamente, sabemos que os menores de idade non poden entrar a estes salóns de xogo, pero vostede mesmo o dixo, a cuestión é o efecto o efecto visual e o efecto de publicidade, o efecto de poñer diante deles unha realidade que xa sabemos que tamén existe a través dos medios de comunicación e a través das redes sociales. Eu tamén fixen referencia ao xogo online, pero limitémolo no que poidamos. Eu quero recordar que hasta non fai moito tempo nos medios de comunicación ordinarios existía unha publicidade indiscriminada das apostas. En fin, se un sexa ou non aficionado ao fútbol, escoite o carrusel deportivo polas tardes, pois o escoitaba, a publicidade era prácticamente única de casas de apostas. Eso agora non pasa, porque agora solo
de 1 a 5 da mañán é posible escoitar publicidade de xogo nos medios de comunicación ordinario. Por tanto, si se pode limitar, é igual que se pode limitar esa publicidade, se pode limitar ese efecto de atracción visual. Nós non somos partidarios de prohibir, pero xa o dixen, non somos partidarios de limitar máis, excluir, por tanto, máis do ámbito visual das cidades este tipo de actividades, non? Respecto ás enmendas, nos aceptaríamos a emenda do BNG de Compostela Aberta se no inciso primeiro se suprime a partir de neste sentido cuestiona o atraso da entrada en vigor da nova lei, porque aínda que é verdad que eu dixen que levanta suspicacias esa vacatio de 3 meses, nós non somos partidarios de incluílo nun acordo do pleno dando por feito que eso, en fin, tiña un obxectivo espurio, non? A emenda do Partido Popular non a aceptaríamos porque, claro, fai referencia a moitas cuestións que son competencia da Xunta, as que ten que ver co control precisamente do acceso aos locais e da inspección desas propias actividades. Por tanto, se acepta esa emenda, se acepta esa modificación do punto 1, aceptaríamos a emenda do BNG de Compostela Aberta e, se non, votaríamos o noso texto. Grazas, señor Guinarte. Ten a palabra o señor Lestegás. Non temos inconveniente en facer esa modificación á nosa emenda, si eso é condición para que o Grupo Municipal Socialista acepte, e por tanto que podamos votar a favor. Si votei en falta na intervención do representante do Partido Popular, tendo en conta que o Partido Popular de Santiago adoita funcionar neste Concello como un delegado da Xunta de Galicia no Pazo de Raxoi, que xustificase ou que explicase a que se debeu ese período de vacatio legis de 3 meses tan pouco habitual. Fixen a comparación coas outras leis que se aprobaron en 2023, todas elas tiveron un período de vacatio legis menor aos 20 días, incluso houve 2 leis que podemos considerar leis importantes, a de ordenación e xestión integrada do litoral de Galicia, 20 días naturais, a lei do patrimonio da Comunidade Autónoma de Galicia, 20 días naturais tamén, por non falar de outras leis anteriores, por exemplo, por centrarnos no ámbito urbanístico, Lei de Rehabilitación e Regeneración e Renovación Urbanas de 2019, unha lei importante, entrou en vigor aos 20 días da súa publicación. A Lei de Ordenación do Territorio de Galicia de 2021 entrou en vigor ao mes da súa publicación. A Lei do Solo de Galicia, unha das leis máis importantes que ten este país, entrou en vigor tamén ao mes da súa publicación. Que xustifica un período de vacatio legis de 3 meses para unha lei destas características, non? Como dixen antes, a autorización autonómica para un establecimiento desas características non existiría sen un período de vacatio legis de 3 meses, non? Entendo que haberá algunha razón, a min gustaríame saber cal é a razón pola que se aprobou esta lei con este período de vacatio legis. Gracias. Señor Ben, cando queira. Sí, gracias, alcaldesa. Bueno, solo decir una cuestión, la ley electoral entró en vigor de forma inmediata y fue recurrida por el Gobierno del Estado, cosa que esta ley no tuvo ningún otro recurso de ningún tipo una vez fue aprobada en el Parlamento de Galicia. Pero más allá de esto, decirles que la parte resolutiva consta de 3 aspectos, ¿no? Por una parte, en el punto primero se incluye la tradicional culpabilización de la Xunta de Galicia, o pellizquito de monja, como quieran decir, a veces pellizcazo en este caso. Bueno, ahí está la cosa, dando a entender que la Xunta ha permitido alegremente la apertura de este establecimiento, cosa que no es cierta. Es triste que les tenga que recordar, y antes hacía mención el señor Lestegás una vez más, que en un Estado de Derecho las licencias son actos reglados y que se conceden o no se conceden en función de que el solicitante cumpla las condiciones legales, y por eso no cabe hacer ningún reproche al acto administrativo de apertura que puede otorgar la Xunta o el Concello, pues en estos establecimientos están sometidos a una doble intervención o licencia. Por otra parte, en el mismo punto primero, pretenden ustedes que un órgano de gobierno, como es el Pleno, exprese el rechazo a la apertura de un establecimiento cuya licencia tiene que resolver el Gobierno municipal conforme a criterios objetivos. Les recuerdo que ustedes, durante su etapa de gobierno, señores del PSOE, criticaron este tipo de resoluciones ajenas a la ley y a la competencia del Pleno. Y por último, en el punto segundo, lo más importante y con lo que sí estamos de acuerdo, instan ustedes al Gobierno local a hacer uso de la posibilidad que le otorga el legislador autonómico a los concellos establecer, conforme a sus competencias urbanísticas, límites a la apertura
de nuevos negocios en zonas especialmente saturadas. Lo que sucede, señor Guinarte, es que esta posibilidad ya existe desde el año 2017, cuando se inició este proceso. Estaba ya contemplada en la Ley de Espectáculos Públicos y Actividades Recreativas de Galicia. Ustedes pudieron haber hecho uso de ella, o incluso al anterior gobierno a ustedes. La pregunta es, ¿lo hicieron? Parece que no, de tal manera que si ahora en la Avenida de García abre un establecimiento de apuesta, será en buena medida por la pasividad de los gobiernos que han estado en Santiago desde el año 2017. La urgencia, la rapidez, la premura que tuvieron para actuar con el tema de las BUTS, evidentemente, este tema se podía haber resuelto exactamente igual y a ustedes 6 seguramente les traería consecuencias distintas a las que están pasando en este momento. Esta cuestión la pudieron haber resuelto ustedes en su anterior gobierno y los anteriores a ustedes iniciar los procedimientos también para que este casino no se instalara en Santiago de Compostela. Desde luego, que no tiene nada que ver con esto, a nivel legal, a nivel normativo, a nivel de voluntad, es el Partido Popular que de forma clara manifestamos que nuestro gusto, o si por nosotros fuera, este establecimiento no se abriría. Pero la ley contempla esa posibilidad y por encima de la ley no está nada ni está nadie, porque si no, no estaríamos en un Estado de Derecho. Nada más y muchas gracias. Gracias, señor Ben. Alcaldesa, si me permite, entendo que se solicita ou se interesaría a votación por puntos, e que o Partido Popular votaría a favor do punto 2. Solicitamos entonces a votación por puntos. De acordo. Entón, formularíase neste caso a proposta de votación tendo en conta pois esa sustitución dos acordos onde sobre o texto da emenda presentada polo BNG e Compostela Aberta eliminaríase a última parte da emenda, neste sentido de cuestión o atraso da entrada en vigor da nova lei do xogo de Galicia desde a súa publicación no DOGA, e ese eliminaríase e quedaría outra parte para votar como primeiro punto e logo un segundo punto de instar ao Goberno Municipal de Santiago a que estude a posibilidade de introducir límites para a apertura de establecementos de xogo na nosa cidade e proceda a votación cando queira, señor secretario. Ben, votación entón, proposición presentada polo Grupo Municipal PSDG-PSOE sobre a apertura dun casino no Ensanche. Votación ao punto primeiro. Votos a favor. Grupos municipais, PSOE, BNG e Compostela Aberta. Votos en contra. Non hai abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase o punto primeiro. Vamos agora co punto segundo. Votos a favor. Unanimidade, apróbase tamén. Ben, o seguinte punto é a toma en coñecemento das resolucións de alcaldía, das concellerías delegadas e de actas de xunta do goberno local, queda dada conta, e facemos agora un descanso de 30 minutos, volvemos ás 12:45. A señora Rosón. Será a interpeladora que o desinterpele ou a desinterpeladora será? Pero podemos evitar facer a interpelación. Ben, pois damos... Falta Xan, chama a Xan, pero... Pero imos comezando, que Xan é xinto, sí. Imos dar comezo á segunda parte desta sesión, neste caso, co capítulo de interrogos, preguntas e interpelacións, a comezar polas interpelacións, a formulada polo PSDG-PSOE sobre a declaración de zona de mercado residencial tensionado. Ten 5 minutos a señora Rosón, cando queira. Moi bo día de novo a todas e a todos. De novo, pois falamos neste pleno sobre a problemática da vivenda na nosa cidade. E digo de novo porque dende que comezou este mandato o Grupo Socialista pois leva presentada numerosas iniciativas para impulsar e fomentar solucións reais e efectivas a través de novos instrumentos no ámbito da administración local que posibiliten pois acadar solucións sobre a problemática do acceso á vivenda. Dende o rexistro de soares, pasando pola recuperación da empresa municipal de vivenda de solo
e como non coa regulación das vivendas de uso turístico. Para o Grupo Socialista, a cuestión da vivenda non é un tema circunstancial, é unha cuestión esencial nas nosas políticas. Hoxe, os socialistas queremos preguntarlle ao Goberno cales foron os avances feitos dende que no pasado pleno ordinario do mes de xaneiro esta corporación aprobara unha proposición socialista para impulsar a declaración de Santiago de Compostela como zona de mercado residencial tensionado. Queremos coñecer os avances acadados nesta cuestión tan sensible e de tan necesaria ausencia ao longo destes longos 6 meses. Quizáis a resposta máis rápida sobre esta cuestión a podemos ler o pasado domingo nun medio de comunicación onde o Goberno anunciou que a principios do mes de xullo, deste mes de xullo, formalizará un contrato menor coa Fundación Universidade da Coruña para elaborar un estudo de diagnose da situación do mercado residencial. Un contrato asinado o día despois de que esta concelleira que lles fala anunciara públicamente esta interpelación. É unha casualidade? Pois non o sei. O que si sei é que está sendo unha constante que ao albor de calquera iniciativa presentada polos socialistas o Goberno ofre unha especie de estimulación que faino espertar do seu letargo e busca solucións improvisadas ás nosas demandas en menos de 24 horas. Pero a pesar desta resposta a través dos medios de comunicación, o noso grupo segue a ter as súas inquedanzas sobre o impulso desta declaración. Non creemos que o Goberno en 6 meses tan só formalizase un contrato menor fai escasamente 2 semanas, non? Cando un analiza a disposición adicional 24ª da Lei de Vivenda de Galiza, pódese comprobar toda unha serie de requisitos que os concellos teñen que cumprir para a presentación da solicitude de declaración. Unha mesa sectorial, aqueles municipios que pretendan levar a cabo esta declaración deben de constituir unha mesa sectorial con colexios profesionais, axentes da propiedade inmobiliaria e promotores de vivenda, presentar as actas desa mesa sectorial, o acordo do órgano municipal competente, unha xustificación das deficiencias do mercado inmobiliario do municipio, así como un proxecto dun plan coas medidas correctoras que se consideren oportunas. É certo que a cuestión da declaración de Santiago de Compostela como zona de mercado residencial tensionado non pode nin é un problema exclusivo da administración local. Nesta cuestión é obvio que quen tiña que estar a impulsar todos estes procesos é a administración competente en materia de vivenda, é dicir, a Xunta de Galicia. Unha xunta que, como xa é habitual, semella volver a transferir a responsabilidade aos concellos. Sendo estes os que teñen que impulsar e motivar a declaración e aplicación de zona residencial tensionada cunhas exixencias moi superiores e moi a maiores das recollidas na lei estatal, o que parece querer dificultar esa tramitación, como se o problema da vivenda en Galicia non fora con eles, o IGUS nin está nin se espera. O noso entender é importante saber cal é o papel da Xunta de Galicia en todo este proceso, se está a facilitar ou máis ben está a obstaculizar que en Galicia existan concellos que poidan levar a cabo esta declaración. Por iso, nesta interpelación, animo ao concelleiro de Urbanismo a que nos fale do papel da Xunta nestes meses. Recentemente, Cataluña volveu a declarar unha nova zona de mercado residencial tensionado en 131 concellos que se unen aos 140 que foron declarados o ano pasado. Rematou o tempo. Sigo... Desconto yo. Sí, unha parte moi importante destes concellos están gobernados polo Partido Socialista, é dicir, hoxe en Cataluña o 30% dos concellos aplícase o tope nos alugueres que prevé a Lei Estatal de Vivenda. Hoxe en Cataluña existen 271 concellos onde se está a aplicar ou aplicarase un plan específico para a corrección
dos desequilibrios no mercado residencial. Falamos de medidas como a ampliación do parque público de vivenda para o aluguer social, a cesión do solo público para a promoción de vivenda protexida, bonificación dos tipos de interese para a financiación de vivendas, axudas para o aluguer mozo, para persoas maiores e novas familias ou, por exemplo, garantir aos propietarios o cobro do arrendamento. Un largo etcétera, unha realidade que pode acontecer ali, pero que parece non existir en Galicia. En definitiva, dúas realidades que volven a poñer relevancia que é necesario impulsar con urxencia a tramitación desta declaración. O Goberno local, coa maioría necesaria neste pleno para apoiar esta actuación, así como unha preocupación cada día maior da veciñanza da nosa cidade que reclama ás administracións públicas solucións decididas para arranxar o problema da vivenda na nosa cidade. Por todo isto, pois, xa non a repito porque consumiría definitivamente o meu tempo, pois presentamos esta interpelación con unha serie de preguntas que me gustaría que o concelleiro de Urbanismo explique, fundamentalmente que nos fale dos avances acadados nesta cuestión e que responda a estas preguntas. Nada máis e moitas gracias. Quédalle 1 minuto e 10 segundos para a réplica. Ten a palabra agora o señor Lestegás, cando queira. Cando Mercedes Rosón era concelleira de Urbanismo, os contratos non se tramitaban en menos de 24 horas, tampouco os contratos menores, e asegurolle que iso sigue sendo así. Como dixemos en varias ocasións, estamos a favor da regulación do prezo do alugueiro e consideramos que a declaración de zonas de mercado residencial tensionado pode ser útil para mellorar as condicións de acceso á vivenda nesta e noutras cidades. A Lei polo Dereito á Vivenda, que creou esta ferramenta, modificando a Lei de Arrendamentos Urbanos, a LAU, é necesaria, é útil, pero ten eivas que hai que corrixir, como demostra a experiencia recente de outros territorios. Falaba a representante do Partido Socialista de Cataluña, poderemos falar de Cataluña. Falouse moito nos últimos meses dos arrendamentos de tempada. E gustaríame dedicarlle uns minutos desta intervención a unha problemática que creo que é importante coñecer, en la que as organizacións de inquilinos están a poñer o foco. A regulación do prezo do alugueiro que está prevista na Lei polo Dereito á Vivenda non se lles aplica aos arrendamentos de predios urbanos por tempada. Aplícaselles aos contratos denominados de arrendamento de vivenda que define o artigo 2 da LAU, da Lei de Arrendamentos Urbanos, pero non se lles aplica aos de tempada que están previstos no artigo 3 que define os denominados arrendamentos para uso distinto do de vivenda. O PSOE non quixo no seu momento incluir esta modalidade na protección e na contención de rendas previstas no artigo 17.6 e 17.7 da LAU para inmobles situados en zonas de mercado residencial tensionado, e non quixo facelo a pesar de que as organizacións de inquilinos alertaron da importancia de incluir os arrendamentos de tempada na regulación de prezos. Nós tamén seguimos o que pasa noutros territorios, tamén seguimos o que pasa en Cataluña, concretamente tras a declaración de zonas de mercado residencial tensionado, e queremos evitar que aquí poida acontecer o que aconteceu ali, onde o arrendamento de tempada se está usando en non poucos casos, e aínda en fraude de lei, para sortear a regulación de prezos prevista na Lei polo Dereito á Vivenda. Por iso consideramos conveniente, razoable e prudente agardar a que o Goberno Central complete a regulación do prezo do alugueiro, incorporando tamén a ela o arrendamento de tempada, porque agora mesmo son unha fenda na Lei polo Dereito á Vivenda, unha fenda que teñen que pechar en Madrid. A Xunta, lóxicamente, non vai abordar esta problemática, como si tentou abordar a Generalitat de Cataluña, sen éxito porque non contou co apoio do PSC nin de Junts, xa que falamos de Cataluña. De feito, a disposición adicional quinta da Lei polo Dereito á Vivenda di que, no prazo de 6 meses dende a entrada en vigor da lei, constituirase un grupo de traballo para avanzar nunha proposta normativa de regulación dos contratos de arrendamento para uso distinto do de vivenda a que se refire o artigo 3 da LAU, da Lei de Arrendamentos Urbanos, e en particular dos contratos de arrendamento celebrados por tempada sobre predios urbanos de uso vivenda. A lei entrou en vigor o 26 de maio de 2023 e o grupo de traballo constituíuse o 22 de decembro, 7 meses despois. O pasado 3 de xullo, a ministra de Vivenda anunciaba, a bombo e platillo, hai que dicir, a intención do Goberno de implementar dúas medidas. Unha delas, obrigar a que nos contratos de arrendamento de tempada se acredite e xustifique a causa da súa temporalidade. Outra delas, modificar a Lei de Propiedade Horizontal para que o alugueiro turístico, que está excluído da aplicación da LAU, moi importante, deba ser autorizado polas comunidades de veciños con maiorías de 3/5 partes.
Pero estas medidas anunciadas pola ministra non son innovadoras, porque a xustiza xa se ten pronunciado sobre a obrigatoriedade de acreditar e xustificar a causa ou finalidade da temporalidade nos arrendamentos de tempada e tamén se ten pronunciado sobre a capacidade das comunidades de veciños para prohibiren o alugueiro turístico das vivendas porque é unha actividade económica. De feito, con base nesta xurisprudencia, incorporamos xa ambas as dúas cuestións na ordenanza que regula a comunicación previa dos usos do hospedaxe asimilados á vivenda que votamos aquí mesmo o 24 de xuño, cando dicimos que Santiago de Compostela está na vanguarda nesta materia, non é un falar. O que o Goberno Central ten que facer en relación cos arrendamentos de tempada é o que piden os sindicatos de inquilinos, que o 27 de xuño presentaron no Congreso dos Deputados, co apoio de Sumar, Podemos, Esquerra Republicana de Cataluña, EH Bildu e o BNG, unha proposición de lei, que teño aquí, para modificar a LAU e incluir os arrendamentos de tempada e tamén o alugueiro de cuartos, por certo, outra cuestión importante, no artigo 2 da LAU para que se lles aplique tamén a esas modalidades a protección establecida no artigo 17. Está ben que se poidan facer contratos curtos, cando seña realmente necesario, cando seña realmente xustificado, pero os dereitos dos inquilinos deben ser os mesmos en calquera modalidade para impedir abusos e fraudes. A proposición de lei votarase no Congreso dos Deputados no outono e espero que o PSOE esteña á altura. De feito, gustaríame saber que opina o PSOE de Santiago sobre esta iniciativa. Apoia ampliar a regulación de prezos e as garantías previstas na Lei por Dereito á Vivenda aos arrendamentos de tempada, como propoñen as organizacións de inquilinos? En calquera caso, non agardamos de brazos cruzados a que se resolva a problemática dos arrendamentos de tempada, porque estamos avanzando, como anunciamos. O Grupo de Estudos Territoriais da Universidade da Coruña está realizando un estudo con todo o que a Xunta de Galicia exixe para, cando proceda, solicitar a declaración do noso municipio como zona de mercado residencial tensionado, aínda que esta documentación debería preparala a propia Xunta, como teño explicado en anteriores ocasións. Esta semana mantivemos unha xuntanza co Grupo de Estudos Territoriais que nos mostrou resultados preliminares e provisionais do seu estudo que mostran que o que máis tensiona o mercado residencial de Santiago de Compostela é o arrendamento e que o indicador dos previstos no artigo 18 da Lei por Dereito á Vivenda que mostra resultados máis alarmantes é a variación acumulada do prezo do alugueiro entre 2018 e 2023. Os resultados que temos deste estudo son aínda preliminares e provisionais, pero son moi útiles e ilustrativos, confirman, cuantifican e matizan algunhas tendencias evidentes, pero tamén revelan algúns fenómenos que non nos son tanto e que son interesantes. Estamos, por tanto, a dar os pasos necesarios para solicitar a declaración do noso municipio como zona de mercado residencial tensionado, sendo conscientes dos elementos positivos, pero tamén das eivas que ten a Lei por Dereito á Vivenda que é necesario corrixir tendo en conta a experiencia recente de outros territorios. O Congreso dos Deputados terá a oportunidade de facelo cando se vote a proposición de lei impulsada polos sindicatos de inquilinos. Grazas. Grazas, señor Lestegas. Un minuto 10 segundos, señora Rosán, cando queira. Bueno, eu creo que todos son excusas para facer pouco. Eu perfectamente o que leva a tramitar un expediente de un contrato menor, señor Lestegas, pero pasaron 6 meses, Pasaron 6 meses de que en este pleno houve un compromiso de empezar a traballar nesa declaración de zona tensionada. Non creo que exista outra cidade nen outro municipio en todo o territorio español que este máis tensionado que Santiago de Compostela. Creo que podemos coincidir en esta premisa porque é incuestionable. De feito, o Observatorio da Vivenda de Galicia, do que eu formei parte durante un tempo representando a Federación Galega de Municipios, nun primeiro borrador así o expresaba cun plano do Concello de Santiago casi en color vermello, exceptuando unhas parroquias do norte do Concello, o resto estaba en color vermello. Dende logo as preguntas aquí as facemos nós, supoño que saberá o que é unha interpelación. Rematou o seu tempo, señora Rosón. En todo caso, creemos que é absolutamente compatible facer ou tramitar un contrato menor con ir poñendo en marcha esa mesa importantísima e determinante que marca o IGUS para poder ir adiantando o traballo sin esperar a outros. Nada máis e moitas gracias. Tempo para a súa réplica, señor Lestegas, cando queira. Como dixen, o Grupo de Estudos Territoriais da Universidade da Coruña está elaborando unha diagnose da situación do mercado residencial tensionado.
da situación do mercado residencial en Santiago de Compostela, que servirá para identificar zonas de mercado residencial tensionado, de acordo co que está previsto no artigo 18 da Lei por Dereito a Vivenda, pero que tamén vai servir para fundamentar outras políticas públicas que poida implementar esta administración en materia de vivenda. Estáse estudando a distribución espacial da poboación e dos fogares, a súa estrutura e dinámica, o prezo medio de compra, o prezo medio de alugueiro en cada zona da cidade por seccións tensais, e tamén a carga media do custo da vivenda, tanto en termos de hipoteca como en termos de alugueiro, que, como dicía, parece ser que en termos de alugueiro é o que está tensionando máis o mercado residencial, e tamén se están estudando os fenómenos de segregación socioespacial que poidan existir no noso municipio. Como dicía, isto servirá para solicitar no seu momento a declaración á Xunta de Galicia como zona de mercado residencial tensionado, pero tamén, insisto, para fundamentar outras políticas públicas que poidamos implementar para mellorar as condicións de acceso á vivenda, que, como saben, é un dos nosos obxectivos. E, por tanto, o estudo non abrangue únicamente as cuestións que exixe a Xunta de Galicia, que tiña que estudar a propia Xunta de Galicia, é certo, pero que nos asumimos facer, sino tamén outros elementos relevantes para facer unha diagnose ampla que nos resulte útil para deseñar boas políticas públicas. A documentación que a Xunta nos exixe, por tanto, está en elaboración, e convocaremos a mesa sectorial, que é un requisito inventado pola Xunta para dificultar aínda máis un procedimento que xa é complicado, cando se regulen satisfactoriamente os arrendamentos de tempada para evitar que continúen a ser unha fenda na lei polo dereito á vivenda, como dicía. En todo caso, como dicía, os maiores problemas parece que non están na compra-venda, sino no alugueiro, como moita xente percibe, que justamente afecta ás persoas con menor renda e, por tanto, é un problema significativo. Ademais, a Lei por Dereito á Vivenda exixe para identificar zonas de mercado residencial tensionado que se cuantifiquen indicadores específicos que non se poden valorar íntegramente con datos oficiais. E, por tanto, a análise que hai que facer ten unha complexidade metodolóxica importante, sobre todo no relativo justamente ao prezo do alugueiro, que parece ser a cuestión máis conflitiva. É necesario elaborar unha metodoloxía ad hoc para valorar eses indicadores que establece o artigo 18 da Lei por Dereito á Vivenda. Ademais, os indicadores que define a lei non valoran cuestións relativas á oferta de vivenda, nin dende a perspectiva cuantitativa, nin cualitativa. E as cuestións relativas á oferta, tanto en cantidade como en calidade, son moi relevantes no noso municipio, como todo o mundo sabe. Son dúas cuestións ademais nas que ten moito impacto o uso turístico do parque residencial, que é un fenómeno de especial importancia no noso municipio. Nada máis, iremos dando conta de máis avances. Grazas. Grazas. Pasamos daquela ao capítulo de rogos. O primeiro formulado polo PSDG-PSOE relativo ao ámbito de Rial de Conxo, Volta do Castro e a Rocha. Señor Muiños, espere que poña o tempo. Pero, bueno, pode ir empezando se quere que... Bos días de novo. Pois, a principios do mes de xullo mantivemos unha xuntanza ca Asociación de Veciños de Volta do Castro. Aí nos informaron de distintas necesidades do barrio, que xa trouxemos tamén pois, por parte do Partido Popular pois, aquí diferentes veces este pleno, e nos insistiron na necesidade pois, de arranxar de un asfaltado en quente en distintas rúas pois, da zona. Tamén nos trasladaron que a rotonda da rotonda de Poza Real de Arriba estaba sin desbrozar, de hai tempo, se hace unha falta de mantemento pois apreciable. Aproveitamos, tamén fixemos unha visita pola Rocha, as veciñas e veciños pois tanto se están a queixar de canto rúa de Churruchao como rúa de Piñeiro están abandonadas, necesitan pois ese rebacheo, sobre todo esa limpeza de cunetas. O que fai se non se limpan as cunetas é que pois afecte sobre todo pois o asfaltado, e tamén nos falaron pois a falta de mantemento pois no propio aparcamento do Castelo da Rocha, non? De aí que presentemos este rogo para que se den esas instruccións pois oportunas para que se realicen estas actuacións, que algunhas son de levantar pois o teléfono e dar orde de que se faga. Grazas. Grazas. Ten a palabra o señor Domínguez. Bo día de novo. Nada, tal e como expuxemos no pleno anterior, pois estamos traballando para realizar unha diagnose integral no ámbito que se menciona neste rogo, non? Desde o Servizo de Proxectos e Obras encargamos a redacción dun anteproxecto para estudar as necesidades destas rúas. Sen unha correcta planificación dos traballos non se poderá dar solución a todas as necesidades. Non se trata únicamente de asfaltar de novo en quente. Compre renovar e soterrar as instalacións urbanas,
así como a construción de beirarrúas ou outras solucións onde non existe espazo disponible, como na ponte da Rocha, que cumpran a normativa en materia de accesibilidade para crear itinerarios peonís seguros. Aínda así, estánse a facer realizando os traballos de mantemento como corresponden. Mentras non se executa unha actuación completa, realizaránse as obras de reparación necesarias para garantir as condicións de seguridade a través de rebacheo e mantemento de firmes. Por outro lado, deronse as instruccións para rarear e non rozar a rotonda da Poza Real de Arriba, que, por certo, pois, foi renovada a principio deste ano, despois de 25 anos sin intervención ninguna, e a xardinada, pois fai escasamente uns meses, polo que digo, o que necesita é rarear algunhas ervas. E por outro lado, pois actuarase en breve, pois estes días está previsto actuar na rúa Churruchao, reparando eses panos de firme que están en mal estado, que están fundidos. E por outro lado, pois na rúa do Piñeiro está previsto actuar cando se remate a execución do proxecto de restauración do entorno dos ríos Sar, Sarela, Vilar. E, por último, pois o aparcamento do Castelo da Rocha foi rozado, pois fai escasamente un mes. En calqueira caso, demos indicacións para repasalo de novo. Grazas. Pasamos ao segundo dos rogos, tamén formulado polo PSDG-PSOE, relativo á necesidade de poda e limpeza na costa de Santa Isabel, reparación de muro na dársena de Xoán 23 e limpeza da praza Iqbal Masi. Señora Castro, cando queira. Moitas grazas, señora alcaldesa, e bo día, compañeiras e compañeiros de corporación. Ben, eu creo que o mellor vai ser que no vindeiro pleno, desde o Grupo Municipal Socialista, pois o mellor propoñemos a modificación do regulamento para poder crear máis rogos, porque ao final eu penso que é o máis efectivo e ademais aforraríamos moitísimo tempo. Incluso o mellor nin facía falta traelos ao pleno, porque ao facelos públicos parece que é a única maneira de que vostedes atendan as necesidades das veciñas e dos veciños de Santiago. Quero lembrar, pasou en febreiro, cando lles pedimos axilidade para a recepción do Parque Infantil de Roxos, e recepcionaron uns días. Pasou en marzo, co asfaltado da Rúa Lisboa. Reclamámolo e en 2 días se anunciaron o comenzo das obras. Pero pasou tamén en xuño, o mes pasado. Coa varanda da Praza de San Clemente foi registrar o robo e arranxaron antes de chegar ao pleno. Ou os contenedores da Praza de Abastos, que foron sustituídos porque estaban vandalizados. Hoxe traemos o arranxo da Rúa Varsovia. E milagre, un día despois de que reclamásemos públicamente, pois vostedes anuncian xa unha actuación. Ou a poda e a limpeza na costa de Santa Isabel. Foi subir un chío con un par de imaxes do estado no que se atopaba esta rúa, e é verdade que coa mellor das dilixencias dispuxéronse a arranxalo. E, por suposto, para a reparación do muro tamén da dársena de Xoán 23, que se está a desprender, tamén foron moi rápidos, porque o día seguinte mandaron a inspeccionar a zona despois de que nos mandásemos unha nota de prensa. A única dúbida que me queda é saber se vostedes fixeron isto porque lles preocupan realmente estas pequenas cousas, estes pequenos problemas do día a día, ou simplemente preocúpalles que saiga nos medios de comunicación. Bueno, entonces, como teño dúbidas, ímolo comprobar no seguinte pleno cos rogos e ao mellor, señora alcaldesa, pois podemos ver de ampliar este capítulo, non sei que di. Gracias. Pasamos a resposta que lle vai dar o señor Domínguez cando queira. Bo día de novo. Evidentemente, as programacións de determinadas obras non se fan en 24 horas, senón que veñen precedidas de moito traballo. Algunha pode coincidir no tempo. En calqueira caso, tal e como se fala se comenta no rogo, hai unha árbore que medrou entre a fachada transventilada da dársena de Xoán 23, se provocou danos puntuais nas pezas de remate da fachada. A árbore non enraizou no muro, senón que nace da terra que hai entre o muro e esta fachada transventilada. E medra pegada por dentro, invadindo a cámara da fachada e causando desperfectos ao engrosarse. Pero, si ben é certo que valamos a situación en canto tivemos coñecemento, parece ser
polo que din os veciños que esta situación foi denunciada fai máis de 2 anos. Eu non tiña constancia, pero bueno, a árbore non medrou de un día para outro. O que si fixemos foi pedir un informe técnico para planificar os traballos de reparación, colocouse un perímetro de seguridade, como xa dixen, e procederase a retirar a árbore, despois a valorar os desperfectos no acabado da fachada, recolocación de pezas de granito e en coordinación con Tusa, que quen leva a dársena. Por outro lado, o Servicio de Parques e Xardíns fará a supervisión e onde sexa preciso pois a poda das árbores na rúa da costa de Santa Isabel, do mesmo xeito que se está facendo en outros moitos puntos da cidade, segundo o criterio técnico e atendendo a peticións da veciñanza por diferentes canles, como pode ser a liña verde. Do mesmo xeito, tamén se lle trasladou á empresa concesionaria do Servizo de Limpeza Viaria pois a orde de reforzar os labores de limpeza na praza de Iqbal Masif. En calqueira caso, reiteramos o compromiso deste goberno con mantemento do espazo público e calqueira deficiencia que poida presentar puntualmente. Ben, rematado o capítulo de rogos, pasamos ao capítulo de preguntas. A primeira é formulada polo Partido Popular sobre limpeza e acondicionamento da finca municipal na rúa Fonte de Concheiros. Quen a defende, señora Otero, cando queira. Bo día a todos e todas. Ben, os veciños dos números 9, 11 e 13 da rúa da Fonte dos Concheiros trasladáronnos a súa preocupación polo estado no que se encontra a finca municipal que linda pola parte traseira coas súas vivendas. A verdade é que pensei que non habería que preguntar xa por este tema, porque, como ven sendo habitual, e comentaba tamén a compañeira do Partido Socialista, unha vez nos registramos unha pregunta como esta, vostedes van e limpan a finca. Pero onte pasei por ali, eu non tiven tanta sorte, Mila, porque a finca continúa no mesmo estado. E iso que a propia alcaldesa advertiu de que van estar encima dos veciños e veciñas que non manteñan en adecuadas condicións as súas fincas. O espazo polo que preguntamos acumula unha significativa cantidade de maleza, a cal invade xa propiedades privadas adxacentes, o que xera situacións de insalubridade ao facilitar o acceso ás vivendas de insectos e outros animais. Ademais, a vegetación descontrolada cobre canalizacións de gas, o que preocupa especialmente os veciños, pois poderían xerarse situacións de perigo no caso de producirse algunha fuga ou incendio. Neste barrio, e lindando coa mencionada finca, existe un aparcamento gratuito que é claramente insuficiente, pois os veciños da zona utilizan o espazo ao que me refiro como aparcamento improvisado, a pesares de que non se encontra en axeitadas condicións, debido, como digo, aos problemas de estacionamento que hai no barrio. O goberno local, ao igual que exixe o conxunto dos veciños, ten a obriga de manter as súas fincas en condicións axeitadas para previr incendios ou, como neste caso, situacións de falta de salubridade para a veciñanza. Ademais, en casos como este, resultaría interesante que se estudasen outros usos do chan municipal para facer un uso máis eficiente do mesmo e contribuir, por exemplo, a paliar en parte o problema de estacionamento que padece o conxunto da cidade. É por isto que queremos preguntarlles: vai o goberno local a cumprir coas súas obrigas e levar a cabo a limpeza das fincas propiedade do Concello, entre elas a cita na rúa Fonte dos Concheiros, e estudar o posible uso desta como un aparcadoiro disuasorio? Grazas, señor Otero. Contesta o señor Domínguez. Concordamos en que o Concello debe manter as súas fincas, e así o fai, en condicións de salubridade e que non xeren situacións de inseguridade. A finca a que se fai referencia non é un aparcamento, aínda que, segundo a pregunta do Partido Popular, algunhas persoas o utilicen con este fin e así o fan desde fai tempo. Será rozada en calqueira caso e as árbores podaránse seguindo os criterios técnicos. Está previsto facelo, pero non se dispuxo por outras prioridades de tempo material. Polas condicións específicas da parcela, compre empregar maquinaria específica e coordinar co Departamento de Obras e Xardíns do Concello. Por outro lado, esta parcela ten unha cualificación urbanística de reserva de equipamento RE4 e, como dixen, non está condicionada po estacionamento de vehículos, inda que se use. O Concello ten tramitado cambios de uso de equipamento a estacionamento en certas parcelas municipais, como a situada a carón do Centro de Saúde de Conxo ou a situada no bordo de Santa Marta, pero sempre con carácter provisional, e tendo en conta que non é o destino que o planeamento urbanístico lle asigna a eses terreos. Non teríamos inconveniente en permitir o estacionamento en superficie acondicionando a parcela mencionada,
Este uso tería sempre un carácter provisional, sempre que o horizonte a curto ou medio prazo sexa materializar o uso de equipamento previsto polo planeamento urbanístico para esta parcela. Estudaremos esta proposta, tendo en conta que deberá ser valorada técnicamente a súa viabilidade e que deberemos contar coa disponibilidade orzamentaria para poder executar esas actuacións. Moitas grazas. Non sei se quere comentar algo a señora Otero. Non? Vale, pois pasamos á segunda das preguntas, formulada tamén polo Partido Popular, sobre a plantación de árbores en diversas rúas da cidade. Señora Baleato, cando queira. Bo día. Somos conscientes de que son moitas as necesidades e poucos os recursos. Iso non cabe dúbida. Pero non por iso podemos deixar de poñer sobre a mesa unha demanda máis, porque lamento dicirlles que Santiago está a monte. Xa en varias ocasións comentamos neste órgano municipal a necesidade de podar, acaba de falarse, a necesidade de limpar as beirarrúas porque están invadidas de maleza, pero agora traemos diante deste pleno outra cuestión máis, a necesidade de recortar, limpar e acondicionar as escabas ou as bases das árbores que están en estado de abandono. Sei que me dirán que a erva cumpre a súa misión, que o ecosistema natural e que a vida das plantas, pero tamén lles podo dicir que a imaxe destas árbores entrando polo camiño francés, polo camiño inglés, pola rúa García Sabel e por case todas as rúas da cidade é lamentable. Por iso, respetando obviamente a natureza e os ecosistemas vegetais, iso non impide que estas bases estean ben recortadas, acondicionadas e, sobre todo, limpas, porque na actualidade son o exemplo do completo abandono e desinterese. Xa non lles digo nada da limpeza das rúas, que en lugar de brancas son grises, das zonas dos colectores, que no canto do color das lousas son negras, nin dos baixos dos bancos das principais rúas, que son verdes, nin das farolas cheas de costra, colas que dan noxo. Desde que gobernan vostedes podemos percibir un cambio de estética nos xardíns, pero imagino que ese cambio non lles gustará que o identifiquemos co abandono, coa deixadez ou co desinterese, ou coa mala praxe e a mala imaxe, porque iso non é bo para Santiago nin para os que vivimos aquí. Por outra banda, os fumadores apuran os cigarrillos e tiran as cabichas nas escabas máis cercanas, onde medran as árbores urbanas. Espazos de terra que son o único solo que teñen sen asfaltar as plantas, que se converten en vertedoiros onde se concentran nicotina e alcatrán. Non sei en que pensan eses fumadores indolentes. Supoño en que se morren esas árbores, pois xa os do Concello plantarán outras. Pero algo poderán facer vostedes, non si? Se callar poñer papeleiras para cabichas, cinceiros ou multas por ensuciar porque a competencia é súa e a potestade tamén. Apliquen o artigo 66 da Ordenanza de Convivencia, Residuos e Limpeza Viaria de Santiago de Compostela, onde di expresamente que queda prohibido tirar cáscaras, papéis, gomas de mascar, cigarros, envoltorios ou calquera outro desperdicio que deberá depositarse nas papeleiras instaladas para tal fin. E, ademais, é que existe un risco para a poboación, para os peóns nos ocos das árbores que non sexan evitables cunha mínima dilixencia. É certo que o peón ten que guardar unha mínima dilixencia na súa deambulación, pero tamén é certo, e así o dispón a xurisprudencia do Tribunal Supremo e o dos Tribunales Superiores, ou, por exemplo, de Galicia, na súa sentenza de 8 de xuño de 2005, que unha pequena irregularidade non é importante, pero depende dese tamaño desa irregularidade. Así, as bases destas árbores están colocadas normalmente no final das beirarrúas, na parte inmediatamente anterior ao seu borde, pero ás veces non están tan no borde. Ás veces son facilmente visibles polas súas dimensións, pero tamén poden non selo. Si hai espazo con suficiente anchura como para non ter que aproximarse a estes ocos, pero pode non habelo. Non hai necesidade de pisar estes espazos, pero en ocasións si hai. Tamén en outras ocasións estamos ante nimios resaltes, pero noutras eses resaltes ou buratos non son tan nimios ou exiguos. E, ademais, unhas lixeiras diferencias na rasante de escasos centímetros suelen ser perceptibles cun estándar mínimo de atención, pero poden non selo para persoas con baixa visión. Ademais, lembrolles, por exemplo, que na rúa Fray Rosendo Salvado, no cruce con Ramón Cabanillas, hai un burato ali que sí leva meses e que debería ser tapado. Polo tanto, existe responsabilidade patrimonial do Concello cando existen diferencias de pavimentación que entrañan riscos imprevisibles e inevitables, que exceden dos estándares ordinariamente exigibles susceptibles de provocar danos non evitables con arreglo a unha dilixencia media na deambulación. Por todo o exposto, formulelles a seguinte pregunta. Pensan... Matou todo o seu tempo, non se preocupe, sí, porque a pregunta está formulada. Pois a pregunta é clara. Pensan tomar algunha medida para corrixir e mellorar nas zonas de plantación das árbores as escabas da cidade? Gracias. Espere, señor, ten agora a palabra o señor Domínguez cando queira. Grazas.
O Servizo de Mantemento, Conservación e Mellora dos Espazos Verdes do Arboredo do Concello de Santiago de Compostela, dos alcoubes, lonxe de ser únicamente elementos ornamentais ou compositivos do espazo público, as zonas verdes e alcoubes son un importante elemento metabólico. Tanto a área e volumen de terra da plantación como a existencia de outras especies condiciona totalmente o crecemento e a saúde das propias árbores urbanas. A vontade deste goberno é estender unha nova forma de deseñalos naqueles ámbitos nos que se proxecten novos, máis grandes en superficie e en volumen, corridos, con espazos corridos e que funcionen como sistemas de drenaxe sustentável, axudando a reducir o volumen de auga que chega á rede de saneamento e pechando así o ciclo da auga. Nos existentes, que son moitísimos, o seu mantemento, incluído no programa de naturalización dos espazos verdes, ten como obxectivo xerar un mosaico rico en estratos ecolóxicos que melloren a biodiversidade, xeren hábitat, alimento e zonas de refuxio para aves, polinizadores e invertebrados, ao tempo que facilitan a conectividade ecolóxica dentro da zona verde entre as distintas zonas, seguindo directrices da Unión Europea. A naturalización controlada dos alcoubes, deixando que medre a vegetación de forma natural, mellora a resiliencia da infraestructura verde fronte ao cambio climático. Estes alcoubes naturalizados, formados por especies herbáceas e gramíneas nativas do país, non necesariamente plantadas, están mellor adaptados e resisten ao estrés hídrico cun menor consumo de auga e recursos, sen necesidade de rego adicional, que non o teñen na maioría dos casos. Esta medida mellora a biodiversidade e os beneficios proporcionados polos espazos verdes. Ademais desta función metabólica, tamén traballamos para que os alcoubes contribúan a mellorar a paisaxe urbana e, por suposto, poderían ensiñar exemplos en rúas como Federica Monseni ou en moitas outras onde van conseguindo eses efectos. Evidentemente, nos casos que se presentan problemas de seguridade, mantemento ou limpeza, vanse acometendo as labores de reparación oportunos. No relativo á problemática das cabichas, nalgúns puntos da cidade, estamos traballando para promover hábitos saudáveis, que deixen de fumar, concienciar a cidadanía sobre o impacto ambiental que supón a chegada destes residuos á rede de pluviais, non só no alcoube, a filtración de augas e, polo tanto, os acuíferos e ao medio ambiente. Hai unha premisa que deberíamos ter todos, toda a sociedade en mente, que o mar comeza no primeiro sumidoiro que atopamos. Polo tanto, seguiremos mellorando os alcoubes na nosa cidade, sempre se farán os traballos con criterios de sustentabilidade, resiliencia e sen uso de herbicidas, continuando coas rozas da vegetación nestes espazos para facer un Santiago máis agradable. Pasamos á seguinte pregunta, formulada tamén polo Partido Popular, sobre a posibilidade de nova configuración de circulación na Rúa do Córrego. Quen a formula? Señor de la Fuente, cando queira. Recentemente o goberno local decidiu cambiar o dobre sentido de circulación da Rúa do Córrego, no barrio de Meixonfrío, e impoñela nun único sentido de circulación, sentido entrada desde a Rúa Cañoteira e saída da Rúa do Tambre. Os veciños se opoñen ao dito cambio porque lles obliga a realizar un percorrido para a entrada nos seus domicilios de máis de 750 metros que non estiman necesario nin xustificado. O tránsito por esa rúa, en dobre sentido, ven dándose desde sempre, incluso cando estaba en peores condicións, sen que se coñeza ningún problema, por lo menos por parte dos veciños, dado que é usada casi exclusivamente por residentes. Na anterior legislatura se fixo unha intervención nesa rúa que fixo precisamente millor asfaltado, incluso ancheou o seu trazado. Os veciños non foron tidos en conta a hora de tomar a decisión que tanto afecta as súas necesidades de mobilidade, polo que se senten prexudicados e agraviados respecto de outros lugares nos que, dándose a mesma problemática, se mantén sin problema a doble circulación de tráfico rodado de automóviles. O problema do ancho de vía non pode ser o único motivo que xustifique a determinación tomada, pois hai numerosas vías na cidade que teñen unha configuración similar, incluso peor, polo que non resulta banal preguntarse por que aquí
sí, en outros sitios non, ou si queren ao revés, porque aquí non, ou noutros lugares sí. En todo caso, o que nos preocupa, e debe preocupar o Goberno, creemos, é que a súa xestión sexa útil para os veciños e poda sela, neste caso, para garantir unha facilidade de mobilidade que agora mismo os veciños non teñen. Se o Concello afronta o problema coa realización das obras necesarias, para o cambio ou para o ancho de vía non sexa unha disculpa sobre a que xustificar unha decisión que só parece satisfacer un interese particular. Espazos e retranqueos actuais permiten unha intervención sin demasiado problema e sin demasiado costo, por eso nos preguntamos se o Concello vai a realizar precisamente unha intervención, unhas obras neste lugar para garantir o doble sentido de circulación, cando menos para residentes. Moitas grazas, señor de la Fuente. Responde o señor Duro. Gracias, alcaldesa. Logo das obras que se fixeron de asfaltado na Rúa do Corgo, pois debeuse no 2022 ou principios de 2023, non lembro exactamente, a rúa quedou configurada con un ancho de 3,70 metros na súa parte máis estreita, de 4,10 a 4,20 na súa parte máis ancha e chega hasta os 4,30 altura xa do comenzo da beira rúa na parte final do percorrido. A orden FOM 273-2016 do 19 de febreiro do Ministerio de Fomento establece as dimensións dos carrís e dos arcéns de cada unha das clases de estrada que hai no territorio. E segundo esta clasificación, pois a Rúa do Corgo é unha estrada de calzada única, é dicir, calzada destinada aos dous sentidos de circulación sin separación física. O ancho habitual destes carrís será ou debe ser de 3,50 metros, pero en tramos periurbanos e urbanos pódese reducir esta medida se fose necesario e de forma xustificada ao mesmo tempo que a velocidade do traxecto, pero nunca que sexa inferior aos 3 metros máis 0,50 metros de arcén. O cálculo é fácil, isto supón un mínimo de 7 metros de anchura da calzada para que seña unha vía de dobre sentido, o que nos dá un déficit de anchura da actual de 3,3 metros na súa parte máis estreita e 2,7 metros na súa parte máis ancha, o sea, moito máis que o ancho dun vehículo. E as vías de dobre sentido de circulación onde non existe separación de carrís e carecen das medidas mínimas para que se poidan cruzar dous vehículos supoñen un perigo claro de tráfico, sexa por colisión, sexa por saída da vía ou pola posible interactuación con peóns ou ciclistas na calzada que evidentemente crea unha situación de peligro. Neste tipo de medidas o meu departamento non adoita tomar decisións caprichosas, adoitan ser contrastadas, neste caso falouse cos veciños, cos que estaban a favor e cos que estaban en contra. E se lles explicou as razóns, solicitaron os informes pertinentes, cando queira lle facilito, se así o desexa, o informe da Policía Local dicindo as condicións que debería ter esa vía para ter dous sentidos que non cumple, e evidentemente, pois, no sentido de efectuar máis obras, pois, para que poida ter dobre sentido, eu creo que ahora mismo este Concello ten outras prioridades a nivel de viarios que non é esa rúa en concreto, que a xente pode acceder perfectamente nunha dirección circular en vehículo rodado de 700 metros. Camiñando poden acceder por calqueira lado. Grazas. Grazas. Espere para o tempo para a réplica, cando queira, señor La Fuente. Rúa de Coita, Rial de Conxo, Travesa de Conxo de Arribas, Súas Rivas, Fontecova, o Castro de Bando, Rúa Penedo, Volta do Castro de Abaixo, Amenecida, Pontevella, Canteira de Arriba, Rúa dos Cabalos, Camiña de Guadalipe, son algunhas, solamente algunhas e moi poucas das múltiples rúas e vías do Concello que teñen dobre sentido de circulación co mismo ou menor ancho conforme a regulamentación que se utiliza para xustificar a intervención na Ría do Corgo, na Ría do Corgo, polo que, en realidade, nesta rúa estáse facer unha excepción, e nos preguntamos por qué. De feito, se preguntan os veciños por qué, que interesa hai na Rúa do Corgo para que sexa unha excepción a Rúa do Corgo. Que ou quen lles obliga a facer unha excepción na Rúa do Corgo? Camiño de Guadalupe, por exemplo, 2,50 debe de medir o ancho desa vía, e ten permitido doble circulación. Entonces igual debimos de facer a pregunta de outra maneira, e já fago agora, se pode na súa réplica me contesta por que fan unha excepción na Rúa do Corgo. Tempo para a réplica tamén para o señor Duro.
Excepcións non se fan, se vai traballando nas medidas que temos disponibilidades e os informes pertinentes para facelo. Evidentemente que hai rúas que non existe alternativa, habría que facer un novo vial para poder establecer un tránsito circular como neste caso, señor de la Fuente, non existen excepcións, se van traballando, se vai facendo a rúa, segundo vamos chegando a elas, haberá unhas que é evidente que, insisto, non hai unha alternativa, hai só unha vía de entrada e saída sin poder establecer circular, evidentemente non vamos cortar o tráfico aos veciños. Aí sí que hai que actuar, pero ancheando se é posible a rúa. Pero, insisto, isto é un proceso que se vai dando en todo o conxunto da cidade, onde estamos tomando medidas de aparcamento, de sinalética, de organización do tráfico, e que seguiremos facendo en función das posibilidades de persoal que temos. Grazas. Pasamos á última pregunta formulada neste caso polo PSDG-PSOE relativo ao estado da Rúa Varsovia. Señor Muiños. Sí, isto non é o rogo, señor Domínguez. Isto é unha pregunta sobre o estado da Rúa Varsovia e os plans do goberno local para actuar sobre ela. Pero, igual que os rogos, bastou facelo público para que o día seguinte vostedes anunciasen que iban a actuar pois nesa rúa. Pensei en retirar a pregunta, pero vostedes foron moi rápidos en responderme públicamente. Tampouco teño moi claro, así o digo, se realmente lles preocupaba o estado da rúa ou porque lles preocupaba pois que se denunciara públicamente. Como dixo antes, que estaba a programar, pois tiña aí unha programación, non sei se realmente é unha programación ou realmente pois é unha programación a golpe de foto na prensa. Pero, bueno, vou aproveitar este momento para preguntarlle de novo. Realmente vostedes interesanse polo estado da cidade? Sei que pasean polas rúas, ven como están, pisan os sardíns desta cidade, comproban pois que a erva a veces pois chega pois aos tobillos. Ou vostedes pois están eso que decía antes, ou están a ler o xornal ou escoitar pois os distintos anuncios de radio. Ou hai outra alternativa, non digo que non. Pode ser que simplemente é casualidade que nós presentemos rogos e preguntas e por arte de maxia, en 2 días se arranxa o que pedimos. Pero fíxese, eu aí sí que me resisto a creer tanto no azar. Pois igual con a presentación de todos estes rogos e preguntas que levamos ao longo deste ano, pois estamos a descubrir pois unha alcaldesa pois que está sendo máis creyente do que pensamos, sobre todo pois nesta semana previa pois ao apóstolo. Grazas. Pasa a responder a pregunta o señor Domínguez cando queira. Pois non sei se é unha crítica á eficiencia e a capacidade executiva. Descoñezo por onde vai a crítica, pero esta mesma noite pois asfaltaron a Rúa Polonia e non la pediron. E hoxe están descansando esos traballadores que tivemos que facer esa execución pola noite e non están na Churruchao, precisamente porque tiñan que descansar. Pero bueno, en calqueira caso, e fai poucos meses foi a Rúa Lisboa e outras máis. O da Rúa Varsovia era unha destas rúas incluídas na planificación e non na improvisación, e si ben é certo, o 15 de xullo anunciouse o corte de tráfico para os días 17, 18, 19 para executar os traballos, o sea, non pode haber improvisación cando as cousas están planificadas. É cuestión de comprobar pois a planificación dos traballos. Coñecíamos o estado desta rúa, desa zona de adoquinado que estaba en malas condicións, en unhas zonas transversais á rúa. Pasamos por elas fai meses, programamos e executáronse pois nesa medida. En calquera caso nos preguntaban, a pregunta era si faríamos estas obras antes do inverno. Pois a contestación é sí, vamos a facelas antes do inverno. Nada máis. Non sei se quere usar a réplica, señor, espere. Sí, imos comprobar nos vindeiros meses que nós seguiremos presentando rogos e preguntas, entonces a ver se esa programación vai pois funcionando pois a través deso que decía, a través do departamento, ou se está a funcionar pois a través dos nosos rogos e preguntas, o cal para nós por un xeito pois estamos satisfeitos de que realmente se sai na prensa, se arranxan, que realmente van a ir beneficiados pois son as veciñas e veciños. Grazas. Algúna cuestión que comentar, señor Domínguez? Non.
Vale, pasamos daquela ao capítulo das mocións presentadas polos grupos políticos municipais. Se lles parece, antes de comezar con elas, hai a última, a sexta, presentada polo PSDG-PSOE para contribuir á sensibilización regular da importancia da doazón de sangue de medula ósea, pasou a ser unha declaración institucional, dámola entón por aprobada por fora do debate, declaración institucional aprobada polos 4 grupos que forman parte da corporación, e imos daquela coas outras 5. A primeira, presentada polo Partido Popular para axilizar os pagos das bolsas de comedor e das actividades extraescolares. Presenta señor Rubio, cando queira. Bo día a todas e a todas, grazas Presidenta. O Concello de Compostela, a través do Departamento de Servicios Sociais, ten en marcha un programa de bolsas de comedor, como é coñecido por todas e todos os presentes, actividades extraescolares, destinado a apoiar as familias da nosa cidade, da nosa comunidade. Este programa permite que entidades acreditadas como colaboradoras ofrezan servizos de comedor e actividades ou actividades extraescolares nos centros educativos da nosa cidade. As entidades colaboradoras cobran as persoas usuarias adxudicatarias da axuda só a parte que non cubre esta achega por parte das bolsas municipais, mentres que é o Concello quen aboa directamente a cada entidade a bolsa correspondente de cada familia beneficiaria desta liña de axudas. Con todo, obsérvase dende fai non pouco tempo, dende fai anos, que o Concello realiza os pagamentos ás entidades colaboradoras con moito retraso, acumulando en ocasións 4 meses de demora nestes pagamentos. Esta situación obriga, en todos os casos, as entidades colaboradoras a adiantar os cartos dos usuarios beneficiarios destas axudas, xerando graves problemas nas súas contas e dificultando o pago ao seu propio persoal ou proveedores para o mantemento do servizo de comedor ou as actividades extraescolares. Aínda que as entidades deben xustificar os servizos prestados a mes vencido, reitero, o Concello tarda ata 4 meses en facer o pagamento destas cantidades unha vez xustificado. Esta problemática non só afecta negativamente a sustentabilidade financiera das entidades colaboradoras, senón que tamén pon en risco a continuidade da calidade dos servizos que se ofertan ás familias beneficiarias. Isto non é alarmismo, é un dato obxectivo. Hai entidades colaboradoras como AMPAs ou centros educativos que xestionan directamente o seu servizo de comedor que chegará un momento no que non poidan continuar, seguir adiantando estes cartos e non poidan ser entidades colaboradoras que son necesarias para que as bolsas de comedor poidan seguir funcionando. Polo exposto, dende o Partido Popular, propoñemos que o Pleno adopte o seguinte acordo: axilizar o proceso de pago, implementar as medidas necesarias para que os pagos das bolsas de comedor, material escolar tamén, porque retrasase moito o pago de material escolar e extraescolares, as entidades colaboradoras se realicen de maneira máis áxil dentro dun prazo razoable, evitando así demoras que poidan afectar a sustentabilidade financiera e do servizo. Segundo, estudar pagos anticipados. Isto entendemos que é factible, que é viable, que sería adiantar por anticipado o 50% ás entidades colaboradoras ao inicio de cada período de prestación de servizo, para que estas conten cos recursos necesarios para poder operar sen dificultades financeiras. E terceiro, consideramos que é moi importante unha avaliación e seguimento destes pagamentos, porque ao final, dende servizos sociais, non poden dar máis explicacións ás persoas maravillosas que temos traballando nese departamento, pero os pagamentos non chegan. É dicir, eles fan o seu traballo, as entidades colaboradoras fan o seu traballo e os cartos tardan 4 meses en chegar. Hai unha emenda por parte do Partido Socialista que aceptamos sen ningún tipo de dúbida. Moitas grazas. Grazas, señor Rubio. Ten a palabra a señora Rozas. Pois, ahora, moi bo día a todos e a todas de novo. Vou comezar a miña intervención compartindo a necesidade que ten o Concello de Santiago de axilizar os pagos de becas de comedor escolar, de actividades extraescolares e de material extraescolar. Teño que recoñecer que eu non estou satisfeita con eses prazos que se manexan nos pagos de comedor escolar, que fomos moi críticos no pasado, porque non é un problema novo, é unha cuestión que ven de fai tempo, e somos tamén moi autocríticas no presente. E niso estamos a traballar, non é unha cuestión excepcional a lentitude nos pagos, como ben saben, non é unha cuestión exclusiva que lle aconteza só ás becas de comedor escolar, e aí nos comentou o Concello de Facenda todas as accións que se están a desenvolver para axilizar os
pagos do Concello e ademais das medidas exclusivas no que ten que ver con axilizar pagos, pois tamén estamos traballando en un modelo diferente do sistema de becas de comedor escolar que nos permita eliminar parte dos problemas que agora mesmo temos detectados. Nese sentido, estamos a traballar na enmenda que presentou o Partido Socialista, que ademais aprobamos xa no pleno do mes de decembro, que consiste en mudar o sistema. Non teríamos unhas bases ou unhas becas de comedor escolar, senón o que teríamos sería unha ordenanza de prezos públicos de comedores escolares que incluirían bonificacións ou excepcións. É dicir, aquelas becas de comedores escolares que agora mesmo se tramitan a través da liña de subvencións a convocatoria que saca Servizos Sociais estarían incluídas dentro desa ordenanza e nunca chegaría a haber un adianto de cartos porque xa estaría excluído desde o primeiro momento. En todo caso, pois este sistema non estará operativo para o curso 2024-2025, xa en decembro do 2023, cando o Partido Socialista presentou esta proposta, dixemos que veíamos complicado facelo para este curso. A convocatoria de becas de comedor escolar está aprobada, saben vostedes que está en marcha, de feito está no proceso de resolución provisional, está publicada os admitidos para que presenten, no caso dos non admitidos, pois a documentación necesaria ou as alegacións. Remata ese prazo de subsanación o próximo luns, día 22 de xullo. Entón, cunha convocatoria de becas en marcha, non é posible, nin por un lado, facer unha ordenanza que é incompatible coa convocatoria ou modificar esa propia convocatoria. Na miña intención, a parte de poñer en marcha esta proposta do Partido Socialista, estaban outro tipo de solucións, porque hai que ter en conta que a proposta só afectaría a aqueles centros públicos, exactamente, a aqueles centros públicos no que o comedor é xestionado polo Concello de Santiago, é dicir, quedarían fora 3 centros públicos que o comedor ou xestiona a AMPA ou teñen comedor propio e despois quedarían tamén os centros concertados fora desta proposta. Aí estou barallando diferentes opcións coa intervención municipal que non son as que propón nesta moción o Partido Popular, pero non descarto de que esta poda ser unha solución tamén. O sea, o de mirar e intentar que se faga o 50% anticipado ás entidades colaboradoras pode ser, descontemo da segunda quenda, señora alcaldesa, pode ser unha opción. Non é a opción prioritaria que estou mirando coa intervención, pero no caso de que a opción que temos en mente dentro da Concellería de Servizos Sociais pois non poda ser factible, non descarto que esta poda ser unha proposta. Quería simplemente, de forma moi rápida, manifestar que dende o Goberno Municipal temos unha aposta clara por este tipo de becas, que entendemos que apostan pola igualdade de oportunidades e por ese motivo fixemos tamén ese incremento tan importante na convocatoria deste ano que fai que cheguemos a ter 1.100.000 euros e que posicione a Santiago pois na cidade que máis inviste, que máis destina fondos por habitante a este tipo de axudas. Seguiremos traballando nese sentido e no sentido de axilizar o sistema. Grazas, señora Rozas, polo Partido Socialista, a señora Val, cando queira. Bueno, nada, moi brevemente, a verdade, gracias por aceptar a nosa emenda de adición que propuxemos, que precisamente un pouco vai en línea de todo isto. De feito, estamos de acordo cos puntos que propón o Partido Popular na súa moción, porque entendemos que sí que contribuirán a axilizar o que é a xestión destas becas, pero tamén entendemos que levar a cabo, cumprir esta moción que acordou por unanimidade o Pleno da Corporación Municipal en decembro de 2023, me atrevo a decir que alixeiraría o traballo do Departamento de Servicios Sociais neste ámbito nun 70%, e non exaxero. É dicir, me atrevo a decir eso, e sobre todo tamén, e isto si cabe máis, moito máis importante, permitiría
persoas, as potenciais usuarias do servizo de comedor, no caso, estamos referindo á moción, permitiríalle saber xa de antemán si poden ser beneficiarias dunha bonificación ou si poden ser beneficiarias dunha exención sin ter que estar a resultas das disponibilidades orzamentarias en función da solicitud. Si eso é, quizáis, o moito máis importante, aparte de que, bueno, tamén igual, tamén lle permitiría ter, neste caso, a Consellería de Servicios Sociais, quizáis máis crédito para poñer a disposición daqueles servicios de comedor que non están integrados no servicio de comedor que presta directamente o Concello e tamén pois, para material escolar tan importante, que tan importante esta disponibilidade orzamentaria sería precisamente pois para que as familias con poucos recursos económicos pois poidan facer fronte aos importantísimos gastos que temos que asumir ao comezo do curso, agora, si cabe máis, debido pois ao período inflacionista que non deixamos de vivir nestes últimos tempos. Nada máis, votaremos a favor e gracias pola aceptación da emenda. Grazas, señora Val. Tempo para a réplica, señor Rubio. Moi rápido, tres cousiñas. Pensen o papelón que ten calqueira xestor ou xestora dun comedor destes cando chega o mes de Nadal e ten que decirlle aos seus empregados e empregadas que só poden cobrar a metade porque o Concello debe pois 15.000, 20.000, 18.000 euros. Iso é o que sucede nos comedores escolares de Compostela que non xestiona directamente o Concello, porque a empresa xudicataria do Concello non se queixa, imagino, públicamente, ou non ten estes problemas de tesourería, poderíamos decir. Pero isto sucede con AMPAs que xestionan os comedores escolares dos seus centros e con centros concertados tamén, non é algo exclusivo. Este problema non é actual, é un problema anterior, pero vostedes viñeron para arranxar todo. Que se aprobe nun pleno municipal por unanimidade en novembro, decembro, o tema das tasas, que, por certo, irían ao orzamento de educación, non de servizos sociais, co cal habería máis cartos para poder facer máis cousas de servizos sociais e en bolsas de comedor, a convocatoria se leu 6 meses máis tarde, 5 meses máis tarde. Entón, quero dicir, coido que mellor sí que houve tempo para poder darlle unha volta. O problema que teñen as entidades colaboradoras do Concello de Santiago é que ao final siguen pasando os meses, siguen pasando os anos, e unhas veces o problema é de servizos sociais que non ten a capacidade para poder xestionar todo, aínda que o persoal intenta facelo da forma máis dirixente posible, e outras veces se culpa do Departamento de Intervención ou do Departamento de Facenda porque non efectúa os pagos. Esa é a resposta que se atopan estas entidades colaboradoras por parte do Concello de Santiago. Solución aos problemas, polo momento, nun ano de goberno, ningún. Eu non digo que se chegue a obter a excelencia no primeiro ano de goberno, pero, home, un pouquiño, aínda que solo sexa, porque siguen tendo exactamente os mesmos tempos de pagamento que tiñan no 2020, 2021, 2022 e no pasado ano. Moitas grazas. Grazas, señor Rubio. 1 minuto e 5 segundos para a señora Rozas. Efectivamente, os tempos de pagamento no Concello de Santiago non son bons. O sabemos todos e non son as becas de comedor escolar, o temos recoñecido e estamos traballando como goberno para asilizalos en xeral. E como recoñecín na miña primeira quenda, eu fui moi crítica no pasado con eses tempos de pagamento das becas de comedor escolar e tamén son moi autocrítica agora. Non é unha cuestión, como vostede ben sabe, de servizos sociais. Recibimos a justificación das entidades colaboradoras a finais de mes, tramitamos normalmente antes do día 10 dos mes seguinte. De todas formas, cando no ano 2023, en decembro de 2023, aprobamos esa moción por unanimidade, xa dixemos que aprobábamos tendo en conta que para o curso 2024-2025 sería moi complicado de implementar. Como ben dixo o señor Borja Rubio, esta ordenanza non depende de servizos sociais, é unha ordenanza de educación, de comedores escolares, onde nos volcaríamos o que actualmente xestionamos por becas de comedor como bonificacións e excepcións. É unha ordenanza, segundo nos indica a intervención municipal, de competencia plenaria, conleva o seu tempo. Neso estamos a traballar e simplemente reiterar o noso posicionamento e a nosa aposta clara e contundente por as becas de comedor escolar. Señora Álvarez, señora Val, perdón. Sí.
A ver, sendo necesario pois establecer unha ordenanza como o din para que regule esos prezos, o certo é que me atrevo a decir a verdade que creo que ningún grupo desta corporación municipal poría obstáculos precisamente a esa ordenanza. E máis, naqueles supostos nos que se está dando unha beca de 90 euros, realmente tendo en conta o custo, é dicir, o que deixaríamos de recadar, realmente sería moi bo propoñerse directamente a exención e no outro pois a bonificación correspondente. Incluso estamos ante un precio público, é dicir, aínda que é bo que se dispoña dun estudo económico, non é quizáis algo tan estrito como si sucede no caso das tasas, e despois tamén se pode cobrar por debaixo, como se está facendo a día de hoxe, e de acordo tamén como permite a lei de facendas locais, do custo do servicio. Realmente non vemos problemas, porque insistimos que eso é vital precisamente para axilizar todo o que estamos a falar. Non entendemos que a trancos tiveron vostedes para tramitar esta ordenanza, de verdade, porque teñen a aplicación de xestión de ingresos funcionando. Saben como funcionan o ingreso, porque precisamente o contrato que hai de asistencia na recadación permite ter as claves para a parametrización deste ingreso, co cual, de verdade, é importante que isto poñan en marcha, porque lles axudará e nos axudará a todos, porque ao fin e ao cabo Concello de Santiago somos todos, nos axudará a todos na xestión diaria municipal. Nada máis, manifestar novamente o voto a favor. De acordo, pasamos á votación desta moción incorporando a emenda do Partido Socialista. Moción presentada polo Partido Popular para axilizar os pagos das bolsas de comedores das actividades extraescolares. Votos a favor. Grupos municipais do Partido Popular e Socialista. Votos en contra. Non hai abstencións. Grupos municipais BNG e Compostela Aberta. Apróbase a moción. Pasamos á segunda das mocións presentada tamén polo Partido Popular para que o Concello elabore unha regulamentación relativa á formalización de convenios no eido deportivo. Señor de la Fuente, cando queira. Xa temos falado nalgúnha ocasión das carencias do deporte na cidade, que se arrastran desde hai anos sin que se teña vislumbrado unha política clara, nin por suposto ambiciosa en materia de deportes, eiva que se mantén na actualidade. Temos falado, por exemplo, debatido dos problemas do tecido deportivo na cidade, instalacións deportivas insuficientes e inadecuadas, servicios municipais ineficientes, un orzamento municipal pouco ambicioso. Hoxe traemos aquí ao pleno unha moción sobre os convenios, unha ferramenta a través de cal o Concello pode intervir obxectivamente e de forma positiva no fomento do deporte. Facilitan, por exemplo, a cooperación no desenvolvemento e promoción de eventos deportivos ou programas formativos, poden servir tamén para establecer as condicións dos acordos de patrocinio ou financiamento, de feito, na maioría deles, esta é a súa única e exclusiva finalidade, poden, e de feito prevén, mecanismos para garantir o cumprimento dos compromisos e a utilización axeitada dos recursos que se dispoñan a través do propio convenio. Do estudio dos convenios actualmente vixentes non é posible determinar que criterios obxectivos se tuveron en conta para a súa formalización. E moitos clubes, e nós tamén o facemos, incluso os que teñen un xa formalizado, se preguntan baixo que criterios deportivos avialables obxectivamente é posible acceder á financiación que eses instrumentos xurídicos poden poñer á súa disposición. Temos 2 convenios con clubes de fútbol, outros 2 de baloncesto, atletismo, triatlón, tenis de mesa e recentemente hóquei, e varios para o desenvolvemento de certas actividades ou celebración de eventos ou competicións determinadas. Un perfil que se repite sistemáticamente ano tras ano, casi sempre son os mismos, un ano tras outro. Por iso cabe preguntarse, de feitos nos preguntamos, como se chega a este cadro. Quen promove a formalización dos convenios? Por que estes deportes e non outros? Por que estes clubes, entidades ou federacións e non outras? Por que estes eventos ou competicións e non outros calquera? É o Concello o proactivo na procura destes deportes, clubes e entidades? Porque ten unha política determinada de promoción de certas actividades deportivas? Ou son os clubes, as entidades e as federacións os que van ao Concello na procura de financiación? Creemos que todos estes aspectos deberían de estar regrados para evitar a aparente xestión caprichosa ou arbitraria actual. A ausencia de normativa
ou de criterios, polo menos coñecidos, non fai máis que xerar unha inevitable fundada sospeita de arbitrariedade. Mellorar a transparencia na formalización de convenios con un proceso regrado, obxectivo, equitativo, universal e claro, que hoxe non existe unha reivindicación dos axentes deportivos que creemos que chegou o momento de atender. Trátase de que os clubes e as entidades saiban que poden acceder a unha ferramenta xurídica que o Concello pode poñer a súa disposición sempre que se cumplan as condicións e consecucións dos logros que se determinen e se cumpran os requisitos que obxectivamente se establezcan. Terminaremos así coa imaxen que actualmente teñen deportistas e clubs que non reflicte máis cunha evidente realidade que non hai unha relación actual de convenios formalizados polo Concello no ámbito deportivo con máis criterio que a querencia, estima, simpatía, afinidade co deporte do responsable de turno. Por eso propoñemos e esperamos contar co voto de toda a corporación que se aprobe unha regulamentación que determine os criterios obxectivos que xustificarán e condicionarán a formalización do convenio. Isto lle permite aos clubes planificar e coñecer con certa anticipación as súas posibilidades de financiamento futuro, importes económicos máximos vinculados a eses criterios deportivos e que non se establezca unha especie de zoco ou negociación cos clubes e o Concello para ver hasta onde pode chegar cada un e que se establezcan tamén os compromisos que deben adquirir cada unha das partes e baixo que condicións se formalizarán estes convenios. Grazas, señor de la Fuente, polo PSDG-PSOE, señor Muiños, cando queira. Sí, bons días de novo. Primeiro, sí que me gustaría aproveitar esta moción para felicitar esa labor totalmente impagable que están a ter todos os dirixentes dos clubs, non? Mal chamados minoritarios, porque iso é unha linguaxe que non me gusta empregar, pero sí que teñen mellor esa serie de clubs cos cal se teñen convenio que non teñen esa repercusión social como podan ter outros, pero realmente esa labor é impagable. Esos dirixentes incluso están avalando o seu propio patrimonio persoal, solicitando préstamos única e exclusivamente por facer esa labor social cos seus clubs. Nos hai uns meses presentamos tamén aquí unha moción para que esta serie de convenios se lle pudera adiantar ese diñeiro, sobre todo para poder planificar con maior tempo. Entón, aquí nesta moción non podemos que estar única e exclusivamente máis que de acordo para que realmente esa serie de criterios sean sobre todo transparentes para que realmente os distintos dirixentes dos clubs podan planificar con antelación e que podan levar adiante distintos proxectos deportivos e non que se vexan incluso si realmente conquiren certos logros deportivos a nivel local ou a nivel autonómico de gran nivel e logo teñen que trasladarse a competir a outro nivel moito maior, a nivel nacional ou incluso internacional, están a ter serios problemas e o cal non deixa de ser tamén un xeito de facer cidade, non? Porque en sí van representando o nome da nosa cidade non solamente por España e antes, sino incluso algúns deles por Europa. Entón, non podemos estar que máis que de acordo, o noso voto vai ser favorable esta moción para que por parte do Departamento de Deportes se traballe para que haxa esa total transparencia e que os distintos criterios que sexan falados, dialogado cos distintos clubs e se poda sacar adiante si pode ser para a vindeira tempada. Grazas. Grazas. Ten a palabra a señora Loeiro. Ben, bo día a todos e a todas. Bueno, boa tarde xa. Diríalle, señor de la Fuente, que tarde piaches pito ser odio. Pero, mellor dito, o máis correcto é axeitado e dicirlle que fai as mocións cognita causa. Pois é curioso que, unha vez máis, presenta unha iniciativa sobre un tema no que xa se está traballando no departamento onde hai meses e que xa foi comentado con certos clubs. Hai meses, logo dá unha visión do departamento como se a diario estuéramos facendo ali unha lonxa, unha poxa, e non é así, pero bueno. Hai meses que dei indicacións no Departamento de Deportes para actualizar os baremos empregados na liña de subvencións en materia deportiva,
E a comezos do mes de maio contactouse coa Universidade de Santiago coa intención de explorar a posibilidade de contar coa colaboración desta institución para, a través dun grupo de investigación, poder externalizar a análise, valoración e creación dun novo baremo para as axudas consideradas na convocatoria de concorrencia para fomento do deporte federado, que atende unha media de 55 entidades deportivas, que este ano aumentamos até chegar a un total de 330.000 euros. Dentro deste traballo de análise e creación de novos criterios na baremación das axudas, priorizouse a convocatoria de concorrencia polo alto número de entidades afectadas e o estudo da nova convocatoria destinada a colaborar e a axudar as e os deportistas individuais. No que respecta aos convenios de subvención nominativa, no que non están vinculados a actividades ou eventos puntuais, senón que están destinados a colaborar con entidades locais pola súa participación en ligas oficiais relevantes a nivel autonómico ou estatal, parece evidente que é preciso estruturar e crear un baremo que poida servir como elemento guía para definir a contía da subvención. Ata o de agora, este tipo de axudas foron consecuencia das necesidades deportivas que determinados colectivos solicitaron os diferentes responsables políticos na materia. Dende hai anos que se daban ás mesmas entidades, agás neste 2024, no que houve cambios, pequenos, pero houbos. Non obstante, forma parte dos obxectivos da Consellería de Deportes analizar estes convenios no que respecta tanto ás prestacións que terán que realizar as entidades como no deseño de criterios obxectivos para determinar a contía da axuda, algo que será formulado ao longo do 2025. En definitiva, o obxectivo é camiñar cara a un modelo máis xusto para o deporte de base onde os criterios de baremación sexan máis obxectivos. Dito isto, indicarle que estamos a favor do que propoñen, porque xa o estamos aplicando, e nada máis. De todos os xeitos, gustaríame facer dúas puntualizacións sobre o texto, mas o que vostede comentou na súa intervención. Di na primeiro parágrafo, mas falou dunha eficiente, bueno, agora non sei exactamente como foron as palabras, pero si no texto pon uns servizos municipais que desenvolvan unha gestión dilixente e profesional. Non sei se está vostede poñendo en cuestión o Servizo Municipal de Deportes, porque se é así, creo que debería de retirar, non poñer en cuestión o traballo dos persoas que forman o Departamento de Deportes, porque creo que traballan moito e moi ben, senón non saldrían as cosas adiante que a carga de traballo que ten ese departamento. E logo, cando se fala de transparencia, parece que aquí, cando chegamos nós, aquí hai algo opaco. Este goberno e esta concelleira levamos no ADN a transparencia. Entón, non sei por que agora falan de transparencia. No. Por favor, non interrompan. Miren ao espello de vez en cando. Pola miña parte, máis nada. Apoiamos a moción. Ten tempo para réplica o señor de la Fuente cando queira. Bueno, a ver, eu dixen que os clubes deportivos da cidade necesitan uns servicios municipais eficientes. Non dixe que non o foran. Parece ser vostede que o poñe en dúbida ao facer ese tipo de afirmación. Eu, desde logo, teño o maior do respeto polos funcionarios e os traballadores do Concello. Fala de que estaba empezando a ter certos ciúmes porque veía que os compañeiros do PSOE si vían inmediatamente recollidas as súas iniciativas con algún tipo de iniciativa e xa vexo que atenden a nosa tamén. O que é unha lástima que o fagan en secreto. Sí, porque me fala de que algúns clubes xa saben desa iniciativa, porque non todos. Cales son os clubes que saben desa iniciativa? Quizá debería de convocar o Consello Municipal de Deportes, que se negou fai uns meses a convocar baixo unha proposta nosa para falar con todos, non con algúns. Si pode aclararnos con que clubes está falando e teñen esa información privilexiada, si é que é real, si é que existe realmente ese proxecto, pois estaríamos encantados. Agradecer a ambos os dous grupos, os tres, supoño que os tres que votarán, o seu voto a favor. Grazas, señor de la Fuente. Señor Muillos. Sí, apostemos polo deporte de base, polos clubs, non entremos en polémicas, ou volvo a decir, os distintos dirixentes están a facer unha labor totalmente impagable, apostar polo deporte, apostar por boas persoas, que vamos a salir beneficiados, pois vamos a ser todas e todos nós, non vale a pena entrar en polémicas, ou gallá, cas respostas que dou a concelleira Pilar
Lueiro xa se este a traballar nesa unificación para os distintos convenios, e cantanto se este, pois mellor, porque vai redundar pois realmente pois nos orzamentos dos distintos clubs, e para que non teñan pois eses problemas que a día de hoxe pois ás veces en distintos campeonatos sí que o están a ter, pois incluso pois a ter que renunciar pois incluso pois a participar en algún deles. Grazas. Grazas, señora Lueiro, non sei se quere intervir. Si, un par de aclaracións. Eu, en todo caso, eu non son unha persoa ciumenta, en todo caso, ia celosa e non o son. Logo, despois, total transparencia, señor de la Fuente. Eu, os clubs cos que falo é con todos os que me piden cita e con todos os que me reúno a iniciativa propia. Entón, non teño nada que ocultar, nada. E logo, depois, na liña do que dicía Gonzalo Muiños, a min gustamos o xogo limpo na xestión e no campo, nada máis. Pasamos á votación, señor secretario, entendo que por unanimidade, pero... Moción presentada polo Partido Popular para que o Concello elabore unha regulamentación relativa á formalización de convenios no eido deportivo. Votos a favor. Unanimidade. Apróbase. Pasamos á seguinte moción presentada tamén polo Partido Popular para realizar melloras no barrio de Vidán. Señor Villa, cando queira. Bo día de novo. Bueno, vou ser sincero, fun ao barrio de Vidán xa hai unhas semanas, esa é a realidade, con outro compañeiro, neste caso con José Ramón de la Fuente, e volvín hai 3 días a comprobar que todo estaba igual que daquelas. Non sei se en 48 horas tamén pasaron vostedes por ali. Vidán, pois é un barrio que, como todos sabemos, está a escasos metros tanto da Avenida de Barcelona como incluso do interior do recinto do Chus, pero nos últimos anos pois leva acarreados varias problemáticas porque ten un claro abandono, non? Ese abandono quizás así se falou coa veciñanza, ben dado porque non dispoñen dunha asociación de veciños, pero eso non quere decir que nós, como concelleiros e como representantes públicos, pois teñamos certa obriga en ver o estado dos nosos barrios, parroquias e do centro da cidade, non? E polo tanto, pois hoxe traemos esta moción para trasladar esas problemáticas, eu entendo que coñecidas, e senón, pois, para poñelas en coñecemento e que se adopten pois as actuacións precisas. Por unha banda, recollendo esas demandas, pois é preciso asfaltar e rebachar a maioría das pistas, xa por non dicir todas, e ademais porque normalmente para esquivar esas fochancas, pois, intentan apartar un pouco o arcén, pero cando a maleza invade o que son as pistas e as rúas que hai ali, pois xa se fai un pouco máis complicado poder esquivalas, non? O contrato de lixo, pois, tampouco tivo en conta este barrio. Nos núcleos de poboación que hai ali, pois solamente teñen contedores de orgánico e non teñen nin sequera cerca ou preto contenedores para facer reciclaxe. Mobiliario, bancos e papeleiras, ali pois parece que xa é ciencia ficción, porque non teñen ningún en toda a zona. Polo menos, pois, pedirlles, rogarlles que teñan a amabilidade de por un banco o máis demandado que no lavadeiro, que é o lugar de encontro e tertulia dos máis maiores do barrio. E outra cuestión, xa citado xe aquí, a limpeza de fincas. No caso de Vidán, pois, algo máis preocupante do habitual. Estamos a falar dunha parroquia que durante os últimos anos todos teremos en mente que sufriron máis dun susto por algún incendio pois no monte que dá cara a falda do Pedroso, non? E onte mesmo, ademais, pois xa poidemos comprobar de primeira man que estamos nun momento excesivamente complicado, como pasou no caso do Monte do Gozo, en calquera momento pois pode supor un risco. Polo tanto, é preciso, porque están os veciños pois indignados realmente de que leven anos advertindo desa necesaria limpeza para evitar algún tipo de incendio, que se faga unha limpeza de fincas. E xa por último, paso á Rúa dos Carabeis, non? A Rúa dos Carabeis é o acceso principal a este barrio desde a rotonda da parte inferior do Chus. Esta rúa estivo pechada durante moito tempo ao tráfico e a día de hoxe pois está semi-cortada.
e ainda por riba está semicortada por unha chapuza. Se non remato, señora alcaldesa, desconteme un pelín da segunda intervención, pero poden comprobar nesta fotografía, está a Rúa dos Carabeis, e o problema que hai agora mesmo é dobre, non? Por unha banda, anteriormente, estes bloques de cemento que teñen aí colocados dende hai escasos días, pois, ou semanas, neste lado o muro, o firme, xa se está a caer para unha finca colindante, de aí que se colocaran os bloques e que estivese cortada anteriormente, pero agora polo outro lateral, vemos como hai unha finca tamén invadida pola maleza, da que as raíces das árbores están xa prácticamente no aire, polo tanto, se chegan as chuvias ou o mal tempo, pode ser un risco máis que considerable. Polo tanto, creo que é unha urxencia vital pola seguridade dos veciños que por ali acceden ao barrio, que se arregle esta rúa, e quixera saber tamén se hai algunha previsión disto. Gracias. Grazas, señor Villa, polo Partido Socialista. Señor Muiños. Sí, moi breve. En todo este tipo de mocións, proposicións que veñen aquí, que é para mellorar pois a seguridade vial e o día a día pois da veciñanza, o noso voto vai favorable. O único que agardo é que, como ademais así o dixo o señor Domínguez, hai unha programación, pois que nos diga cal vai ser a programación e arranxe pois toda esta serie de eficiencias aquí que acaba de expoñer o compañeiro Adrián Villa. Nada máis, o noso voto vai ser favorable. Grazas, ten a palabra o señor Domínguez. Moitas grazas. Bueno, nós tamén facemos visitas ao barrio, a Rúa dos Carabeis, a Rúa de Vidán, a Brandía, a Codeseira, a Cantaleta. Por certo, tamén foi reparado a Cantaleta estes días e non viñera unha moción, pero bueno. En calqueira caso, o compromiso do goberno co barrio de Vidán pois está aí, non só visitando e sabendo dos problemas, tamén é un barrio que conta cun amplo parque en Brandía, ao carón do Sar, e que vai mellorar co proxecto que se está executando en este momento de restauración, de reurbanización, de restauración do entorno do río Sar, Sarela e Vilar, como exemplo, que mellorará a conectividade con outras áreas da cidade, en este caso coa Rocha Bella, co Castelo da Rocha, proporcionará acceso á veciñanza a un espazo dunha gran calidade ambiental. Estudaremos a instalación de mobiliario, non pode ser de outro xeito, que mellore o espazo urbano tamén neste ámbito. Retirouse, por certo, algún poste ou está en visos de retirarse algún poste de iluminación e de telefonía que estaban atrancados pola rúa de Vidán. Donde os espazos son amplios, pois existe conterización de todas as fraccións de residuos para a separación, a reciclaxe non se fai dentro dos contenedores, aí simplemente se separa, non? Logo teñen que ir a xestores autorizados, a non ser a fracción orgánica que sí se pode reciclar en un composteiro individual ou colectivo, é simplemente unha indicación. Así, pero pola contra, naqueles sitios particularmente estreitos, con limitacións de espazo, pois a colocación de contedores é máis limitada, teñen que ir de carga traseira. Fanse sempre seguindo criterios técnicos, onde buscar os lugares idóneos para garantir a accesibilidade da veciñanza, por un lado, sempre a menos de 200 metros, e, por outro, pois dos camións de recollida, sexan de carga lateral ou de carga traseira. É un proceso en continua revisión. Estudaremos calqueira proposta de mellora. En canto a limpeza de fincas, Moas da Riba, Moas da Baixo, primeiro, as comunicacións dos particulares fanse a través do rexistro de medio ambiente para que este proceda, non? E desde o Concello, tamén, desde Medio Ambiente, mandáronse as notificacións pertinentes ás propiedades das parcelas segundo o catastro que se atopan nas franxas secundarias perimetrais de todos os núcleos, incluídos tamén Moas da Riba e da Baixo, dando cumprimento ao artigo 22.2 da Lei 3/2007 de prevención e defensa contra os incendios forestais de Galicia. Estas notificacións fanse de xeito xenérico en todas as parcelas de faixas secundarias en base ao convenio da Xunta, SEAGA e a FEGAN ao que o Concello está suscrito. Nos casos nos que non se coñece a propiedade, faise a publicación a través dos boletíns oficiais. Unha vez
feita a notificación e transcorridos os prazos sen que se executen os traballos de xestión da biomasa vegetal e de especies arbóreas prohibidas, realizouse unha segunda inspección para apertura de expediente sancionador e trasladalo á Consellería do Medio Rural, que é a administración competente para tramitar a sanción, por si non o sabía. Con respecto ao muro dos Carabeis, o derrube ben provocado por unhas actuacións de carácter privado. Levamos meses pois tomando medidas, estivo pechada esta rúa ao tránsito o tempo necesario para un estudo técnico e valorar a situación. Por tratarse dun muro de contención e ante problemas de desprendementos, fíxose necesario o estudo xeotécnico para coñecer a composición xeolóxica do solo. Contactar coa propiedade das fincas adxacentes para solicitar acceso a elas e poder tanto estudar o terreo como facer os traballos no futuro, para o que é necesario unha partida orzamentaria, porque exceden con moito pois as cantidades dispoñibles. Grazas. Ben, restareille 15 segundos. Ten agora tempo para réplica, pero ten 30 segundos menos o señor Villa. Espere un minuto. Aí vamos. Cando, a ver, que estes máis 30 non se queren poñer, pero bueno, conto yo seu aquí 1 minuto e medio, cando queira. Se algo me quedou claro, señor Domínguez, é que vostede en bioloxía teoría aprobou, práctica seguro que non, eso seguro, vamos. Mire, aquí o que se termina recollendo, e aí coincido co compañero Gonzalo, son as prioridades que a veciñanza establece. Vostede fálame do Centro Cultural, dos Ardos, Arela, da Barcia. Bueno, estoulle falando das prioridades absolutas, que é un acceso ás vivendas, os contenedores para poder reciclar, non me trate de tonto porque está tratando os veciños e veciñas, eles o que queren é contenedores para poder facer a reciclaxe e non ter que andar levando as bolsas no seu coche, entón ahórrese esas clases teóricas. E por último, reiterarlle, o máis relevante agora mesmo, o acceso por esa rúa dos Carabeis con maior inmediatez, porque supón un risco á seguridade dos que transitan por ali. E xa que antes nos anunciou que todo isto vai se facer antes do inverno, non nos puntualizou de que ano, pois, bueno, agardo que sexa deste inverno que entra agora a finais deste 2024 e que poidan ter ese acceso garantizado. Gracias. Grazas, señor Muiños. Sí, moi breve. Sabemos da complexidade, sobre todo se hai que facer esa serie de estudios, pero sobre todo estamos falando de seguridade viaria, non? Entonces, aí sí que lle reclamo pois que lle dé un pulo, lle dé a maior das celeridades para que realmente se poda arranxar esta serie de problemas. E sí que son temas pois moi concretos, non? Si vostede que va, di que fala, que dialoga cos veciños, lle solta pois todo o que nos acaba de soltar aquí, pois quedarían totalmente pois abrallados, porque eles o que queren esas 3-4 cousas nada máis. Pero volvo a incidir, delle celeridade ao tema do estudio xeotécnico e a partir de aí pois arranxe pois esa rúa dos Carabeis. O noso voto, como xa dixen na intervención anterior, vai ser favorable. Gracias. Señor Domínguez, ten 15 segundos menos. Brevemente. Precisamente reunímonos cos veciños da Rúa dos Carabeis e atendendo ás demandas de esa veciñanza que nos solicitaban abrir a rúa, fíxose no carril de tránsito en sentido de subida, en un sentido só, poñendo esas New Jerseys de formigón para evitar unha sobrecarga sobre o lado do muro e evitar no posible garantir a seguridade para as persoas e os vehículos que acceden por aí e evitar calqueira tipo de desprendemento, o sea que comunicación e resolución dos problemas, e non entendo eso de semiaberta, ou está aberta ou está pechada, en este caso está aberta no sentido único de subida, atendendo a petición dos veciños. E por si non lle quedou claro, en canto á limpeza de fincas, a administración competente é a Consellería de Medio Rural, porque unha vez quen ten que incoar os procedementos sancionadores para as infraccións en terreos agrícolas, forestais, de influencia forestal, pois é a xefatura territorial, a Consellería, e a que ten que resolver os procedementos sancionadores por infraccións graves, leves ou moi graves. O Concello fai aquelo que ten que facer en tempo e forma e deben actuar tamén as demais administracións.
Gracias. Faltoulle dicir o sentido do voto. Pasamos entón a votación, señor secretario, cando queira. Moción presentada polo Partido Popular para realizar melloras no barrio de Vidán. Votos a favor. Unanimidade. Apróbase. Pasamos daquela a penúltima moción presentada tamén polo Partido Popular para solucionar as deficiencias no local social da Peregrina. Señora Barcia, cando queira. Bo día a todos e a todas. Os locais sociais son un punto de reunión, espazos para levar a cabo actividades dirixidas ás persoas de todas as idades. Un lugar para fomentar o deporte, unha vida sá, un lugar onde compartir momentos. Espazos acolledores, climatizados, limpos, dotados de materiais, aulas suficientes e actividades para todas as idades. É o mínimo que se pode pedir para poder levar a cabo estas actividades e darlle visibilidade e utilidade a estas infraestructuras. Os locais social son necesarios, no rural son indispensables, xa que a maioría das persoas anímanse a participar nestas actividades, anímanse así a sair da casa e saben que tal día, pois a tal hora, saben que teñen que acudir ali. Vanse a topar cos veciños, é un momento para eles de desconexión e que lle van a axudar a mellorar a calidade de vida destas persoas. Son espazos que tamén axudan a combatir a soidade, a facer grupos de iguais e incluso interxeneracionais. Sen dúbida, son todo beneficios. Hai estudios que así o refliten e eu, como educadora social, tamén puiden comprobalo de primeira man. Falamos de beneficios e estes están dotados do básico para poder levar a cabo estas actividades, xa que se estes espazos non cumpren estes requisitos mínimos, pois as persoas, obviamente, pois non van a acudir a eles. Neste caso, o local social de A Peregrina acabouse de remodelar en outubro do ano 2022, pero segue a ter problemas de humidade, mal peche de portas, desconchados de pintura, mala climatización, falta de limpeza do mesmo, véndose obrigados os veciños e as veciñas que acuden ali a limpar en ocasións, sobre todo cando realizan as actividades de ximnasia para poder realizar esta actividade no chan. Bueno, é un exemplo. Os veciños e as veciñas acuden ao local social para realizar actividades en calquer época do ano, pero no inverno deixan de acudir polo frío, xa que indican que as aulas son conxeladores e é inviable seguir unha clase. Nos días de calor, pois pasa o contrario. Dende o Partido Popular preguntámonos que solución se lle vai a dar a estes veciños e veciñas de A Peregrina, si van a poder acudir ás actividades, si van a estar obrigados a limpar, si se llevan, como se está vixiando este traballo de limpeza que lle corresponde ás empresas ou si vai a pasar igual que está acontecendo ca Maleza, porque recórdolle que Santiago está a monte. Que son os veciños que nos deben de limpiar? Espero e agardo que non, porque xa bastante teñen con limpiar a Maleza, que non lle compete a eles. Ora aumentámoslle tamén que teñen que limpiar os centros socioculturales. Medo me dá tamén que aparezcan ratas. Hai un disque por aí que son necesarias, verdad, Xesús Domínguez? Aí o deixo, reflexione sobre o que dixo. E a ver se me dá unha resposta para eu poder decirlle aos veciños por que son necesarias as ratas. Aí o deixo. Tamén destacar que no inverno usan estufas, pero tardan en quencerse estas aulas. Isto é un gasto, vale, un gasto innecesario, que se arranxamos estas deficiencias que ten o local social, pois aforraríamos moito. Cartos que se poden despois invertir noutras problemáticas básicas. Así que nada, tamén destacar que o parque que hai no exterior e a cuberta tamén precisan dun cambio e dunha remodelación, porque os parques son moi necesarios para os cativos e sobre todo no rural. Agardo unha resposta e que estedes a favor desta moción e nada máis, moitas gracias. Pois moitas grazas, ten a palabra o señor Duro, cando queira. Gracias, alcaldesa. Pois, en primeiro lugar, creo que é a primeira vez que debatimos vostede máis eu, así que un placer. Creo que era a única que me quedaba de toda a plantilla do Partido Popular sin debatir, así que xa vos teño cubertos a todos. Ten razón, en parte, somos coñecedores das deficiencias que ten o edificio e tamén o temos tratado en varias xuntanzas ca asociación de veciños. Temos unha primeira valoración arquitectónica das deficiencias dese local e do conxunto dos 43 centros socioculturais que ten o Concello, e nesa valoración inicial as actuacións que se deben desenvolver ali son como mínimo un importe de 130.000 euros.
Este ano temos previsto empezar con eses arranxos dentro das previsións de obras que temos en centros socioculturais, tamén o sabe a Asociación de Veciños, que xa o comunicamos, e ao respecto da climatización, é certo que existía un problema na instalación eléctrica que era deficiente, por chamarlo de algún xeito, non era suficiente para a potencia que se necesitaba para quentar ese edificio, para usar eficientemente o sistema de calefacción que ten instalado. Esa instalación reformouse o ano pasado e a única aula que non dispón de sistema de calefacción por aire, colocamos o curso pasado tamén un convector que cubre, polo que me achega a Asociación de Veciños, as súas necesidades. De calquera xeito, segundo vayamos millorando os sellamentos e evitando e facendo as rupturas de ponte térmico que están na base desos problemas de humedade, pois a súa climatización, sen dúbida, será moito máis eficiente. Grazas. Grazas polo Partido Socialista, señora Rosón, cando queira. Sí, moi boas de novo. Votaremos, por suposto, a favor desta proposta, desta moción, antes recordando que se falou aquí, non? Que falou a propia Nerea sobre esa inversión importante a nivel estrutural, porque se fixo unha obra de bastante envergadura nun centro que efectivamente estaba nunha situación bastante precaria e que consistiu, entre outras cousas, en desmontar a cuberta do edificio, cambiar a electricidade, resolver temas de accesibilidade. Foi unha inversión financiada entre o Concello e a Diputación da Coruña. Somos tamén coñecedores de que con esa inversión non remataban os problemas e as deficiencias que ten o centro. Polo tanto, compartindo totalmente que os centros socioculturais son o lugar de encontro e de relación máis importantes probablemente que ten o noso Concello, pois votamos a favor porque entendemos que se teñen que correxir. Moitas grazas. Grazas, non sei se quere utilizar o tempo de réplica, señora Barcia. Nada, darlle as gracias por apoiar isto. Agardamos que así se faga e se poida levar a cabo estas actuacións e solventar estas problemáticas, porque a curto ou a longo prazo vai a ser un beneficio tanto para os veciños como para disminuir estes gastos e aumentar estas problemáticas. E non sei, con respecto á limpeza sí que non tivemos resposta, pero sí que ven sendo algo que comparten diversos locais sociais ou centros socioculturais que sí que preocupa bastante a veciñanza. E nada, agardamos que tamén eso se poida solventar e que poidan controlar un pouco como se está levando a cabo para que os veciños non se vexan perxudicados con isto. Vamos, moitas gracias. Grazas, non sei se o señor Duro quere intervir. Un segundo, que non o dixen, pero creo que se intuía na miña intervención que votaremos a favor. E sobre a limpeza, que é certo que me quedou no tintero, eu personalmente non recibimos no departamento queixas sobre si de outros espazos que tratamos, pero da Peregrina non, pero bueno, consultaremos e o que haxa que solucionar, solucionase. Señora Rosón, non. Procedemos á votación, que entendo que é por unanimidade, señor secretario. Moción presentada polo Partido Popular para solucionar as deficiencias no local social da Peregrina. Votos a favor. Unanimidade. Aproba. Pois pasamos á derradeira moción de hoxe, presentada polo PSDG-PSOE, relativa á cuberta da Escola Infantil de Transparlamento. Señora Val, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, no Concello de Santiago de Compostela, como saben vostedes, existen 4 escolas infantís gestionadas polo Consorcio Galego de Igualdade e Benestar: a Escola Infantil do Castiñeiriño, a Escola Infantil do Polígono Betrambre, a Escola Infantil de San Roque e a Escola Infantil de Transparlamento. A Escola Infantil de Transparlamento entrou en funcionamento no ano 2010, despois de que o Concello de Santiago de Compostela, dando resposta á demanda de prazas infantís da cidadanía, pois realizar as obras de acondicionamento das instalacións ata entón destinadas ao Departamento de Servicios Sociais e segundo o proxecto de rehabilitación do arquitecto Alfonso Penela. A día de hoxe é necesario abordar unha reparación ou ben unha sustitución total da cuberta da escola infantil, xa que son numerosos os problemas que ten acumulados, derivados sobre todo das filtracións de auga. Como acontece nos centros de educación infantil e primaria, o Concello de Santiago asume directamente
o mantemento das 3 das 4 escolas infantís consorciadas, en concreto de San Roque, de Trasparlamento do Tambre, xa que financia, aínda que non asume directamente, financia o mantemento da escola infantil do Castiñeiriño. Durante o pasado mandato socialista, dentro do Departamento de Educación, propúxose en reiteradas ocasións ao Consorcio Galego de Igualdade e Benestar que asumise ou ben que realizase directamente a obra de sustitución ou de reparación da cuberta, ou ben que asumise o custo da reparación da obra que sería realizada directamente polo Concello e que se compensase con cargo ás achegas que ten que facer anualmente o Concello, precisamente o Consorcio, para o servicio educativo que se presta nestas 3 escolas. En efecto, e dada a necesidade de reparar a cuberta, propúxose ao Consorcio, pois, como acabo de dicir, que a obra ven a executar ao Consorcio ou ben que a executara o Concello con cargo aos seus orzamentos, compensando, eso sí, a cantidade o custo da obra con cargo á chega que ten que facer anualmente o Concello ao Consorcio. A día de hoxe non nos consta que se produciran avances nesta materia, polo que sendo cada vez máis necesaria abordar esta cuestión e polo que propoñemos ao Pleno da Corporación que se adoten os seguintes acordos. En primeiro lugar, instar ao Goberno Municipal a convocar unha reunión da Comisión de Seguimento co Consorcio para realizar a sustitución da cuberta. En segundo lugar, que o Goberno Municipal pois propoña, incluso, como viñemos nos facendo anteriormente, a execución municipal da cuberta a cambio de que se compense o custe da actuación con cargo á achega que anualmente se ten que facer ao Consorcio para o servicio educativo nestas escolas, e instar a Xunta de Galicia pois a incrementar a financiación autonómica do Consorcio Galego de Igualdade e Benestar para que se realicen as obras necesarias nas escolas da súa competencia. Entendemos que estamos a pedir algo lóxico, algo que de acordo co plan establecido, co funcionamento dos sistemas das escolas consorciadas, xa que non nos podemos esquecer que tanto de acordo co disposto no acordo fundacional do Consorcio, como no disposto tamén nos propios estatutos do Consorcio, o mantemento destas escolas lles corresponden ás entidades locales adheridas, e neste caso o Concello de Santiago de Compostela xa realiza o mantemento directamente nas escolas infantís de Trasparlamento, na escola infantil de Trasparlamento, bueno, na de San Roque, na do Polígono de Trambre, e fai unha achega, disculpade, para o mantemento da escola do Castiñeiriño, e despois tamén realiza directamente, fai directamente tamén, asume o gasto corrente do servicio educativo, pois con cargo a consignación que existe no orzamento do Concello de Santiago de Compostela, en concreto 287.700 euros que están destinados precisamente ao servicio educativo que se prestan nestas escolas infantís. E entendemos, de acordo, quíteme da segunda intervención, de acordo tamén cos estatutos e co acordo fundacional que lle corresponde, entendemos, non, é o que din, tanto os estatutos como o acordo fundacional, que o Consorcio é o que realizará os investimentos que sexan necesarios. Esperamos que o Partido Popular vote a favor desta iniciativa, realmente, porque o Consorcio a día de hoxe, quen está gobernando a Xunta de Galicia, o partido que está gobernando a Xunta de Galicia é o Partido Popular, e, agardamos tamén a aprobación do resto dos grupos municipais, porque, dende logo, é unha actuación moi necesaria e é de xustiza que se acometa canto antes. Grazas, señora Abal. Ten a palabra a señora Louzao. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Somos plenamente conscientes de que esa obra é moi necesaria desde hai xa varios anos e que non se deu chegado a ese acordo co Consorcio para a súa execución. Non me vou estender porque xa o fixo vostede con moito detalle, pois por que lle compete ao Consorcio levar a cabo esa obra ou condonala, digamos, nesas liquidacións. Efectivamente, como dicía, constanos que no último ano do anterior mandato houve esa xuntanza, esa comisión de seguimento, na que se tratou este tema e na que non se logrou chegar a ese acordo. Daquela, o Concello xa lle deixou indicado ao Consorcio que se non se procedía ao cambio da cuberta, estabas a producir un deterioro na escola e unha ineficacia tamén do mantemento que efectúa o Concello dentro das súas obrigacións que efectivamente está efectuando. Daquela tamén se falaba duns 120.000 euros de custo desta obra e o Consorcio tampouco estivo de acordo con iso, indicando que naquel momento non lle era posible ni sequera facelo de forma cofinanciada entre as dúas administracións, e indicando tamén que quería que fosen os seus técnicos a visitar a escola, a avaliar a
situación e as posibles solucións, e niso se quedou en que ao longo do curso pasado o Consorcio faría este estudo cos seus técnicos, pero a visita dos técnicos non chegou durante todo o curso, certamente, o cal pois deixanos preocupados, efectivamente, en que non haxa ningunha intención de acometer esa obra que é totalmente necesaria. Como vostede sabe, nos mantivemos a partida para facer esta obra nos orzamentos do Concello, porque a nosa idea é levala a cabo, partida que, como tamén sabe, pois tivemos que suplementar nuns 56.000 euros, pois era de cerca de 120.000, para chegar aos 176.000 que o Servizo de Obras e a arquitecta que leva este tema pois di que faría falta neste momento. Pero non había proxecto feito, entón o que estamos neste momento é con ese proxecto para poder facer o proxecto durante este ano e poder acometer a obra o verán que ven, pois como saben, para interferir o menos posible as obras hai que acometelas pois durante o mes de agosto e o que haxa que aumentar alrededor dese mes. A situación cada ano é máis complicada, é unha realidade, e non pode ser que o estado da escola infantil siga empeorando sen que a administración responsable desta obra, que o consorcio dependente da Xunta de Galicia, pois se implique na súa execución. Nós, evidentemente, estamos traballando para chegar a un acordo co consorcio, está falado con eles, tamén se volverá a convocar, e tamén dando resposta a isto, esa comisión de seguimento para que conste tamén en acta, pero tamén entendemos que a obra pois debe acometerse sen moita máis dilación. Por todo iso, estando totalmente de acordo coa súa moción, votaremos a favor facendo unha emenda in voce, como lle indicaba antes no punto 2, para poder, donde di a cambio da compensación na contía da execución da obra, pois decir a cambio da compensación, o sea, si queremos decir a cambio da compensación da contía da execución da obra nas liquidacións que se xiran anualmente ao consorcio. Moitas grazas. Señor Rubio, cando queira. Bueno, da moción presentada hai 3 puntos. Comecemos polo tema da xestión e financiación do consorcio. O Consorcio Galego de Servicios de Igualdade achega 300.000 euros cada curso para a atención educativa das 61 prazas da Escola Infantil de Tras Parlamento. É importante recordar que este inmoble de titularidade municipal foi acondicionado como escola polo propio Concello. Polo tanto, o mantemento e responsabilidade, segundo a Lei 2/2017, que estipula que o Concello debe asumir o mantemento e edificios exteriores. O problema que temos é que coñece o Concello, polo menos, como mínimo, dende maio de 2022, que foi a última reunión que mantivo xente deste representantes do Concello coa xerencia do consorcio, son conscientes de que o problema non é da cuberta únicamente, sino que o problema é superior. O problema é da praza, que ten filtracións cara á escola e fai que a cuberta se estropeara. É dicir, a moción propón a sustitución da cuberta da escola, pero omite este detalle crucial: a maior parte da cuberta é unha praza pública municipal. A escola está parcialmente soterrada respecto a esta praza, que é a verdadeira causante das filtracións e humidades. Por iso, e como se falou no ano 22, a solución non é tan sinxela como pedir os fondos ao consorcio que fagan e que cambien a cuberta, porque é un problema bastante máis grande e temos que mirar primeiro, resolver este problema de filtracións que hai dende a praza, que non atinxen solo a cuberta da escola infantil, sino que o resto da escola infantil. É onde nos non entendemos, en certo modo, esta moción, porque pide arranxar a cuberta, pero non arranxar a praza que iría antes e que foi o que demandou o consorcio. É dicir, é como se eu teño unha goteira no baño do teito da miña casa, pinto, pero non arranxo a causa que fai que saian humidades, que é a goteira do piso superior, non? Creo que con este exemplo enténdese ben. Nos entendemos que é unha moción pois errada dende o seu punto de partida, porque deberíase instar o Concello, o órgano de goberno municipal, primeiro a solucionar o problema da praza pública e renovar a cuberta que provoca as filtracións á escola infantil, porque só despois poderemos solicitar a colaboración do consorcio, que xa, isto é clarísimo, xa mostrou a súa disposición a estudar un posible cofinanciamento das melloras para o interior. Moitas grazas. Grazas, ten 1 minuto e 15 segundos para a resposta, señora Valcano. Gracias. A ver, eu, señor concelleiro, señor Rubio, direille que realmente, a ver, eu non son enxeñeira, non son arquitecta, con o cual non sei se é que hai que solucionar o parque, ou que sei, ou que si sei, é que, si é verdade, encima da cuberta hai un parque.
vale, pero o certo é que hai que reparar a cuberta e a normativa existente a día de hoxe é moi clara, os gastos correntes asúmeos o Concello de Santiago de Compostela e os está asumindo o Concello de Santiago de Compostela e as inversións as ten que asumir o consorcio, o dice o acordo fundacional e o dicen os estatutos, sobre que a Escola Infantil de Transparlamento a fixo o Concello de Santiago de Compostela, pois menos mal, igual que construiu a Escola Infantil do Polígono de Tambre, igual que escuriu a Escola Infantil, puxo en marcha a Escola Infantil de San Roque, igual que cedeu precisamente o terreo para a Escola Infantil do Castiñeiriño, cuya construcción financiou íntegramente a Fundación Amarcio Ortega. Estamos falando de un servicio necesario educativo, por moito que creo que algúns se empeñan en entender que é un servicio social, é un servicio educativo que, bueno, que eu penso que a Xunta de Galicia ten bastante que decir e bastante que facer ao respecto. E insisto, non é algo que diga este grupo socialista, é o que dice o propio acordo fundacional e é o que dice tamén os estatutos do consorcio. E senón tamén temos exemplos ao respecto, é dicir, recentemente... Rematou o tempo, ten que diga unha frase, se quere, para rematar. Pois nada, simplemente reiterar que sería moi importante o apoio do Partido Popular nesta materia, porque dende logo cando as cousas están tan claras e neste caso están tan claras de quen son as competencias, pois sería moi bo que o consorcio pois asumise este investimento. Señora Louzao, o seu tempo. Ben, como dicía a señora Val, está recollido no protocolo e no acordo marco coa FEGAMP o que compete a cada administración, e queda claro que os investimentos non lle competen ao Concello. En todo caso, eu tampouco son arquitecta, como dicía a concelleira Marta Val, pero que en sí estivo nesa comisión de seguimento, ademais da responsable de educación, foi unha técnica do Departamento de Obras que precisamente asistiu a esa comisión de seguimento para explicar o informe que se fixera desde o Concello. A vostedes que se lle di que arriba que as cubertas é unha zona pública, pero non ten acceso público, é dicir, é unha zona que está pechada ao público, non funciona como praza pública. En todo caso, como o consorcio non estaba de acordo con esa cuestión, por isto que vostede comenta, por iso se acordou naquel momento en que virían os propios técnicos do consorcio a facer o seu informe e a avaliar a situación, cousa que nunca pasou. E a min, francamente, pareceme dunha gran irresponsabilidade. Insisto, seguramente vostede foi visitar a escola e entón veu cal é a situación da escola. É unha situación que non se pode permitir que este así moito máis tempo. Por iso nos dicimos que seguiremos insistindo que faga o consorcio, que é a quen lle compete, pero en todo caso faremos esta obra. Señor Rubio, cando queira. Que ninguén está dicindo que non sexa competencia do consorcio as instalacións dentro da escola. O que non é competencia é arranxar de onde veñen... Por favor, non interrompan. O que dixen é que, segundo a lei, o que está obligado o Concello de Santiago é o mantemento das instalacións, que non fixo. Non todo o que se debería facer, como pasou no CEIB López Ferreiro, e por eso houve que cambiar unha cristaleira, ou como pasou en outros tantos centros. Pero centrémonos no de hoxe, porque o que dixo o consorcio do principio, acaba de recoñecer a señora Louzao, é que o problema é da arriba, é da praza. E é unha praza que é titularidade municipal, non é do consorcio. Entón, o que di o consorcio é que se arregle a parte de arriba, que despois falamos do interior da escola. En canto ás inversións que fixo o Concello de Santiago nas escolas municipais, que a Xunta non investiu, nin inviste absolutamente nada máis e nada menos que a día de hoxe para as 1.700 prazas inviste máis de 6 millóns de euros nas escolas infantís en Santiago de Compostela. É dicir, entón, intentemos poñer todo proporcionado, non? Sí, é dicir, o consorcio, de feito, o sentido da nosa votación será abstención, porque entendemos que sí, que hai que arranxar este problema, porque hai que arranxalo, pero que deberíamos de comezar asumindo as responsabilidades propias que ten o noso Concello. Moitas grazas. Pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Moción presentada polo PSDG-PSOE relativa á cuberta da Escola Infantil de Transparlamento. Espere, entendo incluído, non? Unha emenda que se fixo in voce, señora Val, entendo é incluída, e non sei se quere repetir se a ten copiado o señor secretario. Sí, collina antes. Vale, de acordo. Pois, con esa emenda... Votos a favor, grupos municipais, socialista, BNG e Compostela Aberta, votos en contra...
Non hai abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular, apróbase a moción. Pois damos por rematado este pleno. Vémonos dentro dunhas horas para o pregón e a recepción cidadá. Moi boas festas para todo o mundo.